Bos días, iniciamos... Prego silencio, por favor. Gracias. Iniciamos o pleno, señor secretario, ten a palabra. Bos días. A orden do día desta sesión de abril de 2018. Primeiro día, procede das actas do día 14 de abril e do día 13 de abril. Teñen algo que decir? Nada. Están aprobadas, entón. Seguinte punto. Número 2. Decreto de alcaldía, dación de conta. O señor alcalde dito data da anterior convocatoria, ata a data da convocatoria desta sesión. Forman parte do expediente e teñen copias e non poden obterla e quedan enterados. Adiante, sí. Bos días a todos. Orden, Adiante, díxenlle. Barra 2018, porque hai cambio nas rúas. Primeiro, estar ben claro que a pregunta, a aclaración partido desde o Partido Popular queremos dar total respeto ao traballo da comisión tamén, pero Por chamarlle sectarios. traballo da comisión. Vale. Total respeto tamén cabo cambio de nome en os alcalde o secretario xeral que son Non fixe ningún informe, pero eu asumo o contido, porque non hai ningún informe xurídico, pero eu asumo o texto porque o fixe eu directamente. A asignatura enténdese que a legalidade total do decreto. Ben, nós nos ese decreto, consideramos que debía haber unha explicación máis fonda pois da interpretación dos preceptos legales. Entonces, desde o Partido Popular anunciámoslle que vamos a solicitar a suspensión cautelar da aplicación deste decreto, porque consideramos que pode ser nulo o procedimento, consideramos. Entonces, o que vamos a pedir é a suspensión cautelar hasta que se aclare esa situación. Entendemos que a aplicación do decreto pode ter prexuicios tanto para o interés xeral como para os veciños. Entonces, que sepan vostedes que vamos a solicitar esa suspensión cautelar. O porqué? Porque entendemos, salvo que non lo xustifiquen os considerandos nos que se apoia, entendemos que pode haberse adoptado por un órgano que non ten competencias para podelo facer. Moi ben, algunha cousa máis? Sí, tamén lle anuncio que por urxencia presentaremos unha moción sobre este tema en este pleno. Moi ben. Gracias. Algunha cousa máis? Concordo co dito co PP, eu creo que falta documentación e que, dado as consultas que fixen ao meu abogado e aos meus asesores, pareceme que habería que ter un informe moito máis pormenorizado, como moitos informes que faltan desta casa. Eu tamén anuncio que traerei unha moción por urxencia que xa cheira un pouco,
que se pidan mocións e informes que tardan 3 ou 4 meses en chegar ás miñas mans cando hai cousas que están judicializadas. Cheira moito nesta casa que se relanticen moitos informes. É que, desde logo, para a xente que somos profanos na materia, queremos ter toda a información para poder opinar. Algo máis? Algo máis? Non, entendo que non. Vale, gracias por contestar. Seguimos. Punto número 3. Expediente de bonificación das tasas de liso. Ola, bos días a todos. Pois trátase de aprobar a aplicación das tarifas recollidas no artigo 5 da ordenanza reguladora de tasa por prestación de servicio de recollida e tratamento de lixo e residuos urbanos e a familias con escasos recursos, familias numerosas, persoas beneficiarias do RISGA e de emerxencia social, previa solicitude e informe polo técnico competente. Entendo que non teñen nada que decir. Seguinte punto. Por unanimidade, non? Digo, votamos. Votamos a favor, claro, hai que votar. Votos a favor. Unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 4. Expediente de modificación de créditos. Transferencia de crédito número 3-T/2018. Bueno, traemos a pleno unha modificación de crédito. Bueno, realmente son dúas modificacións de crédito nunha, é dicir, no mesmo expediente, que son para dotar orzamentariamente ao programa de garantía juvenil que conseguimos a través do Fondo Social Europeo, financiado 90% polo Fondo Social Europeo. Hai que dotar dese 10% que lle corresponde ao Concello. E logo tamén outra modificación de crédito para o programa de axuda no fogar, para dotalo de máis crédito, pois é preciso aumentar ese crédito para cumprir coas horas que temos asignadas. Unha suba importante, pois, bueno, hai que atender todas as altas que se van dar e é preciso modificar ese crédito agora. Un comentario? Nada. Sí, hola, bos días. En relación á primeira dotación do programa de garantía juvenil, nada que decir, e en relación ao programa da axuda no fogar, si vamos a estar de acordo, como non podría ser de outra maneira, pero o que nos preocupa é que poidan existir familias con familiares dependentes nos seus fogares e que isto poida, xa se coñecía ou non se coñecía, e que situación de demora para dar esas altas pode supoñer a estas familias. Familias con dependentes, moitos deles probablemente nunha situación límite, por non decir ao mellor xa moi próxima a ser terminal. Tamén queríamos saber se a comunicación deste incremento por parte da Consellería de Política Social chegou agora ou xa se sabía con antelación, e por que se trae a este pleno, e se se coñecía anteriormente, por que se esperou agora. Bueno, non se coñecía anteriormente, é dicir, as horas asignadas, si a dotación orzamentaria en total foise sabendo a medida que se van dando as altas, o que se necesita. Incluso tamén as achegas que están chegando á Consellería non están cumplindo as previsións, pero iso é outra cousa que falaremos noutro momento. O que sí se veu necesario é aumentar este servicio para dar altas que están pendentes, é certo. E darémolas inmediatamente se aprobe esta modificación de crédito. Está claro que o SAF está facendo un crecemento exponencial e unha das cousas que detectamos é que o precio que pusemos ao contrato xa está superado. Incluso hai que modificar o contrato porque xa estaba previsto, vale, cando se firmou o contrato, que se podía subir hasta un 20% do mesmo. De feito que estamos superando. Se queres lle dou un dato, pero que agora mesmo as dúas modalidades
co total da modificación e co total do que temos consignado tanto para dependencia como libre concorrencia, que son 85.000 euros en libre concorrencia, ascendería co total a 630.000 euros. Eu, por exemplo, diríalle o dato do ano 2015 para que se comprobe como subeu este programa. No ano 2015 executáronse en total 369.000 euros, co cual estamos falando que ha sido unha suba de 300.000 euros. Isto significa que é moi difícil prever para os servicios económicos como afecta isto orzamentariamente. Por eso, unha subida de 300.000 euros prácticamente en estes 4 anos non é fácil de prever, e por eso hai que facer esta modificación de crédito, para irnos adaptando. E as familias serán dadas as altas en canto sea posible. Non sei se vostede coñece, pero eu informolle de que houve moitísimas baixas. Ui, Manolo, non te me caigas ahora. Houve moitas baixas este inverno. Cando se procedía a dar as altas, todas esas altas, foi cando se detectou que posiblemente o crédito non chegara e que había que facer esta modificación. Agradezco a súa explicación, pero non me dá resposta ao que eu pregunto. Si a principios de ano xa, por desgracia, tiveron moitas baixas por fallecemento. Perdón, non dixe a principios de ano. As baixas casi todas foron no mes de marzo, vale? Foron... Dixo a principios de ano, dá igual, pero... O primeiro trimestre, vale? Non importa, non lle vamos a poñer data, pero que sí, é que xa, eso xa lle podría marcar que xa tiñan que facer esta modificación para evitar esas demoras. Fálame dese crecemento, vale, de acordo, xa nalgún momento se lle decía que nas partidas orzamentarias que eran importes que quizá non cubriran a demanda existente, dando a previsión, a tendencia alta que a Consellería de Política Social facía aportación en dependencia. Nós o que lle rogamos, vamos a apoiar esta modificación, pero sí que nesa inmediatez na que vostede non me concreta os días de alta para as familias, sí que lle pedimos que o fagan o antes posible, porque coñecemos situacións moi complicadas, moi difíciles e que necesitan unha atención domiciliaria urxente. Iso é o que lle rogamos. Estou totalmente de acordo e ímolo facer canto antes. De feito, estamos incluso... Estáse simplificando polos servicios económicos desta casa o trámite de altas de SAF para que sexa todavía máis áxil. É dicir, estáse traballando desde a Consellería de Facenda para facelo isto dun xeito moito máis áxil. Eu tamén quería dicirlle que son moitos os usuarios, vale? A día de hoxe temos 78 dependentes e 39 en libre concorrencia, vale? Que é un número considerable. Como vostede sabe, hai pouco SAF da entidade de la LIN a día de hoxe na provincia de Pontevedra, salvo Vigo e a capital de provincia, eso sabe vostede, e seguiremos dando altas. E, evidentemente, con esta modificación de crédito vai nos permitir seguir dando cada vez máis altas. E se quero máis explicacións, eu... Non, está ben, pero nese esforzo das altas dese 78 vostede é consciente do esforzo e da aportación económica que está recibindo da Administración Autonómica, senón non sería posible. Da autonómica e da municipal. E da confinanciación das familias. E da confinanciación e da municipal, porque fíxese vostedes no ano 2015 dedicaron 55.000 euros ao SAF, liquidaron 55.000 euros ao SAF libre concorrencia, e nós temos 85.000, o que supón unha subida moito máis alá do 30%, non? Entón, é certo. E eu teño a vontade de aumentar a libre concorrencia todo o que poida. Forma parte tamén das negociacións que eu teño cos meus compañeros, pero tamén das negociacións con vostedes, cando haxa máis disponible. Desde logo, non teña vostede ninguna dúbida de que tratarei de dedicarlle máis cartos á libre concorrencia, como faría vostede no meu lugar. Algo máis? Sí. Creo que falar en pleno de papeles e falar en pleno de movimentos de cartos dun lado para outro é o máis sinxelo que se pode facer.
A contundencia neste caso, e creo que estamos caendo en erros do pasado, creo recordar que hai un libro de Delibes, e se me equivoco da igual, porque hoxe veño apresurado porque teño moito traballo, Santos Inocentes, e creo que vostedes estamos aquí falando moitas cousas no pleno, pero que estamos obviando moito traballo de campo. Creo que houve problemas. No seu momento, o meu grupo de traballo pideu que fixera unha presión que me parecía oportunista no seu momento, non o fixen, pero teñamos cuidado que non volvan a acontecer casos cos que están acontecendo, estamos sendo cómplices, eu mesmo son cómplice por non denunciar casos que vemos nas parroquias, polo tanto, fago unha chamada ao concelleiro de Benestar a que pise a lama e a que empece a visitar as familias para que non sigan acontecendo problemas que estuveron acontecendo nestes últimos meses. E xa digo, non quero ser oportunista, pero eu mesmo, sin estar todos os días no rural, visito cousas que están moi cerca do libro de Santos Inocentes. Por favor, póñase ao traballo, un concelleiro non só ten que estar nun despacho, ten que visitar as familias tamén, e ao mellor o traballo técnico, do que non dudo para nada, necesita tamén acompañar que acompañe este concelleiro a estas visitas, porque están acontecendo cousas moi graves no noso rural. Ben, tomo nota deso do que me di, pero eu, nestes casos, na axuda no fogar, unha detección de problemas en servicios sociais, teño plena confianza nos traballadores sociais, que son eles os que teñen que analizar esa demanda. Evidentemente, eu se coñezo casos, poños no seu coñecemento, pero, desde logo, eu non lle vou dicir a un médico os pacientes que ten que ver, como igual non lle vou dicir a unha traballadora social como ten que buscar, digamos, as deficiencias na poboación. Evidentemente, eso a mí non me compete. Eu irei onde corresponda, e xa vou onde corresponde, e tampouco... Creo que está repetindo as miñas verbas. Simplemente póñase a visitar as parroquias non só... E me parece moi de Evita Perón... Está vostede repetindo as miñas verbas, gracias. Está vostede repetindo as miñas verbas. Eu sí. Me parece moi de Evita Perón ou similar ir visitar aos dependentes encamados ás casas un político. É dicir, non é a miña forma de traballar e, desde logo, non o vou facer. E, sobre todo, das relacións de traballo a este goberno. Algúns. Seguinte, temos que votar isto, non? Votos a favor? Unanimidade. Isto tamén relativo ao libro de Delibes, que eu si o lín seguro, con toda a seguridade. Isto tamén pode ser o dos paxaros tirando esas escopetas. Encanto de traballo. Seguimos. Punto número 5. Modificación... Já votamos. Nico, súmase ao voto unánime do pleno. Veña, seguimos. Punto número 5. Modificación do precio público pola prestación do servicio de campamentos e do precio público pola prestación de servicio de instalaciones deportivas municipais. Adiante. Ben, esta é outra proposta que lle facemos ao Departamento de Benestar Social á Concellería de Facenda, que foi ben atendida por Teresa, que foi tratar de... Bueno, moitas das ordenanzas municipais non teñen nin tiñan en conta a posibilidade das familias numerosas. Entón, nos traemos aquí este pleno unha modificación das ordenanzas relativas aos campamentos para que sí se teña en conta. Non teña en conta dun xeito, sí que había unha bonificación por segundo fillo participante, por segundo rapaz participante, rapaza, pero que non había era bonificacións para as familias numerosas. Entonces, atendendo pois a lei, a legislación vixente, o que decidimos é que se teñan en conta todos eses condicionantes de que as familias numerosas de categoría xeral teñen unha bonificación do precio do 30% e as familias numerosas de categoría especial teñen unha bonificación do 50%. É evidente que temos que axudar a estas familias, sobre todo que son, en certa medida, que manteñen o pulso demográfico na nosa zona. Por lo tanto, é o objetivo este goberno. E logo outra cuestión relativo ao precio das piscinas é unha cuestión técnica, non ten nada que ver co precio en sí.
E o que se modifica é que se tiña en conta o IRPF de 2014, estaba mal na ordenanza, poñase que se traigan, digamos, a información do ano 2014 do IRPF, e non, se cambia pola datos do IRPF do ano previo, non? Era un fallo que había, e o que facemos é modificalo, porque senón non tería sentido pedir os datos ás familias do IRPF. Realmente o que é o precio das piscinas para familias de escasos recursos ou preceptoras de risga, o precio da piscina de verán sigue sendo o mismo, é dicir, poden ter acceso gratuito, algo que fixemos no ano, creo que 2016, tomamos a decisión para que moitas familias que non poden disfrutar, digamos, dun verán estival na praia e que sí que usan moito as piscinas, pois tuveran acceso gratuito ás mesmas durante os meses de verán. Ben, nós con esta proposta estamos de acordo, pero si nos propondríamos unha modificación nas bonificacións das familias numerosas. Vemos que sí, que como criterio que se aplica esta porcentaxe de bonificación, pero, aínda que son poucas familias as que aparecen aquí no informe de estimación, que neste informe constan 6 familias, pode que existan máis familias no noso ayuntamiento, pero independentemente do número que sexa inferior ou non, a nosa proposta sería facelo por tramos progresivos. Aquí é lineal, isto tampouco acarrearía unha tarea administrativa ou técnica, como lle quixéramos chamar, dado o número de familias que sexan a solicitalo, non sería un volumen importante, pero sí nos parece que sería un criterio para que todas as familias accederan en condicións de igualdade en función da súa situación socioeconómica. Por iso que a proposta sería que en función da súa capacidade económica pois que pudese ser a bonificación nunha porcentaxe diferente. Por falar de tramos, logo xa o valorarían vostedes cos técnicos correspondentes, pero a mellor poderíase partir dunha bonificación máis alta para aquelas familias con os ingresos mínimos, en torno a un 90% de bonificación, pasar o seguinte tramo ao 50% e as familias con poder adquisitivo xa máis alto que quedaran no 30%. Esa sería a nosa proposta, de que fosen por tramos progresivos e non lineal. Vou ter que tomar agua, vale? Iso é bastante socialista, que che piden. Pero eu son máis socialista, vais a notar agora. Está ben o que dis Paz, pero que eso xa está contemplado. A que me refiro? Máis do 30% das plazas de campamentos en Lalín son gratuitas, porque valoramos que as persoas con escasos recursos e a que non dan mínimo de ingresos no IPREN teñen acceso gratuito, vale? Teñen acceso gratuito. Así que nun campamento de 30 plazas, normalmente 10 son gratuitas, vale? Eso xa está. Sí, por eso, pero, polo tanto, as familias con escasos recursos, sexan ou non familias numerosas, xa teñen eses descontos, vale? Xa teñen eses descontos, non, é que non pagan directamente, non pagan. E máis, se quedan plazas libres, cando quedan plazas libres, ofertámoslle a esas familias con escasos recursos vir a estes programas, vale, tamén de xeito gratuito, por non falar da escola de verán, onde é o contrario, a maioría das plazas están reservadas para persoas con escasos recursos. É dicir, o que non se pode dubidar de que este goberno fai un esforzo tremendo con isto, non? Eu podería estar de acordo, o que vai dificultar é a implementación, vale, Paz, vai ser dificultoso, pero nos a modificación que traemos, que ben se podería haber traído previamente, incluso en anos anteriores, porque a lei que regula das familias numerosas pois é unha lei do ano 2003, vale? Unha lei do ano 2003, é dicir, que vostedes tuveron anos e anos para bonificar as familias numerosas, é o que marca a lei, vale? Son os descontos que marca a lei. Podemos ir máis alá si desde a parte, digamos, dos servicios económicos do Concello o permiten. Eu non teño ningún problema en aceptar a vosa emenda, me entendedes? Pero creo que está suficientemente bonificado
neste Concello. Podemos facer esa progresividade. Eu non teria ningún problema. Habería que marcar cales son os tramos e cales son as bonificacións. Vale? Pero eso que dificulta fundamentalmente o traballo técnico. Eu vou facer, entonces, unha proposta. Como a min gustaríame que isto seira aprobado hoxe, vale? Porque todos sabemos o que pasa con a modificación dunha ordenanza, ten unha exposición pública e logo os campamentos veñen dentro de pouco. Entonces, a min gustaríame que os campamentos deste ano viñeran xa con este prezo público. Por eso a traigo ahora, vale? Por eso o trouxen a este pleno. Gustaríame que se aprobara isto como está e valoramos que no mes de outubro, para as ordenanzas do ano que ven, poñer esa progresividade, se vos parece. Vale, porque senón agora teríamos que deixar neste pleno aprobado isto. Nos xa dixen que seguramente co número de familias que exista non vai a supoñer unha carga administrativa moi alta, pero consideramos esta bonificación de xusticia social. Bueno, pero se a considerada ver de xusticia, tuvestes 12 anos para facer esta modificación, e non a vi, non? Eso non é certo, porque xa en anteriores bonificacións e en outros programas... En campamentos, eu non... Sí que hai bonificacións para as familias, sí que hai bonificacións para as familias numerosas. Nesto non había, non. Nin había escola de verán, vale? Non vayamos a estar sempre no que había e que non había, porque senón isto non sería... É como se vos falara de Zapatero aínda ou do bipartito na Xunta, sí. Sería unha cousa así, máis ou menos. Bueno, se me deixan intervir, agradezcollo. A nosa proposta é esta, nós non vamos a poñer ningún tipo de traba para que isto sexa rápido e áxil, senón que as familias xa se poidan beneficiar. Entendemos que esta proposta sí se pode considerar servicios económicos. Eu atendo a vosa proposta, pero tedes máis que traer unha cousa por escrito, porque isto é unha ordenanza. As ordenanzas, digamos, van por escrito. Tamén tedes un período de alegación ás mesmas. Podémosla aprobar agora, no período de alegación presentades unha alegación a ordenanza aprobada en pleno con esas características e atendemos esa ordenanza. Hasta podemos pactar iso, vale? O que quero dicir é que, se queredes agora facer outra proposta, a proposta terá que ser clara, non ao chou, é dicir, pois parécenos que tal, é dicir, traed unha proposta por escrito e estudiámola agora para aprobala. A nosa intención é mellora e de que sexa áxil para que as familias se beneficien. Logo xa en período, pois o valoramos e estudiamos. Vos, con ese compromiso, deixades... Si digamos, claro, aquí hai un interventor secretario, igual estou falando de máis. Si se pode ou non se pode facer esa alegación, señor secretario. Vamos a ver, o RAUL dice, enmienda, es la propuesta de modificación de un dictamen o proposición presentada por cualquier miembro, mediante escrito presentado al presidente antes de iniciarse la deliberación del asunto. Aquí, para tratar unha enmienda, claro... Non é o caso. Habrá que seguir alguna vez o ROF, non? Enmienda contra propuesta... Unha cuestión... Unha cuestión, César, si logo no tempo de exposición pública eles plantexan esta posibilidade, podería ser atendida? Bueno, o sea, que diga... No, pero bueno, eu quería que quedara claro no pleno. Porque a exposición pública eu entendo que é para ese tipo de cousas, precisamente. Sí, pero bueno, que o teñamos... Que jeque. Pitch. Sí, bueno, isto indica que ten que haber outra publicación máis no BOP unha vez que vou sede rápidos para as modificacións no mes de octubre entraría no exacto, sede rápidos, digamos, na presentación da mesma, vale, para que se poida facer, vale. Moi ben, pois procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 6. Proposta de establecimiento do precio público para o teatro. Lara. Bo día. Como xa comentei nas comisións informativas, supoño que a todos e todas lles quedou claro, presentamos unha proposta para ser aprobada en pleno para establecer o precio público para o teatro. A contía do precio público para o teatro, é dicir, a contía do que son as entradas, é algo que leva estipulado xa moitos anos, como
Como saben, son 5 euros para o público en xeral, 3 euros para o estudantado, un prezo simbólico, un prezo módico, sobre todo tendo en conta o tipo de obras de teatro que se traen aquí en Lalín. Bueno, como podedes ver na proposta, en base ao que se acordou en pleno 26 de maio de 2016, corresponde ao pleno establecer un prezo público sempre cando o propio Concello recaude diñeiro por algún tipo de actividade. Pasou xa coa Romaría dos Maiores e tamén coa carreira da Virxe das Dores. Entón, o que tiñamos que ter a pleno era o prezo do teatro, porque polo mesmo o Concello cobra unha cantidad determinada. Por iso o teremos a pleno. Grazas. Algún comentario? Bos días. Nós estamos de acordo. Moitas gracias. Entendo que non hai máis comentarios ao respecto. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 7. Comparecencia do señor alcalde para que ofreza explicaciones e resposta ás preguntas sobre a planificación, tramitación, actual estado e posibles reparaciones da depuradora de Zobra, aprobada en pleno na sesión do día 4 de abril. Bueno, é sobre este tema e sobre máis temas. Moi ben, pois Partido Popular, dolles a palabra. Adiante. Ben, bos días a todos. De novo. De novo, sí. Nos queremos deixar constancia de unha cuestión que nos parece importante e que xa se repite varias veces en estes debates plenarios. Nos vamos a exixir, señor alcalde, que retire do orden do día hoxe a súa comparecencia. Vamos a exixir porque entendemos que xa non é a primeira vez que chegamos a un debate plenario sin a documentación toda no expediente que vostedes nos entregan. Nós temos constancia de, a lo menos, 2 informes que non temos copia deles e que se nos negou acceso a eses informes. O primeiro informe do que lle falo é un informe da Secretaría Xeral do Concello sobre o muro de Doade, que consta un decreto do 11 de abril. Este informe a nós negóusenos pese a que o solicitamos por escrito. Tamén temos constancia, fixemos a consulta para poder pedir outra vez este informe unha segunda vez e despois xa lle direi que tamén nos dixeron que non o podíamos ter. Do segundo informe que lle falo, que non sei se está emitido, que quede claro. Ben, eu tamén lle digo, o segundo informe do que lle falo, que eu non sei se está emitido, pero si consta un decreto no que vostede lle pide ao enxeñeiro de obras deste Concello. Por certo, sorpréndenos que se fagan decretos que uns estén registrados digitalmente e outros non. Este segundo eu creo que non se corresponde a oralidade. O primeiro sí, o segundo non, pero bueno. Ben, eu digolle que nos non llevamos a... Piden a retirada, de acordo. Perdón, deixeme acabar. Sí, disculpe. Nos non llevamos a permitir que conculque os nosos dereitos para poder debatir en iguales condicións. E si queremos que quede claro que o artículo 46.2.b da Lei Reguladora de Bases de Réximen Local di claramente que a documentación íntegra dos asuntos que van na orden do día deben estar a disposición dos concejales. Eu dirixo-me a vostede porque a comparecencia tiña que facela vostede, pero tamén que quede claro quen é o responsable de que os expedientes cheguen completos á oposición. Non llo vamos a permitir. Fixémolo xa algunha vez, pero queremos deixar constancia e que lle quede claro. A comparecencia do muro de Doade e da depuradora de Zobra está na orden do día desta convocatoria. Negóusenos o acceso á documentación cando solicitamos por escrito ver a totalidade do expediente. Cando pedimos que se nos dera ese primeiro informe, eu non lle vou a decir aquí a explicación ao que se lle deu ao compañeiro que foi velo, porque quen lle deu está aquí, que é o secretario xeral, se quere que a de ele en público.
No hai ningún problema, o sea, poder Ben, eu non dicir o estuve que aí. quera. Por a miña parte non hai ningún problema. Vale, perfecto. Pois usted pode dar. O que está claro é que a nós non se nos deu ese informe cando estaba feito. Ante esa negativa, presentamos o día 23 de abril un escrito, porque sabíamos que ese informe estaba e que non se nos deu. Presentamos o escrito para que se nos dese copia con carácter inmediato e nunca despois da convocatoria desta sesión plenaria dese informe, para ter o expediente completo. Entonces, como lle decía, nós non vamos a permitir que se conculquen os nosos dereitos. Temos claro que quen impide as sabiendas o exercicio dos nosos dereitos cívicos e reconocidos na Constitución e na lei, pois, lóxicamente, terá que aguantar a vela que ele está collendo. É dicir, está claro que o artículo 452 do Código Penal ten unha relación directa, clara, co artículo 46, 2.b, que é onde nós temos dereito a ter todos os expedientes, todos os documentos completos para poder debatir en este pleno. Entonces, nós o que lle vamos a pedir é que retire, que non compareza neste pleno. Vamos a pedir nunha moción por urxencia en voce que faga comparecencia para o seguinte pleno, pero sempre que nos dé todo o expediente completo. Gracias. Moi ben, entendo que podo contestar. Primeiro, Tócame a min. Bueno, tócache a ti se eu o considero. Por non o consideres. Pero, cando consideres, xa falas. Non o consideres logo. Considero para despois. De momento vou Moi ben, contestar a... esa é a túa forma de ser. Vale. Non, se che vou a dar a palabra, pero digo que despois. Vale. Señor concelleiro, pareceme ben o que di. Evidentemente, este informe do que fala é bastante posterior a que pediron vostedes a documentación para esta comparecencia, bastante posterior. Eu non son moi deste tipo de expresións, pero vou dicir, o que ten cu ten medo, claro. Porque é un informe que é bastante claro con respecto a súa concepción o do anterior goberno en canto ao rural lalinense, non? Pero falaremoslo no seguinte pleno, terán esa documentación complementaria, porque si ahora consideramos que ahora sí corresponde que a teñan, sin ningún tipo de problema, falaremos dese tema e eu creo que non lles vai gustar moito, xa yo digo. Porque, o tamén, respétame, por favor. Bueno, vale. Outra cousa tamén lle digo, que é curioso que pidan información sobre algo que son absolutamente conscientes que tramitaron vostedes. Absolutamente conscientes, porque o tramitaron vostedes, saben como o tramitaron ou como o tramitaron daquela maneira, e é curioso que pidan algo sobre o que vostedes son plenamente conscientes do que fixeron ou o que non fixeron. Isto é así. Digo eu, claro, adiante. Mire, vostede non se preocupe por nós. Nós xa nos defenderemos. Vale. Pero vostede, como presidente deste pleno, non conculque os nosos dereitos nos debates plenarios. Se o fixeron algunha vez. Non se atrevan a vir a un pleno con expedientes incompletos e con informes que despois van empregar vostede. É dicir, iso está recollido na lei que nos ampara como concelleiros desta corporación. E digo yo a vostede, como presidente... Acepto yo que me está dicindo. Eu creo que o debo aceptar. Acepto yo. Señor Cruz, se quere decir algo? Claro que sí, a omisión dos seus deberes só se poden arreglar no xulgado. Por tanto, pido yo ao PP que faga toda a presión máxima sobre este alcalde que levo dicindo reiteradamente que omite informes, que esconde informes debaixo dun queixón, este alcalde que ten a ben non respetar os dereitos básicos xa non como cidadáns, senón como concelleiros. Vostede é o que é, un dictador. Moitas gracias, señor demócrata. Queda retirado, de acordo. Seguinte punto. Punto número 8. Moción do Grupo de Goberno solicitando o rexeitamento a posibilidade de que a compañía mineira que pretende a reapertura da mina de Touro emprega as instalaciones ferroviarias da estación de Botos como terminal de carga. Adiante. Sí. Bo día. Perdón, 8 minutos.
chegan de sobra. No, nunca me fan. Se ha dixo que non lle face falta tanto. Sí. Vale, bo día. Nada, é a continuación do que xa empezamos outro día a debatir e que o retiramos a moción para traela para o seguinte pleno a petición do Partido Popular. E desgraciadamente estamos na mesma situación ao respecto, non? E, polo tanto, unha petición que ten máis urxencia, aprobación ca nunca e máis sombras ca nunca respecto do que pode ser o futuro desta mina, non? Aquí o que propoñemos é que obviamente este pleno, xa como fixo no seu día, rexeite e que se autorice a reapertura da explotación que pretende a compañía minera Cobre San Rafael sobre a mina de Touro e, concretamente, non? Se xa o fixemos no seu momento para o que podía ser casi en termos solidarios, non? Cos afectados e coas afectadas desta explotación mineira, pois moito máis cando a raíz de descubrir que esta explotación pois ten dentro do seu proxecto de explotación na súa actualización de marzo de 2017 que quere empregar posiblemente a estación ferroviaria, se é que pola vía de ferrocarril se transporta o material que ali se saque, pois a estación de Otos como terminal de carga de concentrados de cobre, non? Por lo tanto, nos aquí o que pedimos é un rexeitamento unánime, un rexeitamento claro e que evidentemente condicione en gran medida o que a Xunta faga o respecto. A ninguén se nos escapa que se a día de hoxe dita proposta de explotación non está concedida, obviamente, pola presión social que se xenerou polo que iso conlevou como proxecto, e entendemos que incluso aquí podería haber unha aprobación mixta, quer dizer, que poderían darlle permiso a dita explotación, mas non o transporte como pretende desde a estación de Botos, cun impacto que a ninguén se nos escapa, e o que é o que nos preocupa ambiental, de saúde, socioeconómico, que sería moi importante e que, polo tanto, tería unha afectación, insisto, moi directa sobre o noso concello e, polo tanto, sobre os nosos veciños e veciñas. Preocúpanos moitísimo, dada a natureza e poder contaminante dos chamados concentrados de cobre, que iso poidera ter. Non vemos, en ningún momento, non vemos que se aclare no proxecto como se vai facer un transporte que pon textualmente e simplemente que o problema que dito o transporte realizarase ben en tolva ou bañeira de camión ou en colector, ni máis ni menos, sin ningún tipo de condicións herméticas que especifique tal transporte e onde a ninguén se nos escapa que o verdadeiro perigo de dito transporte son as emisións de pó e partículas ao entorno, Por lo tanto, estamos falando de algo que é prácticamente imposible de garantir que aí non exista esta contaminación tan importante que xenera danos tan importantes ao organismo como pudera ser, por exemplo, o cancro de pulmón. Por lo tanto, entendemos que é algo importante e, sobre todo, para un grupo empresarial do que forma parte Cobre San Rafael, SL, aproveitar estas instalacións para despois facer ese transporte desde o que sería Touro vía camións a Botos, de Botos a Huelva moito nos tememos, e despois o que é ese mercado emerxente e que sería o asiático-americano para vender e comercializar nas refinerías e fundicións estos concentrados de cobre. Sobre todo, tamén falando que non están exceptos de xerar un impacto ambiental importante cando na súa composición predominan a presenza de materiais pesados químicos ou incluso radioactivos,
Ditos concentrados, ademais de conter un cobre de alta pureza, presentan outros elementos en menor porcentaxe como arsénico, mercurio, chumbo, zinc, ouro ou prata, así como componentes sulfurosos dos anteriores. Xunto con restos de reactivos químicos, en resumo, trátase de terras con alta composición de metais pesados e químicos que conforman un material particularmente tóxico que poden ter unha vía aérea de dispersión transportado polo pó do vento. En definitiva, algo que sería imposible de controlar, que vertería directamente e contaminaría as augas e que, ademais, suporía, non incluso coa súa previsión que eles fan da produción de concentrados de cobre que barallan o que pode ser nunha primeira fase unha cantidade de 63.000, casi 64.000 toneladas, e nunha segunda chegando a 102.000 toneladas. Un transporte que, bueno, se nos imaginamos como se faría en camións, xeneraría un tránsito moi importante destes camións co esparcimento, desde logo, desta combinación ao longo dese percorrido, e que, bueno, estamos falando de 40 kilómetros que tamén, bueno, cunha saída, non, que se estima duns 4.000 percorridos de ida e volta ao ano, non? Por lo tanto, nós ante este perigo máis que eminente, nada alarmista, desgraciadamente realista, o que propoñemos é que este pleno sume vontades, sume compromisos para que lles quede claro que nós non queremos nin este veneno, nin outro tipo de venenos, nin en botos, nin este tipo de riscos, nin outros riscos en botos, nin ninguna parte do noso concello, non? Por lo tanto, esta é a proposta que hoxe traemos aquí. Pois non che fixeron falta, pero casi. O Partido Popular teñen 5 minutos. A mí non me van a facer falta os 5 minutos. A ver, tamén o dixo Paco. De todas maneiras, teño que decir que non repetí o mismo outro día, que non facía falta. E voulle dicir que, unha vez informados do tema, aínda que nos parece pouco operativa, pouco probable que esta circunstancia chegara a darse, porque percorrer 40 kilómetros tendo outras vías para transportalo antes, nós estamos totalmente de acordo. Estamos totalmente de acordo na proposta, dixemos que non a mina, e vamos dicir que non a este tema tamén, e creo que non ten máis debate, non? Só eso, indicar esa parte que nós creemos que isto non se vai chegar a levar a cabo, pero nada máis, por a miña parte. Eu estou gratamente sorprendido sobre a vosa evolución cara ao ecoloxismo, e iso está moi ben. Señor Cruz, algo que decir deste tema? Pois procedemos á votación. Votos ecoloxistas, unanimidade. Bueno, perdone, disculpe a broma. Disculpe a broma, vale. Sí. Por unanimidade. Intentaba rebaixar un pouco o pleno. É que eu chamelles... Eu referíame máis a neoecoloxismo que a ecoloxismo estricto senso. Ou nos bozales dos becerros, que dá vergonza, Celia Aronso. Darlle me gusta aos bozales dos becerros, tanto ecoloxismo populista que gastades como Coenil entregando tardas cousas, e despois darlle me gusta nas redes sociales a bozales de becerros que desfan os ubres das vacas. Eso é o ecoloxismo populista deste concello. Becerro hai moito, efectivamente. Celia. Pois dío de antes para que quede ben grabado. Claro que sabe ben pouco de becerros e de alguna cousa. Señor secretario. Tamén sabe moi pouco do... Señor secretario, pedinlle, por favor, que pasase ao seguinte punto. Moitas gracias. Vaime expulsar do pleno hoxe tamén. Perdón. Punto número 9. Moción do Grupo de Goberno sobre a non liquidación e pagamento das cuotas tributarias no IRPF de dereito de pagamento básico cando se produzcan dentro do ámbito dunha mesma explotación agraria. 8 minutos, Tenente Alcalde. Esta é unha moción que traemos a colación pois ante a sorpresa que sobresaltou pois a moitos gandeiros e moita xente
que se dedica ao sector primario, non só en Galicia, tamén, evidentemente, en Lalín houve xente que se veu sobresaltada cando Facenda, ou Hacienda, neste caso vamos falar de Hacienda, mellor, lle empezou a reclamar a tributación no IRPF polos dereitos de pagamento básico, é dicir, polos dereitos que teñen das axudas da PAC. A verdade é que é un día feliz para Montoro, supoño, xa iba sendo hora, pero é verdad, por fin hai un día feliz para Montoro. Gracias aos meus socios do PNV. Gracias ao PNV, se iba sendo hora para Montoro, que sempre lle damos todos estopa, e é certo, pero que nesto hai que darlle estopa, porque parece ser que Montoro pois está moi interesado en meterlle man a todo, tributariamente, sin de verdade dedicarse a meterlle man a aqueles que de verdade teñen que tributar e que non tributan. E eu creo que neste caso, atacar aos gandeiros para facer unha tributación que antes non se facía por unha cuestión dunhas axudas, parécenos pois moi exagerado e aparte non exento de malas intencións ni de mala idea. Pero que aparte é unha cousa clara, é dicir, estas axudas o que permiten é o relevo xeracional, e estáse gravando o relevo xeracional, estáse gravando a transmisión intervivos de explotacións, porque cando se ceden estes dereitos, se transmiten estes dereitos, normalmente entre membros dunha mesma familia, polo cesamento da actividade, pola xubilación, ou, por exemplo, unha discapacidade, ten que pasar un membro da familia a outra, pero realmente non hai ningunha ganancia patrimonial, non existe, porque esa ganancia, é dicir, eses dereitos son os mesmos pasando dun a outro membro da explotación e é para continuar coa actividade. E isto que produce? Perxudica o relevo xeracional, dificultan a actividade no medio rural, é dicir, unha nova tributación máis a agricultores e gandeiros, desde logo afectan a súa capacidade económica e logo parece que hai pois un ensañamento para que se grave determinadamente as explotacións gandeiras e as explotacións agrarias. É dicir, parece que hoxe en día, por favor, Celia e Eva, estamos no pleno do Concello de Lalín, vale? Si é do pleno, pero estamos intervindo. Claro, todos movéndos por aí, pois non é fácil non concentrarse. E desde logo, pois, parece un ataque máis impositivo con ganas de sacar cartos, incluso das axudas europeas que teñen dereito a percibir gandeiros e agricultores. E, ademais, tamén, en algúns casos, hai unha doble imposición, porque xa se gravan cando se reciben e ora grávase pola cesión de dereitos, o cual eu non vexo a ganancia patrimonial que exista por ningún lado. Evidentemente, pois, por parte do Goberno de Lalín, desde logo sensibilizados con esta situación que se está dando e que se vai seguir dando, porque parece que non se dá marcha atrás, non sei, están con o presupuesto general do Estado, non sei se introduceron algunha referencia a isto, pero desde logo esta tributación é completamente injusta e, sobre todo, ten efectos perniciosos en Lalín, na comarca do Deza e en Lalín sinaladamente, onde temos unha alta porcentaxe de poboación que se dedica á agricultura e á gandeiría. Por lo tanto, creemos de recibo e creemos moi necesario instar ao Goberno para que a Axencia Tributaria non inclúan os cambios de titularidade á hora de facer tributación no IRPF por estes, digamos, transferencias de dereitos de pagamento único. Tamén demandar a un ministerio que faga caso desto, porque tamén hai un acordo parlamentario onde o único que votou en contra foi o Partido Popular, é dicir, o Partido Popular en Madrid sigue pensando que hai que gravarlle aos gandeiros por estes dereitos. E logo, por último, a Xunta de Galicia, porque entendemos que en Madrid pode haber outra visión, pero que a Xunta de Galicia inste a que o Goberno do Estado pois non teña en conta esta tributación, porque evidentemente o panorama de Galicia nestes asuntos pois pode verse moito máis afectado que outros territorios, outras comunidades que igual son as que marcaron esta perspectiva no ministro, pero desde logo pois en Galicia isto ten un sentido inequívoco de querer gravar os gandeiros por algo que non debería ser tributado. Por tanto, creemos moi xusto traer aquí esta moción.
e estou seguro que o Partido Popular en Lalín, o grupo maioritario da oposición, non pensa como os seus compañeiros en Madrid, e de feito estou seguro, non sei as emendas que introducirán, pero estou seguro de que van a apoiar esta moción porque non podería ser de outra forma que mostrarnos o desacordo como se está facendo isto. Moi ben. O Partido Popular ten 5 minutos. Bos días a todos. Bos días. Bueno, pois, eu quero dicir que esta moción, bueno, ven aquí con razón, pero isto foi unha situación que xa estamos desde o 2016 con este paquete, porque non chegou solamente o tema de os direitos, solamente que chegou tamén, pois, que eu vivi en primeira persona, e eu xa puxen encima da mesa todo este tema porque o conozo perfectamente. Por lo tanto, eu como presidente da ADS tamén teño que dicilo, aunque non é de evaluación, pero como viña no mesmo paquete, que a Hacienda nos reclamou, a ADS Xundeva, pois das subvencións que recibíamos o 21% de IVA. Nunca se viu que unha subvención tiña o 21% de IVA. Eu tuve que moverme á estrada, a Santiago, e podo dicirlle que despois xa falarei do tema, pero sobre todo este tema quero ir a recalcalo, que aquí había diferentes criterios. Había criterio de unha técnica na estrada que dicía que eso non había. Entonces había a jefa de agencia que está na Coruña, que é unha señora que ven de Canarias, pois nada de nada que aquí había que recaudar. Entonces, pois o que se fixo, pois eu trasladeime tamén a Santiago, falei ca conselleira de Medio Rural, desplazouse á Coruña, falou con esta señora, encontrou o que encontrou. Encontrou que isto que non había marcha atrás, ou que sí, como non conocen o tema, porque eu teño que dicir que non o conocen. Entón, ese tipo de técnicos e esa xente, pois, está moi mal preparada, porque non conoce o sector agrario. Os da Xunta, di? Non, os da Hacienda. Bueno, a Hacienda. Fau da Facenda, sí. Entón, o que fixeron foi rebeixar do 21 ao 10. Vais a enfadar Montoro, Manuel. Bueno, vale, vamos a ver, que quede por diante que cada un defende o seu color político como defendemos, eu sempre defendín o meu, pero os gandeiros están por diante de todo. Sempre o demostraste. Entón, hai unha situación que nós, pois, desde a ADS, pois, non tuvemos máis alternativas que por desgracia, timos que chegar onde timos que chegar. Timos que chegar, pois, con a agencia tributaria, pois, posiblemente aos tribunales. E iso é lamentable. Non é culpa da Consellería de Medio Rural, porque así o fixo, e constame que a conselleira se trasladou cun abogado á Coruña e tamén lle falou deste tema, pero encontrouse ali con que hai diferentes criterios e hai un problema que a ver, non sei onde hai que resolvelo. En canto ao tema dos direitos, pois sí, é verdade, vamos a ver, os direitos é unha situación que é uns direitos á produción, non é outra cousa, non é un patrimonio, nunca foi nin será. Por lo tanto, os gandeiros timos uns direitos para producir que se nos dou en base a... Antes non había direitos, era a PAC de outra maneira, polo tema da PAC, que se nos dou en base ao territorio que se puxo no 2013, para cobrar eses direitos, os gandeiros timos que traballar esa terra, timos que aportar esas hectáreas en base aos direitos que tes. Despois, non é como antes, que toda a terra non vale, non todas as hectáreas, porque cada direito teñe unha rexión, ustedes cada aquí non o conocen, pero se algo conocen, pois teñe unha rexión diferente. Cando antes se tiña, por decir unha cifra, 40 direitos e aportado 40 hectáreas era o suficiente, agora non. Cada direito ten a súa rexión. Digamos, a finca do lado pois é unha terra arable e a finca do lado pois é un pasto arbustivo. Entón, aí ten que compaginar unha cousa coa outra. Que ao mellor se ten moitos hectáreas de terra arable e ten poucos direitos desa rexión, pois esa terra non lle vale para nada. E xa bastante nos costa con esa perjudicación e esa situación que timos que facer os gandeiros como que para ahora e automáticamente pois nos veña isto que xa ven desde 2016, que xa veña isto que cando hai unha transferencia de direitos na mesma explotación, como me dicía Nicolás, de pais para fillos ou de home para muller, que se considere como incremento de patrimonio.
Vamos a ver. Aquí timo a experiencia das cotas lácteas. As cotas lácteas antes dicíase que era un patrimonio. De buenas a primeras desapareceron e ala vai un patrimonio é outra cousa. Patrimonio é algo que che queda. Patrimonio é unha finca que eu podo deixar a un fillo, un irmão, un pai ou como sea. Entonces, hai unha situación, isto non é un patrimonio. Este é un direito á produción. Simplemente un direito á produción. Que se durante 2 anos calquer gandeiro non solicita a PAC, durante 2 anos non solicita a PAC, automáticamente os direitos pasan á Reserva Nacional. Tes que rematar. Vale, se me deixa 2 minutos máis xa non necesito a segunda oportunidade. Entonces, esta é unha situación que están obligados ou estamos obligados a que eses direitos se cumplan e se fagan todos os anos. Outra cousa é que aquí hai que diferenciar 2 cousas. Outra cousa é que os direitos tamén se poden vender. Aquí hai que diferenciar, e aquí hai que dicilo. Os direitos, neses 2 anos, o gandeiro pode vendelos. Entonces sí que é incremento de patrimonio. Pero en canto non se faga esa operación, automáticamente non se pode considerar nunca como incremento de patrimonio. Por lo tanto, eu xa conozo perfectamente este tema, eu xa dixen nos foros onde estuven as organizacións agrarias, a xente, as gestorías que fan a renta aos gandeiros, que isto teme moi mala espiña, como ten o da ADS. Por lo tanto, hai xente que pensa que dunha maneira, que non conoce o tema, e eu espero que isto, para os gandeiros, e para todos, e para os gandeiros sobre todo, que se arregle da mellor forma posible, pero que se arregle da forma xusta. Moi ben. Señor Cruz, se quere dicir algo? Fago miñas as palabras do Goberno e vai ter o meu voto a favor. Ben, vou ser rápido, porque creo que é acorde, cando é acorde tampouco convén alongar demasiadas cousas. Eu, a verdade é que a min chama a atención, Manolo, estou de acorde, a parte da tua exposición foi a correcta, bueno, o do IBE que falaba non ten nada que ver, pero eu creo que hai centrar o disparo, por así decirlo, vale? Se me permite a expresión. Realmente isto non é cousa de funcionarios, nin de funcionarios que non coñezan, nin que descoñezan, vale? Isto son directrices políticas e hai unha intencionalidade política, porque isto non había antes, é dicir, chegamos coas asuras da PAC, cos dereitos levan o seu tempo, e agora é cando se dispara esta alarma ante a situación que mostran moitos gandeiros cando se exige esa tributación. E como ben dicías, estes son dereitos que teñen os gandeiros por producir, pero non só por producir, senón, como ben dixeches, por manter unhas hectáreas productivas. É dicir, porque a terra de produción non este a monte. É dicir, son axudas tamén que reciben os gandeiros para manter o noso territorio. Vale, é dicir, é como unha compensación, porque así está prevista en certa medida a PAC neste novo período de axudas, está prevista en base a estas premisas, é dicir, pagámoslle ao gandeiro estas axudas porque tamén está mantendo o territorio nunhas condicións, é dicir, produce e o mantén nunhas condicións e é mellor telo así que a monte. E claro, se gravamos esas axudas, estamos gravando todo o que fomentan esas axudas, co cual estamos cargando a filosofía da PAC. Por tanto, coincidimos, eu creo que aí plenamente, é dicir, o dereito que hai é tamén unha compensación. Por iso, combinamos a que se tomen as medidas oportunas e que se teña en conta. Eu creo que, bueno, desto, se non se meten aí presupostos generales do Estado, que se quita isto, seguramente hai emendas. O que non entendo é como, bueno, pois, por exemplo, diputados galegos votaron en contra desta proposición no de lei, diputados galegos do Partido Popular. E eu sei seguro que non tedes a mesma visión, por iso, aparte ti o tes demostrado moitas veces aquí, que o que te preocupa realmente é a situación dos gandeiros, non faz unha lectura partidista. E eu creo que nos debe preocupar a todos porque estamos no territorio que estamos. Por lo tanto, é evidente que hai unha intencionalidade política cando se fixo isto. Eu creo que é errada, totalmente errada.
non tanto polo tramo ideolóxico, sino, como ti dís, por persoas que quizás non comprenden a realidade do medio rural, non só o galego, que isto tamén lle pasa a outros, pero que danse situacións tan curiosas como que cónsuses, é dicir, que están en bens gananciais, vale, en gananciais, por exemplo, está a explotación a nome dun, subílase e pasa a explotación a outro cónsuxe ganancial como titular, e querenlle cobrar tamén. Que ganancia hai aí? É que xa non hai ganancia ninguna, é imposible estipular aí esa ganancia. E desde logo sí que estaríamos falando en todo caso dunha dobre tributación. Por lo tanto, vemos de xustiza que polo menos este pleno acorde isto e que se teña constancia que nos territorios gandeiros, non só de aquí do Deza, senón de máis sitios, fagan presión para que se dea marcha atrás nesta tributación. Moitas gracias. Só un segundo, eu podo dicirlle que a conselleira de Medio Rural que está preocupada, estuvo preocupada por este tema. Bueno, pero a conselleira de Medio Rural... A min constame. A conselleira de Medio Rural ten unhos resortes que non temos nin ti máis eu para protestar e, escoita, e a conselleira de Medio Rural é un alto cargo dun partido, dun goberno, fará unhas cousas ben, outras mal, todo, pero sí que ten ascendencia, se non el, o seu presidente, sobre os diputados que nos representan en Madrid, porque non me podo creer que os diputados do Partido Popular en Madrid non lle fagan caso ao presidente da Xunta, eso non me podo creer. Eso eu non o dixo. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Falta Paco. Falta Paco? No, prestaron servicio. Piqui, Piqui está en Madrid. Seguinte punto, por favor. Punto número 10. Solicitud do Partido Popular de comparecencia do señor alcalde para que ofreza explicaciones ao pleno e responda as preguntas relacionadas coa tramitación do proxecto da planta de triturado de neumáticos impulsada pola empresa Raxo. Perdón, unha cousa solo. Para pedir unha solicitude de comparecencia hai un tempo limitado de son o ROF ou é igual que unha moción? Non dice nada. Bueno, pido que nos estendamos ao normal, vale? Adiante. Ben, bons días a todos. Traemos esta solicitud de comparecencia do alcalde para que explique e responda a unha serie de preguntas no seu día, cando comparezca no pleno que ven, polo tema da planta de Raxo. Isto ven aquí por parte do Partido Popular debido a que hai certas cuestións que a nós non nos cadran. E precisamente como o que queremos é que se aclaren esas cuestións e, sobre todo, que lles quede claro aos veciños como foi toda a tramitación, porque, como digo, hai cousas que non nos cadran e que queremos saber por que se fixeron así, porque desde o que dixo o goberno primeiro hasta cando nos pedimos a documentación despois, pasando polo que dixo a empresa en cuestión, hai unha serie de incongruencias que, desde logo, a nós non nos parecen normales. A nós nos parece normal que en determinados foros se lle bote a culpa ao Partido Popular dicindo que se a Xunta informa a favor temos que dar a licencia, porque se é mentira, que han dado quita a licencia. Entre ustedes mesmos non están de acordo, porque eu vin que algún membro do goberno decía que a competencia única en licencias é única exclusivamente o do alcalde, ou se o ten delegado, ou na Xunta de Goberno. Por lo tanto, por aí van os tiros. Desde logo, aí o Partido Popular, que eu saiba, non ten nada que ver, nin moito nin pouco, independentemente de que os informes que hai feitos da Xunta, o informe que hai, o informe inicial que hai feito da Xunta, entendemos que está condicionado a que non responderon moitos dos que lle pediron informes, entre eles o Concello de Lalín, as asociacións ecoloxistas, Augas de Galicia, que é un tema que, cando menos, nos estrana, porque que Augas de Galicia non responda a medio ambiente no polígono de Botos, cando o río está prácticamente facendo un meandro, eso ten gravedade. Que o Concello de Lalín pida o informe a posteriori, cando pudo pedir antes, e se non estaba o técnico de medio ambiente, pois que estuvera, podía facer outro técnico, pero en todo caso outro técnico podía se encargar un informe externo. En todo caso, por todas esas incongruencias que hai no tema de Raxo, porque parece un culebrón, as declaracións da empresa do outro día non nos deixan quedar moi ben a vostedes, ao goberno, cando a empresa afirma que desde marzo de 2016 vostedes
saben, non sei a quen se refire, pero dice que o goberno que sabe perfectamente o que querían facer ali é porque o querían facer ali, e iso non é o que se dixo nos medios, e, polo tanto, para aclarar todos eses particulares, é polo que solicitamos a comparecencia no vindeiro pleno do señor alcalde. Moi ben, aceptando o goberno a comparecencia... Eu podo falar neste momento ou neste momento non podo? Despois, se eres tan amable, despois. Gracias. Voulle contestar ao señor. Eu sempre despois, o meu turno sempre se salta. Que pesadilla, Dios mío. Voulle contestar ao que pide a comparecencia do alcalde. Primeiro, como sempre, ningún problema en comparecer. Faltaría máis. Segundo, nesa comparecencia tamén me gustaría que aclarase vostede, porque escoitei no 2 veces, que clase de intereses teño eu no tema de Raxo. Vostede dixo que eu tiña intereses no tema de Raxo en publicacións, tanto en prensa como en radio. Gustaríame saber se eu os coñezo de algo. Xa le digo que eu o 16 de marzo eu dende logo non sabía nada desto. Punto 1. Punto 2. Gustaríame que me aclarase que intereses teño eu no tema de Raxo. Dixo unha radio e foi reflectido posteriormente nos periódicos. Se eu os coñezo de algo, se teño algún tipo de relación empresarial, persoal, financiera, non sei. Se eu os coñezo de algo, máis que dunha reunión aquí no Concello, quero decir posteriormente, claro. Pero se eu teño intereses, que dixo vostede, o cal trasluce como, non sei, se houbera algún tipo de corruptela detrás desto, cousa que non lle vou consentir, evidentemente. E despois tamén me gustaría se lles consta a vostedes, tamén na comparecencia que digo, se lles consta a vostedes algunha afirmación ou negación sobre o proxecto de Raxo deste alcalde ao que piden que comparezca a favor ou en contra de que se establezca esta empresa de votos antes do 5 de abril, que se pronunciou oficialmente o goberno sobre isto. Se lles consta que eu estaba a favor, en algún escrito, incluso en redes sociais que me siguen tanto, a favor ou en contra desto, ou dixen sempre que faremos o que teñamos que facer desde un punto de vista da legalidade e o que decidan os técnicos. Apúnteo para que me conteste se tan amable, se me pregunten isto, que me digan no seu momento. Se eu, antes do 5 de abril, que foi cando se pronunciou o goberno, vostedes pronunciaron o 15 de abril, 10 días despois, en contra do proxecto de Raxo, este goberno, en función de que hai informes que non falan con claridade este tema, pronunciouse o 5 de abril, se a vostedes lles consta que eu, que a quen pide que comparezca, dixera unha soa vez, estivera a favor ou en contra desto. E despois insistirlle que vostede dixo en máis dunha ocasión que eu tiña, tamén o tenente alcalde, que eu tiña intereses en este tema, que me aclare que clase de intereses teño eu en este tema. Se me contará. Calquera, se lle consta algún interés persoal, dígao tamén. Se lle consta algún interés político, evidentemente. Se lle consta algún tipo de interés financiero, dígao tamén. Sin ningún tipo de problema. Non os coñezo de nada, xa me contará. Ainda que si teño familia en León, eso sí é certo, vale, pero non sei se hasta aí chega o tema. Bueno, cando fomos a ver a planta... outra cosa que lle quería decir, ahora que me lembra este tema tamén, aclararlle, porque tamén dixo que nós incluso leváramos aos veciños ali para convencelos tal, que foi unha petición propia dos veciños cando tivemos reunión aquí, incluso de algún alcalde de barrio que vostede coñece moi ben, non terxive esas cousas. Quen pediu ir a ver unha planta semellante foron os veciños, non foi proposta deste goberno. E vostede debería sabelo. Estou convencido que o sabe. O que pasa que, claro, no xogo político, pois, xa se sabe. É aceptada a comparecencia. Señor Cruz, se quere decir algo? Menos mal que apareceu Paco Vilariño, porque eu xa pensei que non quería estar no debate desta exposición, porque quen debería primeiro convencer ao grupo de goberno debería ser Paco Vilariño, xa que aquí quen se postulou, vimos aquí a pedir certas críticas e retirar o rexeitamento para empregar as redes ferroviarias de votos como terminal de carga, pero non vexo o BNG tan implicado en convencer a Nico e a convencer a Rafael Cuiña, que foron os defensores a ultranza de que tivéramos esta planta Raxo en votos. Polo tanto, eu o único que chamo é a que faledes, ou chamo ao BNG que deixe xa rapidamente o goberno, porque as conversas entre vós creo que non existen. Creo que o BNG pasa deste tema por encima porque non lle interesa dar a súa opinión e, polo tanto, pedímoslle que igual que se molla nun tema, se molle neste tema tamén contundentemente.
se queres contesta, pero é que me parece tan ridículo o que acabo de escoitar que xa... Unha cuestión, digo, a postura do BNG é pública nos medios de comunicación, ao respecto. Eu si que remito a nota que é moi clara respecto a nosa posición en contra da implantación de raso en votos, pero moi clara. Digo, non sei se ese día se lle despistou vela, non sei, pero escoite, a ver, escoite, aprenda a escoitar. Entonces terá que criticar aos seus socios de goberno que tanto quixeron que estuvera aquí esta planta. É coincidente co que expresan os meus socios de goberno. Non, amigo, non. Non, amigo, non. Non, amigo, non. As incongruencias e cambiar de opinión é a especialidade deste goberno. Eu esperaba do BNG moito máis. E vostede, como representante do BNG, está sendo aquí o máis blando de todos. Bueno, da PAC xa non me esperaba nada máis daqui en adiante. Pero vostede está sendo cómplice das incongruencias en prensa de ser dous cuñados. E non lle vou pasar por encima eso. Que dixo o BNG respecto ao tema? Diga. Se ese día se lle pasou ler a prensa, non pasa nada, eu reenvío ya. Vostede ten que dicilo, vostede ten que dicilo. Pero a ver, vostede non pode dicir aquí. A ver, déxeme falar un segundo, por favor. Por falar por encima miña non vai ter máis razón. Mire. Paco, eu creo que non vale a pena, de verdade. Non queira ser, pero é que de verdade. Eu insisto para pechar... Tire de hemeroteca e estaremos no debate cando queira a hemeroteca e entonces poñemos data por data e vostede vai ver as incongruencias que ten o BNG apoiando, históricamente xa apoiando os Cuiña co BNG, vaya Dios, veña Deus e o vexa. Pero neste tema, se tiramos de datas, a incongruencia de Paco Vilariño volve ser sublime. Eu para pechar este debate e non contesto a como é, Juan José Cruz, de cuyo nombre non quero acordarme, si contesto, insisto, ao Partido Popular, se hai unha soa declaración miña a favor da planta de Raxo en Lalín. Unha sola. Nada máis. Perdón, fixeches unha intervención onde obviamente... No, pero digo que isto vai, que lle pido que o falen na comparecencia, de acordo? Unha sola. Non teña ningunha dúbida que falaremos deso e de moitas outras cousas máis. Vale. Mire unha cousa. Moitos dos que estamos aquí, antes de frailes fomos cociñeiros. E cando quere vir unha empresa para calquer concello, eu sei como fan, e vostedes tamén o saben. Non se preocupe que eu voulle aclarar todo o que sei sobre Raxo, voulle aclarar todo o que sei. E mire, cando vostede ou eu vamos onde uns veciños e contamos unha película, vostede termina sabendo o que eu contei e eu termino sabendo o que vostede contou. Eu coñezo casi en directo. Perdón. Se o digo. Usted sempre quere presumir de ser illo máis. Deixe esa carallada que non é certa. Bueno, hombre... Non sei por que lle encanta presumir de ser o campeón do mundo do espionaje, porque, vamos a ver, que quere decir? Que ten uns espies mellores que os meus? Non, ao mellor sí. Campeón do mundo do espionaje, non sei quen será dos dous. O campeón. Xo sei indirecto. Quen será dos dous o campeón do mundo do espionaje? Quen será dos dous? Que quere decir que saben directo? Que alguén pon un teléfono e usted está oindo o que digo eu? Pode ser. A min iso non me importa. Porque eu, como dou por sentado, que iso a min dame exactamente igual... O que se lle podo decir é que non teño especial interés... Sí que mo contan, é certo, pero... Escoite unha cousa sola. Non teño especial interés en... Estaba intervindo eu. Si é certo como contan, pero tamén teño que dicir que non teño especial interés... E máis vendo o éxito nas convocatorias, aínda máis. Deixeme, non se preocupe do éxito que... Non se preocupe. A mí non me preocupa nada, A mí preocuparíame se por vostede outras cousas. Mire, se nós pedimos a comparecencia porque aquí hai un montón de incongruencias, e a nós non nos pode meter un dedo na boca, que nós tontos non somos, nin nacemos antes. No, e ti a min sí, claro. Bueno, pero a ver, eu digolle que vostede, eu non lle estou dicindo que a vostede que sí, eu estou dicindo que vostede a min non. Pero a ver, contesta aquí agora, se é tan amable. Eu teño algún tipo de interés en este tema. Pero, por favor, quéreme deixar intervir? Eu só lle pido que me deixe intervir o que eu queira decir. Adiante. Mire, se eu pidín a comparecencia, non se preocupe que se van a aclarar todos os pormenores. E mire, a diferencia de vostede, e quero que lle quede claro, un servidor é respetuoso que as persoas que non teñen por que verse mezcladas en política por indiscrecións de vostede ou miñas.
Por lo tanto, non se preocupe que, mire, eu a diferencia de vostede, cando unha persoa me conta unha confidencia, non digo, fulaniño de tal dixome eso, porque estou maltratando a esa persoa, e vostede faino cunha frecuencia, e claro, eu despois teño que deixalo quedar mal. A min constame xusto... Oye, curioso, porque me consta xusto o contrario. É unha cousa curiosa. Tamén me consta eso de decirlle a alcaldes de barrio, este non é dos nosos. Verdad, Antonio? Este non é dos nosos. Sí. Eu pido respeto á miña intervención. Falar con empresarios da zona e dicir, este non é dos nosos, verdad, Antonio? Eu pido respeto á miña intervención. Cada un... Sí. A ver, pero se vostede, neses temas, cando ve unha persoa claramente do noso partido, insulta diante dos veciños, pero bueno, sigo facendo, que eso a nos danos pulo. Insulta, dixo. Insulta, sí, insulta, porque dicirlle a unha persoa, no, porque vos, porque tal, das por sentado con unha persoa que é do noso partido, sin que teña nin carné, nin... No, claro, o que é moi bonito decirlle a un alcalde de barrio diante de todo o mundo, este non é dos nosos, son moi bonitos. Non fuches ti, Mire, eu que lle digo é que eu son dono das miñas palabras. Por iso digo que non fuches ti. E desde logo, mire, eu se teño que acusar a calquera... Bueno, veña, rematamos con unha petición de comparecencia. Eu se teño que acusar a calquera de algo, acuso en vivo e en directo. Do resto, eu sou unha persoa, me di, que falou con vostede deste tema ampliamente, e que debía telo vostede claro, eu non digo é que fulano de tal me dixo eso. Por que? Porque estou non metendo nun compromiso a unha persoa que me dixo eso. Por lo tanto, mire, deixeo para a comparecencia, non se preocupe que eu desde logo vou intentar demostrar que vostedes minten no tema de Raxo, que minten, vou intentar demostralo, que minten sobre os plazos e sobre un montón de cousas e que non sabían nada, vou intentar demostrar que minten. Procurarei esas persoas que mo dixeron que non se vexan implicadas polo medio, que non se vexan implicadas polo medio, e mire, eu nunca dixen, se vostede o interpretou así, eu nunca dixen que vostede estuvera metido nesa planta como socio ou como algo, No, eu non dixen eso. Vostede dixo que eu tiña intereses. Non, digo, mire, eu... Literalmente, quere que lle saque o recorte? Mire, escoite, deixo para a comparecencia. Ter intereses non significa ter metido na empresa nin nada, senón que, mire, se vostede sabe unha cousa e vostede nega que sabe esa cousa, digo eu que algún interés deberá ter, digo eu. Se vostede sabe unha cousa e alguén fala con vostede e dice, vamos a implantar isto aquí e tal, e vostede se reúne con vostede, vostede porque despois minte e di que non sabía nada hasta esa fecha. A ver, explíquemo. Eu sei dende que fecha o sei, perfectísimamente. Eu sei desde que fecha falaron con vostede. Perdón, e non se corresponde co que vostede di. Punto 1. Punto 2. Evidentemente, a riqueza da linguaxe, tanto do castelán como do galego, dá lugar á flexibilidade para decir que intereses, refírome a que non sei canto. Pero se o di nunha radio, ou non di nun medio, e o lee a xente de Votos, a xente de Soutolongo, creo que foi hasta a sexta, había pouca xente, pero foi hasta a sexta, a explicar isto, e di que teño intereses, a xente, perdón, deixeme rematar ahora a min, a xente pode pensar o que non se corresponde coa realidade, e vostede sabe o de sobra, e vostede xoga coa linguaxe, eu se vou a un sitio, roza os límites. Eu se vou a un sitio ou a outro, aseguro que se vou porque me chaman. Asegúrolle. Sí, chamaron non da xesta, para que fora. Non teña dúda ninguna. Non teña dúda ninguna. Mire, facemos unha cousa. Bueno, igual, hombre. Non, pero se hai algunha dúbida, se me chamaron os da xesta ou non, pois eu podo demostrar que sí. Bueno, que sí, que eu admito, que o chamo... Hombre, na xesta sei que coñece xente, faltaría máis. Non se preocupe vostede, que desde logo, como facer a oposición, vostede non me vai dicir farei eu como me parezca mellor, só faltaría que vostede me quixera dar clases deso, porque se o fago mal, estevo para vostede. Sabe por que non lle podo... Que non se pode estar engañando a xente constantemente con todo o que se fai nesta casa. Contando mentira tras mentira, porque o problema deste goberno é que é un goberno totalmente mentiroso. Eu solo lle vou decir que é certo... moito cando vostede dice, eu non sabía nada desto. Eu non quero dar esa licencia, pero se non me queda máis remedio como obliga a Xunta, por que lle contas as patrañas aos veciños? Pero que eso non é exactamente así. Nos dixemos... Deixámolo para a comparecencia para o pleno que ven. Tamén lle quero decir que é certo que eu nunca lle poderei dar leccións de estar na oposición, faltaría máis porque nunca estive, entre outras cousas. Adiante, seguimos. Venga, seguinte punto. Votamos a comparecencia. Votos a favor da comparecencia? Unanimidade. Nunca estive na oposición, eso é certo.
Punto número 11. A mellor estou algún día. Non, porque vostede tiña un caseiro aquí que mexou por el, como é habitual nas formas que ten vostede. Vostede tiña aquí un caseiro para utilizalo dunha maneira vil. Non me faga falar a min de sobre quen mexou vostede. Sí. Non me faga falar a min sobre quen mexou vostede e recentemente, ademais. Siga. Punto número 11. O que hai que escoitar. Vostede estaba na oposición tratando mal a unha persoa. E ti estabas na oposición interna do teu partido, que é moito peor. Veña, dalle. Moción do Partido Popular para solicitar á Xunta de Galicia a realización de diversas accións e investimentos ao beiro do Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020 no referente ao cumprimento da Directiva 91/271 de la CE relativa ao tratamento das augas. Ten a palabra o Partido Popular. 8 minutos, traemos aquí esta moción porque dentro do programa operativo FEDER 2014-2020 no eido de saneamento das augas a Xunta de Galicia, gracias á mediación que se fixo por parte do Goberno do Concello de Lalín máis ou menos alá polo ano 14, pois se conseguiron unha serie de unha partida económica para tratar as augas, para facer temas no eido de saneamento. Esa partida que hai máis ou menos un ano falamos dela aquí, que eu saiba, eu non volvín saber nada dela. Nin vostedes me contaron nada, nin ninguén me contou nada dela. E pasou un ano, Pasou un ano. Por lo tanto, nos traemos aquí esta moción para pedir que, con cargo a eses hipotéticos cartos que hai, e que era unha partida importante, que se faga unha serie de cousas, independentemente de que tamén se poden facer outras varias. Nos pedimos, e así o dixemos cando presentamos a moción ante os medios de comunicación, que unha das cousas que fai falta é fazer un plan para determinar precisamente que é o que fai falta dunha maneira máis acuciante. Obviamente, todos os concellos de Galicia teñen eivas no tema do saneamento, todos, sin excepción. As depuradoras funcionan ben poucas e regular e mal moitas en todo Galicia. Non é unha salvedade de Lalín, as de Lalín tamén, motivo polo que se meteron eses cartos para aí, se non nos houberan metido. Por moito que os houbéramos pedido nós, non me quero apuntar ningún tanto, porque eu que fixe naquel momento, que era conselleiro Agustín Hernández, aínda estaba de conselleiro Agustín Hernández, eu o que lle dixen é: manda aos técnicos mirar como está a depuración de Lalín. E se está ben, non fai falta nada, pero aseguro eu que non está ben. Por lo tanto, conforme se actúa nos da costa, creo que temos o mesmo legítimo dereito a que os do interior tamén teñan algún tipo de beneficio neso. Eu xa sei que as costas, por aquilo do turismo e máis polo tema do marisqueo, teñen prioridade, hasta certo punto, pero teñen unhas prebendas grandes os concellos da costa no saneamento con respecto aos concellos de interior. Hai moitos concellos da costa que non sei por un tema que sempre protestamos e que sempre, en concreto eu protestei sempre, incluso lle pagan a depuración integral a algún concello, paga a Xunta de Galicia, é dicir, pagan a todos os galegos, mentres que noutros temos que ser nós que lle fagamos frente ao saneamento. É un agravio comparativo do interior con respecto á costa, que tendo en conta que a costa ten as especiales circunstancias pode ser entendible, pero desde logo é un agravio comparativo. Por lo tanto, nos traemos aquí esta moción para que se faga un plan director do saneamento do que é o casco de Lalín. Aquí o casco de Lalín fixéronse moitas obras, as novas de última xeración e dos últimos tempos non teñen ningún problema, teñen separación de pluviales e fecais, algúns despois deles están conectados noutros que si non a teñen, co cal o que tes feito nunha parte queda anulado porque despois volvense a xuntar. Por tanto, fai falta un estudio pormenorizado de como está o saneamento en Lalín. É un proxecto caro, porque nos intentámoslo facer hai anos con fondos propios e o que nos pedían as empresas especializadas era unha monstruosidade, porque hai que mirar o diámetro de todas as tuberías que están funcionando como fecales e como pluviais, hai que mirar as tuberías de suministro de auga potable, todas e cada unha en cada unha das rúas, etc. Por lo tanto, é un traballo complexo e é un traballo caro, pero que é imprescindible para determinar cales son as medidas máis acuciantes que hai que tomar con cargo a eses cartos. Por lo tanto, nós o que pedimos aquí é un plan director do saneamento do centro urbano, do que é o casco urbano de Lalín, que permita ter un coñecemento
precisamente real de como están as necesidades, cales son as necesidades máis perentorias. Este plan que permitirá acotar as diferentes actuacións que están destinadas a solucionar en teoría dun modo definitivo o plan que foi comenzado. Estou falando probablemente de principios de mediados dos 90, foi cando empezamos a ter, digamos, sensibilidade cos temas de separación de pluviales e fecales. Antes era unha historia, preocuparse da separación de pluviales e fecales, pois é máis, nin siquiera moitas cidades o tiñan. Que ocorre? Despois démonos conta de que fazer unha depuradora nova e non ter separación de pluviales e fecais, o que facía xa cada vez que había unha tronada, unha chove importante, matar o biolóxico da depuradora, co cal pois o meu gozo nun pozo. Nos pedimos ese estudio e logo precisamente que ese estudio, o que determine ese estudio aquelas necesidades máis acuciantes que se poidan meter dentro deso. E logo unha cousa que temos clara, porque é un tema polo que nos levamos loitando moito tempo, é que non demos acometido por falta de financiamento, por iso nos ao momento recorremos á Xunta de Galicia, é un tanque de treboadas na depuradora principal de Lalín, que xa fixo falta desde que se fixo a depuradora, precisamente porque, inda que haxa separación de pluviales e fecais, inda así, cando hai tronadas, hai filtracións e hai, sobre todo, zonas donde digamos, as fecais non van quedar totalmente ailladas, por lo tanto, a parte da separación de pluviales e fecais, un tranque de treboadas si fai falta para que non lle entra a depuradora todo esas augas pluviais que, como digo, a prexudicarían, no caso das dúas depuradoras grandes, non falo de outras depuradoras máis pequenas, e, por tanto, ese tanque de treboadas ou tanque alivadeiro na depuradora central de Lalín, e logo no que se refire ao rural hai dúas edades, hai moitas, pero hai dúas edades que si teñen a necesidade perentoria de ocuparnos delas o antes posible, que son a de Prado e a de Vilatuxe, que foron feitas hai moitos anos, dunha maneira moi sinxela, e que hoxe, pois, obviamente, a depuración que fan é non deficiente, é moi deficiente. Por tanto, pedimos nesta moción tres cousas na parte resolutiva. A primeira é solicitar á Xunta de Galicia a elaboración dun plan director de saneamento que permita a planificación ordenada da modernización, mellora e optimización do crecemento do saneamento no Concello de Lalín para o seu axuste ás normativas europeas. Segundo, que de acordo con ese plan director se acometan aqueles proxectos que teñan un encaixe coste-beneficio, dices así, coste-beneficio, pero realmente quer decir os que son máis urxentes para actuar sobre o saneamento, sobre os temas máis importantes que temos, que con cargo a este plan tamén se acometa a dotación do tanque de treboadas e, en cuarto lugar, que dentro das actuacións que se recollan con cargo a este plan que non queden sin efecto as depuradoras de Prado e Vilatuxe, non a arreglar, que non valen para nada, hai que facer as novas. Hai que facer novas ambas as dúas no mesmo terreo, ou se non vale o terreo onde están, pois en terreos adyacentes que si valgan para ese fin. Moitas gracias. Gracias. Señor Cruz. Ten 5 minutos. Sí, creo que é reiterar sobre o xa falado, creo que non recordo ben que mo aclare o PP, pero sobre as depuradoras de Prado e de Vilatuxe creo que se votou unánimemente no pleno, polo tanto, pois eu todo o que sea depuración xa incidín sobre todo na miña tendencia en pedilo para certas parroquias, recordo que son Cadrón, Botos, Vilanova e a Xesta, todo o que sea depurar e mellorar, estudiar o tema e que ese estudio me abra os ollos e poida pronunciarme con máis argumentos a favor, creo que é positivo. Eu tamén creo que hai moito que depurar. Celia, adiante. Bo día a todos e a todas. 5 minutos. Eu, cando leín esta moción, señor Crespo, sorprendeume moito porque eu, en realidad, pensaba
que vostedes tiñan línea bastante directa con a Consellería de Medio Ambiente ou con Aguas de Galicia, porque desde fai un ano, cando isto viñera aquí, porque un pouco se lle afeou que non se nos comunicara que había esta subvención FEDER, que a solicitaran vostede, ademais con unha cuantía importante, que son 4,5 millóns de euros. En ese momento, nos enteramos porque empezamos a falar cos técnicos. E vendo as necesidades, xa solicitáramos en ese mismo momento, fai un ano, agora aproximadamente, que necesitábamos principalmente Vilatuxe e Prado, a parte do plan director. Usted aquel día, non sei por qué, se enfadou todo dixendo se non se fai o tanque de tormentas, eu mesmo vou poñer unha denuncia, porque esos cartos son para un tanque de tormentas. Claro, como se estaban traballando, quedamos callados porque, mire, en este caso, como di vostede que non sabía nada, se estuvo traballando silencioso e deixando de traballar os técnicos da Consellería de Aguas de Galicia. Non quixemos poñernos nin medallas, nin nada, porque nos estamos preocupados polo saneamento, e moito. O saneamento de Lalín, a verdad é que sí que é preocupante. Ten vostede toda a razón. As depuradoras ou decantadoras son antiguas e necesitamos Vilatuxe e Prado é unha cuantía, porque son dentro de... Despois das de Urbano, son as máis importantes. É moi cuantioso e por iso que se solicitou a la Xunta que fixera esos proxectos. Con a satisfacción de que se fixeron 2 expedientes. Dentro del plan FEDER, tocante a Lalín, hai 2 expedientes. Un que se chama Depuradoras de Prado e de Vilatuxe e outro plan director. Claro, nos estábamos xa contentísimos contando que pronto podíamos salir facendo unha roda de prensa dicindo que por fin isto xa estaba en marcha e tal como vostede pon na moción era o que se solicita do plan director, ver como estaba todo, principalmente os bombeos, a EDAR, que ten moitos fallos. Se hai que facer o tanque de tormentas, por suposto, esos son os técnicos os que deciden o nivel e as dimensiones do tanque de tormentas. E aparte, unha das cousas que nos din é que seguramente tamén hai que facer como unha decantadora por culpa do que se explicaba, do biolóxico, que cada vez que ven unha tornada se nos desaparece. Pero, mire usted que, porque se algo se fai en este goberno, e principalmente esta concelleira, é como di vostede, pasillos. Eu fun varias veces a Aguas de Galicia, estou continuamente chamando, interesándome porque como está o saneamento de Lalín, estes plans, e tamén un pouco cando se podían sacar. Tuveron aí unha temporada desde xaneiro, ata finales de febreiro que non se podía porque estaban facendo todos os proxectos están feitos, eran as licitacións. As licitacións porque cambiaba a lei de contratos, entonces lles interesaba moitísimo meter todos os pliegos antes de que empezara a nova lei porque os proxectos estaban feitos. Nos estábamos, como estábamos al principio de todo, o sea, está basada, e despois estábamos nosotros porque era moi similar. Lalín ten, o que necesita é moi parecido a Sada. Sada se iba a licitar o primeiro, despois Lalín. De sorpresa, me empezan a decir que Lalín xa non vai de primeiro, que xa non vai, que hai que esperar, pero é que agora a decepción total que teño é que o que di vostede, o agravio comparativo, é moitísimo peor. Isto é unha cuestión, pois, política. Se decidiu que Lalín non é prioritario. Sacáronse, xa estaba en 9 concellos prioritarios, entre Bigoteis, Vilagarcía, Ferrol, todo a costa. Solo deixaron non prioritario Lalín e Betanzos. Nos
que podíamos sair en ese momento, que fai, uns días, unhas semanas, que nos enteramos, Tes que ir rematando a primeira turma. xa, pois podíamos salir con unha roda de prensa demoledora, pero mire, o que nos interesa é que isto se solucione e seguimos falando para que la LIN non deixe de ser prioritario, que liciten os proxectos que está feito. As dúas depuradoras xa podían estar licitadas e o plan director coa auditoría que vai levar máis tempo de urbano, eso sí que o necesitamos. E non salimos por eso, porque necesitamos que todo se poña canto antes. Gracias. Gracias. Partido Popular ten 5 minutos. Sí. Mire, os concellos do interior nunca foron prioritarios á hora de saneamento por culpa de que a costa nosa están sempre os mariscadores facendo presión, é normal, é do que viven, Aquí os nosos gandeiros, aínda que se depure máis mal, pois non lles afecta tanto. Ali realmente hai que entendelo, porque sempre foi unha loita entre interior e exterior. E tamén polo tema do turismo. Esas zonas teñen máis turismo que a nós. Entón, que as costas estén ben saneadas, de alguna maneira ten unha xustificación que teñan prioridade, se hai uns cartos X, que teñan prioridade sobre nós. Pero iso non lles dá dereito a ninguén a que unha cousa é prioridade e outra cousa son as vantaxes que teñen sobre nós. Porque as depuradoras, moitas delas, xestionas a Xunta de Galicia directamente. E no interior, casi ninguna, que eu saiba ninguna. Entón, ese é un agravio que hai desde sempre, polo que sempre loitamos. Por lo tanto, pareceme normal que os sigamos exixindo. Sobre que lle den prioridade dentro do mesmo plan a un concello da costa ou do interior pode ser entendible, pero eso non quere dicir deixar o interior sin facer, porque o plan é un plan único que son fondos FEDER. Nos pedimos isto, obviamente, nos vamos a solicitar a Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia a ver o que fai, se o fai ou non o fai ou o que fai. E nos pedímolo porque información que vostedes teñen, nós non a temos. Porque se vostede, eu, por exemplo, se me conta algo que negociou con eles e eu non o sei, eu non a podo ter. Entón, nós por que facemos isto? Porque hai un ano e vostedes a mí non me dixeron nada e na prensa tampouco dixeron nada sobre o que iban facer HV. Entón, se eu non sei nada, é polo que fago, se eu non sei nada é polo que fago esta moción dicindo a Xunta de Galicia que a nós, Grupo Popular, aquí, que nos parece ben, que nos parece imprescindible a depuración de votos, perdón, a depuración, bueno, a de votos tamén, pero a depuración de Viletuxe e a de Prado, porque despois virán eles que as sancións, poñéndonos sancións por depurar mal. E hai que recordarlle a Xunta de Galicia, porque non sempre foi un tema, eu nunca defendín nese eido a Xunta de Galicia, nunca, pero nin na época do bipartito, nin na época de Manuel Fraga. Nunca defendín no tema dos saneamentos por os agravios con respecto aos concellos de interior. E, no seu momento, xa quedou claro que as depuradoras, cando as puxeron a funcionar, a nosa depuradora principal, a Mala de Prado, que fixe a Xunta de Galicia, a requirimiento noso, non quedaron demasiado ben, polo visto é práctica habitual, porque tamén é certo que a rede non estaba adecuada cunha boa separación de pluviais e fecais. Eso tamén é certo. Pero, por exemplo, na de votos, aí non había ese problema. E máis non están en óptimas condicións. Xa desde que se inaugurou. E a Xunta sabio, por activa e por pasiva. E, por lo tanto, son sabedores de que naquele momento que nos venderon que iban poñer unha depuradora superadaptada ao polígono industrial, pois eu recoñezo que o propio conselleiro daquelas, Agustín, me dixo que no seu momento o que lle venderan desa depuradora tan fantásticas, novedosas que iba a haber, que el, como experto na materia, que non lle parecían tan novedosas nin tan boas, que desde logo, se estuvera sin facer, a faría de outra maneira. Motivo polo que eu que lle dixen, bueno, pois, perfecto, fai un plan para que precisamente arranxala, porque a depuradora de votos desde o minuto 1 non quedou en óptimas condicións.
É certo que iso non pasa só en Lalín, porque a depuración, para que funcione a perfección, primeiro a perfección non funciona, pero despois no interior temos outros problemas, e é que outro día eu fui invitado, pero non puden ir, porque a nós invítanos sempre a temas que teñen que ver co Estado, e veo a ministra de Agricultura e Medio Ambiente inaugurar a depuradora de Vigo, donde meteron 300 millóns pagados por o Estado, pagados pola Xunta de Galicia. Eu creo que o Concello se limitou a poñer parte dos terreos, non sei nin siquiera iso. Quero dicir que eu podo entender que unha depuración dunha cidade de 300.000 habitantes ten que ter prioridade porque, digamos, contamina moito máis que a nós, pero, concho, que a eles lles paguen todo e que a nós, que non nos queiran pagar o mínimo, é o motivo polo que pedimos eso. Pois a Xunta de Galicia fará o que estima oportuno. Nos mandamos ese órdago para lá e esa petición. Gracias. Eu, con todo o respeto que teño por Agustín Hernández, que coñezo hai moitos anos, experto en aguas, teño as miñas dúbidas. Despois de ver outro día no Río Sar, teño as miñas dúbidas. Celia, adiante. Mire, señor Crespo. Pois non teña dúbidas ningunhas, porque vostede era precisamente quen non debía ter dúbidas, porque foi onde empezou el como técnico. El empezou a traballar en Augas de Galicia como técnico, e despois foi o director xeral de Augas, e despois foi o xefe de Augas de Galicia, despois pasou a director xeral. Por lo tanto, Agustín é experto, e non poña vostede o feito de que tivera un episodio donde probablemente non estivo moi afortunado. Non estuvo moi acertado. É unha anécdota, non pasa nada. Pero eu asegúrolle que Agustín si entende de augas, asegúrollo. Estou convencido de que entende de augas. Outra cousa que eu podo entender de dereito é facer unha cagada con un tema de dereito. Non deixa de ser unha anécdota. Non entendo, pero eu podo entender de algunha cousa que podo entender, e, sin embargo, non actuar ben nesa cousa. Eso non quere dicir que el teña descoñecemento. Agustín si sabe de depuradoras, Agustín si sabe de saneamento. Evidentemente. Anécdotas aparte. Celia, adiante. Mire, señor Crespo. 3 minutos. Sí, o agravio é tan grande co este Concello de Interior que os expedientes que xa están teñen nomes e apelidos. O sea, os cartos que están para Lalín non se poden, xa están, non se poden nin modificar, nin levar, nin facer nada en outro lado. O sea, que Lalín ten o seu orzamento, ten os seus proxectos, ten os expedientes perfectos. Isto, para min, que non solo ser mal pensada, pero en este caso teño que ser, ca Xunta de Galicia, moi mal pensada. E non querer facer en Lalín. Non sei cual é a razón, pero cando se licitaron os 10 concellos, os da costa teñen moita presión, que deixaran a Lalín, que xa tiña todo, porque o orzamento das depuradoras, o proxecto, deixalo sin ser prioritario, porque tiñan que ir moi a prisa para meter antes do 9 de marzo todos os proxectos da costa e demais, non costaba nada, e visto como teñen abandonado o interior, meter tamén a Lalín xa. Non quixeron. Eu non sei se sería para que non nos encontráramos con unhas obras tan necesarias en pleno... A ver, os dos móviles... En pleno, non sei, pre-campaña, non sei. O que sí é certo é que desde este goberno, en ese momento, non se quixo, con tal de que isto se faga, non nos puxemos, nin metemos dedos no ollo, esperando a que isto se asilice, que o importante é que se faga. A petición do propio técnico, ademais. Os técnicos decían, deixanos traballar, deixanos traballar. Efectivamente, tiñan moito traballo, a presión da costa é moi grande, e dixo, deixédenos traballar. Eu lle dixen, traballar o que vos sodes os que sabedes, nós os decimos as necesidades, estuvimos con eles vendo as necesidades, vendo todo, eles estuveron vendo todo que hai Lalín. Lalín se necesita xa.
O plan director é urxente e a depuradora de Vilatuxe moi urxente. E a de Prado xa non digo nada. Entonces, eu creo que o que temos é que cambiar, porque estas partes que vostedes solicitan xa están. O único que hai que decir é solicitar que la LIN deixe de estar en no prioritario, e pase a ser prioritario, que liciten xa as obras, porque ahora a costa xa está todo en marcha. Que se poñan, só quedamos la LIN e Betanzos. Eu non vou pedir por Betanzos, como comprenderá, pido solo por la LIN. E la LIN é moi urxente, e todos recoñecen que é algo que hai que facer xa. É unha cuestión de política, de decidir la LIN que vaya como prioritario. Pedimos, polo tanto, nos imos apoiar a moción do Grupo Popular. Bueno, perdón, nos teníamos que abster porque isto xa está, estes puntos que efectivamente, ao mellor se faláramos, que ao mellor foi un fallo de non falar. Perdón. Non. Celia, deixame un segundinho. Tiña, sí. É que estaba falando ca Xunta. Eu, en todo momento, estuve falando con Aguas de Galicia. Menos co director, que non nos deu... Nos propoñemos unha visita. Unha transaccional na que se incluya dentro do texto do Partido Popular de que la LIN pase a ser prioritario. Supoño que non terán ningún tipo de problema con isto na moción. Dito iso, tamén quero decir que hai un ano a concelleira entra no meu despacho e dime, teño unha chamada de técnicos da Xunta de Galicia dicíndonos que hai estes fondos para la LIN, ti sabías algo? Eu evidentemente non o sabía. E resultou-nos curioso que ni na época de transición entre o goberno anterior e este goberno que non se nos comunicase unha cuestión tan importante. Tamén é certo, creo que xa o repetín en outra ocasión, ou xa o dixen en outra ocasión, estou non repetindo agora, mellor dito, que o técnico pídenos que non fagamos política con este tema, que non quere que se paren sigo, digo porque estaba intentando falar con vostede sin problema, non, pero eu espero. Pídesenos que non fagamos política con este tema. Nós no goberno decidimos non facer política con este tema porque é unha chega importante que pode solucionar cuestións básicas para os veciños. Por eso, como moi ben enunciou a concelleira, despois de conversas que tivemos estes días precisamente coa Xunta de Galicia a este respecto, sorprendeunos esta moción, porque quere decir que evidentemente estamos nos últimos capítulos antes de que este investimento empece a ser certo, investimento do que, como vostede sabe, nunca nos dixeron absolutamente nada, que nos enteramos por terceiros e por absoluta casualidade. O cal, eu creo que, a ver, como vou dicir para non agrear o pleno, que se podía ter feito de outro xeito, por así dicilo. Nós, para votar isto a favor, que teñamos decidido absternos, porque levamos facendo este traballo, concretamente Celia, cos técnicos da Xunta, xa bastante tempo, para votar a favor o que pedimos, unha cousa que creo que é básica, que pode apoiar todo o mundo, é pedir que, despois de que la LIN, sorprendentemente, deixou de ser prioritario, exixirlle a Xunta de Galicia que la LIN pase a ser prioritario. É o único cambio que pedimos para poder votar a favor desta cuestión. Se o teñen a ben, pois vostedes dirán. Eu, cando Celia estaba falando, pois non tiña ningunha dúbida de aceptar esa transaccional, porque me podría parecer razonable, pero despois da brillante intervención do alcalde, como sempre, querendo puntualizar, pois non lle vamos a aceptar esa transaccional, voten o que lles dé a gana. Eu podo lle asegurar que dito, escoitado o que dixo Celia con respeto, e creendo que é certo o que contou, creendo, eu vou me persoar na Xunta de Galicia porque eu sei que os problemas que hai en Augas de Galicia. E ese problema non o tedes vos solos, teñeno todos os concellos e tiñámoslos nos antes cando gobernábamos. E precisamente voume a documentar persoalmente con este tema e falarei ca conselleira e falarei co director de Augas de Galicia e traerei información nese sentido. Por qué? Porque, a ver, é que non lles queda máis remedio que facelo, teñen que facer si ou si. Se non nos meteron de prioritarios, agora somos prioritarios, é dicir, é que non queda outra, porque isto termina no 20, no 20 teñen que ter todo licitado. La LIN deixou de ser prioritario. Tiña que terminar, olvida. Agora, os que son prioritarios xa están tramitados, por lo tanto, todo o que queda xa é prioritario. Por lo tanto, eu non entendo que faga falta eso, porque todo o que queda é prioritario. De todas maneiras,
eu me comprometo a facer unha xestión ca Xunta de Galicia nesta materia e a información que saque si a farei pública, pero si ya direi á concelleira. Si ya direi á concelleira porque hai algunhas cousas que me extrañan. Sei que siguen sin querer facer seguro o tanque de tormenta, seguro. Seguro que siguen sin facendo. Non, seguro. Sei que o siguen facer porque foi unha loita que técnicos especializados me decían que era imprescindible. Ali os da Xunta sempre foron un pouco razos, pero bueno, eu manterei unha conversa con eles a raíz desta moción e intentarei que se cumpla a moción. Non vamos a aceptar a transaccional por o que nos brindou como quen dando a entender de que de alguna maneira, pois sorprendentemente, sempre di sorprendentemente, e nós non fixemos ninguna xestión en contra. E máis, no seu momento, sí, pero o que dixeste era como que agocháramos información. Nós, cando nos marchamos daqui, non sabíamos nada deste plan. E iso prometo pola miña honra, de que nós, cando deixamos aquí, sabíamos, mira, este plan é centros máis que quedaron solicitados, e aquí virán ou non virán, algún ben e outro non. E cando se enteraron? Entonces, nós, cando nos enteramos, asegúrolle que cando houbo a transferencia de poderes, nós deste plan non sabíamos que se estaba aprobado ou non. Pregúntolle cando se enteraron. Non sei agora cando nos enteramos cando nos enteramos. A mí se me pregunta agora cando me enterei, teño que dicir que non o sei. Se quere que yo conto unha mentira, conto ya, non o sei. Claro. Pero o que yo seguro é que vostede o que dou a entender, por eso non lle acepto a transaccional, é que como quen que nos agocháramos información. Bueno, pois non acepta a transaccional de que poñan prioridade a la LIN. Non, vamos a poñer prioridade, non se preocupe que vou me encargar eu do que lle poñan prioridade. Bueno, pois non se acepta a transaccional de que se poñan prioridade a la LIN. Pero o motivo é ese, o motivo é a súa intervención que a fixo magnífica a concelleira e a vostede cagou unha predicación unha vez máis. Recórdelle o director de Aguas de Galicia que se lle solicitou por escrito unha entrevista para agilizar isto e ni nos recibe ni nos contesta. Entonces dígalle que, por favor... Si che vale de consuelo, direiche que o problema é que hai unhas augas de Galicia e todos os alcaldes teñen problemas con eso e teñen todos peticións, pero todo de Galicia, porque a min consta que incluso alcaldes do noso partido, cando hai algunhas reunións, falan deso, pero quero dicir que é un problema de que non dá atendido a todo o mundo como quixera. Non é de mala fe. Moitas gracias. Porque eu asegurolle que nas nosas reunións internas hai alcaldes que se queixan. Votos a favor da transaccional? Digo, propuxamos unha transaccional. Pero hai que votar a transaccional? Sí. Dixo o secretario que sí. Como votar a transaccional? Se non estamos de acordo con a transaccional, que vamos a votar a transaccional? A moción é nosa. Isto é o cachondeo. Pero... Cando se presentan as enmendas, hai que votarlas antes. Si, ten razón, Pincho. Pincho, se quere rectificar... Bueno, se vostedes queren votar en transaccional, nós non temos inconveniente. Se quere rectificar, non hai problema. Pero, que transaccional se non aceptamos? Pero hai que votar eso, Secretario, eu non teño claro que haxa que votar a transaccional, pero bueno, se vostede di non hai problema ningún, A ver, eu non teño un convite en votar a transaccional. Pero nos explicamos polo que non. Entón, eu que digo é que a moción é nosa, vostedes propoñen unha transaccional que nós non aceptamos, entonces votas a moción, non se pode votar a transaccional. Perdón. Se un grupo presenta unha moción, non vai nunha dirección concreta, entón, emendaña, entón, a súa moción pasa a decir o contrario do que quería. Digo porque non sente precedente, que neste caso a min... Bueno, a ver... Perdón. A moción é de quen é? Paco, perdón porque o pleno dirixo eu. Perdón a todos, retiro a petición de votación da transaccional. Seguinte punto. O sea, votos a favor da moción, veña. Votos en contra. Ningún. Abstención, grupo de goberno. Seguinte punto. Mira que rápido se acabou. De todas formas, habería que sabelo para posteriores cuestións isto. Bueno, non é o momento ahora. Non é o momento. Seguinte punto, por favor. Sí, pero hai dúbidas porque eu podo fazer unha proposta. Seguinte punto, veña. Pero de todas formas, deberíamos saber isto. Se non hai un regulamento, aquí non temos as que son de fondo, ni as que son parciais, ni as que cambian o fondo, claro. Señor secretario, proceda co seguinte punto.
Ten razón Paco Vilariño. Por favor. Punto número 12. Moción do Partido Popular para apoiar a proposta do Concello de Paradela para que a don Jesús Mato Mato lle sexa outorgada a medalla Castelao. Teñen 8 minutos. Ben, non me van facer falta os 8 minutos. Simplemente, eu teño que dicir que isto chegou a min de casualidade. De casualidade porque o cura don José, o cura actual de Maceira, me comentou se eu tiría inconvinte en firmar un escrito de adhesión ao de Jesús Mato, se o conocín. Eu dixen, home, pois non só o conocín, sino que o tratei. Pouco, pero o tratei, porque... Víctor Portomaña non tivo que ver en isto, digo. Como? Víctor Portomaña non tivo que ver en isto. Digo, eso de Paradela. Non, estou falando desta moción. O mellor sí, pero eu non o sei. A ver, non, se eu estou a favor. Eu non o sei. Entón, a min que me dixo foi o don José, o cura de Maceira, e de Castro, pois comentoume se tiña inconveniente en adherirme a unha petición para que lle deran a medalla Castelao a este home. Eu dixenlle, home, non só non teño inconveniente en adherirme, senón que, eu se quere vostede, levo a pleno, porque é unha persona que a min constame que era querido en Lalín, o mellor moitos dos que estades aquí, pois ou non estabades, e non o coñecestes. Eu era un crío porque eu recordome que ainda non estaba no seminario, estaba no Sagrado Corazón, cando ele era cura de aquí, e ele viña polo Sagrado Corazón, etc. Era unha persona moi dinámica, moi emprendedora, e sobre todo que era un luxo para Lalín. Que ocorre? Que despois o que ocorreu é que o Obispado tentouno que a dirección da COP en Lugo, era a dirección da COP en Lugo, era a mesma COPE que agora, pero de outra maneira, obviamente, naqueles tempos. Non, era de outra maneira, me refiro naqueles tempos, pero non o digo con sentido peyorativo. Quero dicir que era importante, porque a COPE de Lugo era máis importante que outras COPES que había en Galicia. El, como lle gustaba ese mundillo, pois aceptou, marchouse daqui. A verdade é que con bastante mágoa, porque era un dinamizador social importantísimo, montou unha coral polifónica, a Polifonía de Lalín que se chamaba, montou a emisora primigenia que houbo antes de que despois tío Xanete fixera o resto. En definitiva, que era unha persoa que estaba en todo, calquera organización que había para facer calquera evento, ali estaba don Jesús. A verdade é que era un fenómeno. Era un fenómeno e que lle quería todo o mundo ben, hasta certo punto teño que decir que lle querían demasiado ben, e non se me entenda mal, porque tamén lle querían que ás veces o falar moi ben dunha persona xenera un pouquiño de resquemor no contrario. É normal, pasa incluso nos grupos políticos. A mí pasa moito. Pasa nos grupos políticos de que ás veces falar moi ben dunha persoa pode resultar negativo. Non, sexa como fore este santo varón, porque é un santo varón, ten méritos máis que suficientes para ter a medalla Castelao. Eu lembrome que no seminario el andaba ali por Lugo, se non dirixía a COPE exactamente, pois estaba ali facendo as labores propias deso. Era unha persoa ali querida, e os de Lalín tiñamos a orgullo de que ter un cura que non era de Lalín, pero que era como se fora de Lalín, e que lle quería moito a Lalín. Naquel momento, vos que sodes uns noviños nesa materia, empezaba a funcionar, vámonos reservar Antonio Rodríguez e máis a Concelleira de Medio Ambiente e eu, o de noviños que estamos xusto na seguinte fase, pero xusto, pois, bueno, e Manolo de Castro, que é máis vello que a min, tamén nos vamos a reservar, pero daquelas empezaba a música folk, que era un fenómeno, que empezaba a música folk con E Fuxan os Ventos, foi un dos grupos primigenios que realmente lle dou un nome con mayúsculas ao folk galego. Esa canción de Fuxan os Ventos dos Agoreiros, a letra e a música é deste home. E despois Fuxan os Ventos, que para vostedes seguro que lles di moito máis Berrugueto ou Milladoiro, pois, bueno, eu non digo que sean sucedáneos, pero si son fillos adoptivos desa primeira etapa onde os que nos gustaba o folk presumíamos de que unha persoa que tiña que ver con Lalín que estaba en primeira fila. En definitiva, conto a anécdota esta de Fuxan os Ventos porque tiña unha relevancia moi importante en Lugo,
Despois, cando fixan os ventos, pois se desfixo e se fixo a Quenya, segueu con Mini e Mero, tamén na Quenya, e, en definitiva, como musicólogo, como intrépido traballador no ámbito social e tamén no eclesiástico, que, como digo, é unha persoa moi respetable nese sentido, que é certo que non lle gustan os homenaxes, é certo, comentaba Daniel González Alén, de que el mesmo lle comentou que non lle gustaban os homenaxes. Neste caso foi o Concello de Paradela, que é o seu concello onde ele é fillo ilustre, e máis o Orfeón Lucense que dirixeu el nun tempo, os que quixeron poñer en marcha esta iniciativa. Entón, eu íbame sumar a nivel particular, por como pideu o cura don José, e logo foi cando dixe, mire, eu se quere levo a pleno porque ao mellor ten unha aportación, ten unha defensa máis importante de cara a eso, e dixome que lle parecía perfecto, motivo polo que decidí traerlo aquí e non ten outra explicación. E non lle busque nin outra explicación, nin non sei por que dixeches do Portomeño, porque realmente non o coñezo. Non digo porque é de Paradela, por iso digo, está ao lado de Taboada e todo eso. Bueno, é o mesmo, non pasa nada. Digo que mellor non viaxe a Sevilla, pois falaches de eso, que pareceme lexítimo. Bueno, viaxe a Sevilla, falamos de todo, hasta falamos de vostede. Aplaudiches. Aplaudistes ali tamén. O mellor lle digo que hasta me consta, pero bueno, non quero meterme en camisa de varas. Eso sempre ten que dicilo vostede. Bueno, veña. Que probablemente algún dos 5 que íbamos ali, pois seguro que era... Sí, a mellor en esa furgoneta algún amigo tiña, Sí, sí. Bueno, vamos a ver. Eu non digo, desde logo non tiña por que ter enemigos, Non me dixeron Outra nada. cousa que tiñera era contrarios políticos. Enemigos non, Non se preocupe que non me dixeron nada malo. Non, preocupome moitísimo. Non digo como é tan susceptible, non sei, en esas viaxes, o mellor, o que sei. No, porque sempre que... Mire, eu non é que sea susceptible nesas viaxes. Tócame a min agora. Decirlle que en esta cuestión o goberno decidiu dar liberdade de voto, bueno, liberdade sempre hai, pero digo, liberdade de voto aos membros do goberno. Sí, pero despois xa te paso agora, non te preocupes. É que... Non, e aparte considero que o momento que dixo que é moi interesante. O sea, que ahora mesmo che paso o tema. Eu estou totalmente de acordo coa exposición que fixo o señor Crespo, e o grupo de compromiso súmase ao que di, en este caso, a redacción da moción, e a apoiamos, e non lle imos dar moitas máis voltas, porque considero que máis que ha caído. Non me fagas saludos así que me poño nervioso. Digo, porque salenlle moi naturales, ademais. Digo que... Deixe-me rematar, por favor. Non, en absoluto. Nunca pensei eso. Pero digo que lle saliu moi natural ese saúdo. A ver, hombre, deixe-me rematar que eu deixelle falar, vale? Da oje de todo eso. Eu nunca tive en ese concepto de vostede de eso, non se preocupe. Bueno, veña. A ver. Que asumimos o que está dicindo e que, polo tanto, consideramos que ha caído esta mesa. Tamén quero decir que eu considero que se Castelao levase e levantase a cabeza e vese a media de xente a que se lle dá as medallas Castelao, o mellor moi contento non estaban. Non é o caso do que estamos falando. Estou dicindo que non é o caso do que estamos falando, acabo de decir. Pero que son medallas, en xeral, bastante prostituídas, a meu modesto entender, e que seguramente se Castelao, insisto, levantase a cabeza, algún salía correndo do templo, por así decirlo. Pero que en este caso non é, eu creo que está máis que merecida. Paso a palabra un minuto se queren falar o resto de portavoces do goberno. Un minuto nada máis, Nico. Perdón, Juan José Cruz ahora, sí. Polo que vexo, dixo vostede que daba libertad de voto, como non pode ser de outra maneira. Iso quere decir que o grupo de goberno, o cuatripartito, que non vai votar xunguido. Non o sabemos, sinceramente non o sabemos. En principio, eu quero advertir, tendo en conta que compromiso dixo vostede... Que vai constar na acta que alguén non está a favor. Eu simplemente quero que sepan, que saben quen é Mini e Mero, íntimo amigo deste caballero, saben onde foi alcalde algún deles, é dicir, e que tamén quero que sepan que a ver se pensan que eu sou unha persona vinculada ao PP. Eu creo que é o máis político que eu coñezo. O mellor hasta falamos con Mini e Mero deste tema, o sea que non... Señor Cruz, adiante. Quero decir
falamos. Eso, quero dicir, para que... Eu voume referir ao Bloque Nacionalista Galego e máis voume referir... Que vai votar a favor, hombre, estate tranquilo. E máis voume referir a PAC. Eu creo que votan todos a favor, home. Eu creo que votan todos a favor porque as incongruencias cada vez páganse máis. Sería imposible que votarades en contra de alguén. Xa eu non tiven a sorte de conocelo, pero se faz un breve repaso da hemeroteca e de diferentes postulados e premios que se lle deron xa a este home, eu creo recordar, se me equivoco, que é premio Moncho Valcarce. E se é premio Moncho Valcarce, Paco Vilariño ten que votar a favor. Voulle aclarar rapidamente, que non se lle pase por encima que hai certas cousas que, se queremos ser congruentes, que creo que neste pleno unha das persoas máis congruentes son eu. A PAC pode facer o que queira, porque se son de Podemos, pois, bueno, a PAC sí que xa non teño tan claro se aquí Lara anda pola Marea, ou anda por Podemos, ou anda por Anova, pola FPG, ou por Avante, ou por a Xeira, que Xeira sí que cheira. Eu quen me dera que moitos dos que escoitan este pleno pincharan en internet Xeira, porque xa se olvidou todo o mundo de Manolo Iglesias e de Chuspato, e xa se olvidou todo o mundo de Xeira, e de algunhas persoas como, creo recordar, María Osorio. Aquí pasaron moitos persoeiros, e os máis parvos somos os que agora repetimos non sei cantos persoeiros neste momento. Por lo tanto, o gallá que algún amigo, algún asesor recurte esta intervención, porque o gallá moitos dos lalinenses pinchen en Google nomes que acabo de citar aquí. Chámame moito a atención que, lendo artigos que leín por ler, Luis Latorre Real di textualmente: publico este artigo en galego neste blog como primeira vez que publico en galego neste blog en homenaxe a este home. Chamoume moitísimo a atención esa afirmación. De cara aos medios de prensa, dicir que si foi un home tan importante para Lalín e tedes a ben publicitar, obviamente, que se lle dé a medalla a Castelao, creo que son cousas, non sei se que estou de acordo co alcalde, son cousas magnas e creo que todo o pleno está de acordo. Creo que os medios de comunicación poden facerse eco de que a xente que queira apoiar a estes postulados pode dirixirse ao email historias@desdelugo.es e aí mismo daránlle un anexo para firmar e escanear, firmar, enviar, e sería como un apoio máis. Repito, calquera persoa lalinense que se sinta na obriga ou na emoción ou que se sinta partícipe de querer apoiar a este párroco que eu non coñecín, ou creo que non coñecín, que eu tamén estuve no seminario e si que a copa algunha vez fun ali, pero recordo a don Mario e non recordo para nada a este señor. Repito, quen queira apoiar a iniciativa pode facelo poñéndose en contacto en historias@desdelugo.es. Chámame moito a atención tamén que desde logo, claro, como non van a apoiar maioritariamente os galeguistas de Lalín a alguén que potenciou e dinamizou Fuxan os ventos. E creo aí, Pepe Crespo, que te equivocas moitísimo. Este goberno é moito máis de Fuxan os ventos que de Berrogueto. Eu aí creo que eres un profano na materia. Vouche ter que dar un pouco de leccións magistrales de musicoloxía. Eu digo, máis novos, Fuxan os ventos era da miña, cando empezaba o folk fuerte, presumíamos de que nos gustaba moita música folk. Ante a intensidade do debate... Eu creo que aí eres un profano na materia. Pero, bueno, esa é unha broma. Sí que me chama a atención... Un minuto, quedalle, gracias. Quedame un minuto. Non teño dúas intervencións. Veña, en esta quedalle un minuto. Bueno, pero creo que é moi importante outro dato que se nos olvida neste pleno, e din que é o creador de Cáritas Interparroquial de Lugo. Paréceme un dato importantísimo a ter en conta. Paréceme importantísimo que o BNG e os galeguistas
voten acorde como se votou con Moncho Valcarce, e dicir que hai moitos curas que loitaron no franquismo, e este cura non digo que loitara contra o franquismo, pero sí que se lle pode recoñecer que fixo apoloxía da cultura galega no franquismo, como moitos outros curas. Son familiar de cregos, de xente que emprega o galego nas homilías, polo tanto, meréceme un respeto desde o punto de vista galeguista e unha valoración positiva. Algo máis, señor Crespo? Non, eu creo que está todo claro. Feito perdón, é que quedara de darlle un minuto ao resto de portavoces do goberno. Perdón, un minuto. Bueno, desde o Grupo Socialista, eu evidentemente non coñecín a Jesús Mato, non coñezo a Jesús Mato. Chus sei que así, de neniña, de nena. O abuelo era un bo amigo dele. Sí, xa sei. Pero deixeme falar, porque eso tampouco pode ser o que pensara meu abuelo, que non vive, non pode ser a motivación do noso voto, desde logo, como vostede poderá comprender. Creo que Chus sí que conoceu moi pequena, non? Chus moi pequena. Entonces, estuveme informando, e si é certo, é unha persoa con méritos, unha persoa bastante comprometida cando estuvo na LIN, e que fixo moitas cousas e moitos eidos. O que me preocupa, é dicir, non imos votar a favor, non? Pero o que me preocupa é certas motivacións de traer algunhas cousas a pleno que para algúns son ideolóxicas cando se trata que extremos nós, e no caso de vostedes traen unha persona da COPE promovido por alguén da Iglesia, como vostede dixo, que foi don José, tamén, que o coñezo, desde hai moitísimos anos, don José sí que o coñezo, e tal, e agora dicir que o que traemos nós é ideolóxico e o que traen vostedes non. É dicir, nós imos apoiar exactamente igual isto pola persoa que é, non falamos de ideoloxía da persoa, vale? Non falamos de, sino das motivaciones ideolóxicas que atrouxeron aquí este pleno por vostede, vale? Por vostede, é dicir, quen lle motivou todo isto. Vale, dito, espera un segundiño, dito outra cousa, o procedimento das medallas Castelao non é este, vale? Non é... Non funciona así. Non funciona así, vale? É dicir, que sí, por eso quero dicir, non? Lara, tes un minuto tamén. O problema é que isto non ten ningún tipo de trascendencia porque non se fan así as medallas Castelao, teño entendido. Adiante. Si, é que se vai a ester son eu. Por varias razóns. En primeiro lugar, polo que acaban de decir os meus compañeros, o sistema das medallas Castelaos non é así, non é igual que ocorre na Real Academia Galega, por exemplo, non hai petición popular, é un xurado que decide. E por outra parte, eu non teño nada en contra deste José Mato, de Jesús Mato, perdón, para nada, pero sí que hai unha cousa que me molesta profundamente, e é ter que darlle un mérito a alguén por ser boa persoa, unha cousa que profundamente me molesta, porque, en primeiro lugar, este señor era cura e, obviamente, estaba a favor do réxime, non hai que mirar máis as datas nas que esta persoa actuou, nas datas nas que tivo a radio parroquial e as datas nas que formou a coral polifónica. E teño un familiar que xa faleceu, que formou parte desa coral, é dicir, falo con coñecemento de causa. Entón, eu non, como decía, non teño nada en contra desta persoa, vou me abster, non vou votar en contra, pero para min, e para o meu grupo, non é meritoria para unha medalla Castelao, polos motivos que xa expuxen. Gracias. Paco? Si, nada, moi breve. Bueno, unha cuestión, non? Se quixera consensuar algo de verdade e evitar que certas intervencións se fixeran nos planos que se están producindo neste pleno sobre esta persoa, pois falaríase antes, non? Eu digo isto como reproche porque xa non é a primeira e a segunda vez que isto utilizamos uns contra outros e ao final estamos falando de nomes e apelidos concretos que seguro que se está coitando este pleno alucinan con certas cousas que aquí se poden dicir cando estamos discutindo sobre unha persoa en concreto. Eu vou analizar esta persoa como BNG é moito máis alá da súa figura de cura, obviamente eso non é meritorio de ningunha medalla, e si co papel, e dicía vostede, non me do pensando que nos íbamos votar en contra, eu falei con Mini, obviamente, sin da comisión, e foi o que
das comisións informativas e foi o que fixe, non? E desde logo a argumentación que me dá a mí, que é unha persoa que o coñece moitísimo, por certo, polo que ele me decía, é máis que positiva, non positiva, é máis que positiva respecto á súa faceta cultural, o seu compromiso incluso co idioma, e, bueno, temo, por exemplo, da radio, no ano 60 algo que me decía, quero dicir que era unha persona destacada. Ben, nós imos apoiálo sin dúbida, imos apoiar algo que, imos apoiar algo que non sabemos o que, por que? Vamos a apoiar que esta persoa se lle dé esta cobertura, pero a unhas medallas que están máis que politizadas, que esta, vostedes saben que non é vinculante para nada, é unha declaración de intencións, por chamala así, non lle queremos contrarrestar importancia, pero que desde logo, igual aquí tamén, e non neste caso, porque sería deturpar o que habería que ser bastante críticos con este galardón. Señor Crespo primeiro, despois ti. Señor Crespo... Bueno, perdón, prefires pechar, Juan José, adiante. Bueno, pois decido eu, Juan José, adiante. Bueno. A ver, pero que... Con todo respeto, decido eu, Juan José. Vale, disculpa, está claro que a PAC veselle o plumeiro, logo para a próxima moción vou traer aquí igual que trouxen a de Albor, na que máis tiven, quero recordar que máis tiven e que tuvo unha certa trascendencia, vou logo traer unha moción para poñerlle un rueiro a Méndez Ferrín, outro un rueiro a María Osorio, e tamén, deixeme falar, por favor, unha calle, unha rúa, e vou traer outro rueiro para poñerlle unha rúa a esta asociación juvenil da FPG, que agora creo recordar que era Xeira. Voulle poñer tamén unha calle a Xeira, ímolo votar aquí, e ademais de Xeira, ímos votar a ver se Manolo Iglesias e Chus Patos son merecentes de outra, eles dous tamén, porque son xente que recapacitaron e fixeron unha gran investigación sobre a memoria histórica. Entón, vou promover tamén a ver se este pleno vota a favor ou non vota destas persoaxes que poden ser interesantes e que poden ter unha trayectoria ademais de galeguista, polo que eu vexo, tamén cunhas certas controversias que pouco a pouco, segundo se vayan achegando as eleccións, se decido continuar en política, aquelas persoas que queiran ter as miñas valoracións van a ter nos meus perfis sociais. Que pouco respeto a este pleno e o que representa dos lalineses. É increíble. Señor Crespo, adiante, por favor. Vostede que xe o ten, señor Crespo, adiante. Oye, si estamos falando de ideoloxías... Señor Crespo, adiante, por favor. Gracias. Gracias. Pidolle un turno breve, se ten a máis. Arco que se vote a favor, xa sei que o acordo plenario de Lalín non é vinculante, e tamén eu podo entender que o que queira absterse, como é o caso da concelleira da PAC, se absteña, pero, concho, tamén habría que buscar outros argumentos, non os quedou, porque que diga que vostede que conviveu na época franquista, home, claro, é que todos os que había nados naquele momento non lle quedaba outra, porque había unha solución que era emigrar, non había outra. Por lo tanto, eu creo que este crego ten pouco que ver ou nada ca ditadura, máis ben o contrario. En todo caso, respeto o seu posicionamento, creo que iso é froito de que non coñece ben a persoa, neste caso de Xesús Mato, e chámame a atención que diga que lle parece mal que digamos que hai que darlle unha distinción por ser boa persoa. Non, ao mellor entendeume mal. Ese home fixo moito ben social, moito ben social. Boa persoa, dixo non a maiores, pero eu non digo que por ser boa persoa lle haxa que dar ningún agasallo. En todo caso, a parte de que me consta que é boa persoa, pois o mérito é outro. O mérito é o que leva feito na súa trayectoria vital. É un home con 85 anos e, polo tanto, eu creo que ten méritos sobrados incluso para que aquí, cando se den as circunstancias, poidamos pensar en algún tipo de agasallo para él, cando se den as circunstancias corporativas
necesarias e nos podamos poñer de acordo, porque eu creo que esas cousas, se se dan, debíamos estar todos de acordo, todos os grupos políticos, se é posible, e, por lo tanto, neste momento, non se dan porque non estamos. E non estamos, non é por botar a culpa a ninguén, pois non estamos e non estamos, punto, pero non hai que botar a culpa a ninguén. Para pechar o tema, decir, bueno, creo que as posturas están, ninguén lle resta ningún mérito a Jesús Mato, aínda que se absteña, simplemente o que se está a decir é que se considera que para este tipo de distincións o mellor hai que valorar outro tipo de mérito, senón, bueno, suscribo o que dixo Lara, aínda que eu voto absolutamente a favor. Punto 1. Punto 2, aquí pactamos distincións, follas de carballo, en algunha das cales vostedes non votaron a favor. Quero dicir, non todos. E non pasou nada, pero sempre intentamos este tipo de echar un acordo porque afecta a persoas que están aquí, e como o tema de Rafael, o comisario que trouxo para aquí a comisaría, que lín as declaracións que fixo vostede onte, doi toda a razón, hai que facerlle esa homenaxe que aparte ten moi merecida, que esta é a miña opinión tamén, en eso ten toda a razón, vale? Aparte non sería eu dubidoso con respecto a esa familia tampouco. E decirlles que para este tipo de distincións e para, incluso, para cuestións como os das rúas, insisto que temos que partir sempre do consenso. E eu creo que o mellor, que en un momento dado, hai momentos mellores e momentos peores, en un momento dado que a relación entre o goberno e a oposición non sexa boa, hai momentos bons e momentos malos, é verdade. Determinado tipo de circunstancias teñen que estar por encima de que en un momento dado podamos estar cabreados entre nós, incluso chegando a estar cabreados no personal, non? Para este tipo de distincións, porque se vostede me chamase a min ou a calquera membro do goberno co que se sentise máis cómodo e diga, mira, queríamos facer isto tal, sabe que non iba a haber ningún tipo de problema, era unha proposta que partía de todos, e seguramente o señor Mato, que non quere recoñecementos, que me consta que non os quere, pois estaría máis contento tamén, non? E isto é así. Non é un reproche, quero decir que intentemos facer este tipo de cuestións, dámonos unha chamada e dicir, oye, queremos isto tal. E creo que de momento, en ese sentido, menos co da Comisión do Rueiro, non houve ningún problema para chegar a acordos en distincións, vale? Aí hai outros matices, vale? Xa falaremos despois deso. Pero, bueno, non lle vamos a dar máis voltas, e o meu recoñecemento como alcalde para Jesús Mato faltaría máis, non? E máximo respeto, ademais. E tamén desexando que lle den o mellor, en vez da medalla Castelao, unha medalla de ouro de Galicia, que eu creo que son bastante máis respetables que o que se está facendo coas medallas Castelao, que son cousas diferentes. Pero votamos a favor, votamos quen queira a favor. Votos a favor? Votos en contra ningún, unha abstención. Seguinte punto, por favor. Por iniciativa dun veciño de Dozón. Esto. Un veciño de Dozón, dixo yo vostede. Punto número 13. Moción do conselleiro non adscrito relativa á construción dun edificio ou centro multiusos para a banda de Moimenta. Ten 8 minutos. Está sobradamente debatida. O alcalde anunciou en pleno de que a banda de Vilatuxe iba a ver subsanada as súas demandas a través da compra dunha finca cercana, paralela ao que é o auditorio de Vilatuxe. Quero enfatizar na miña intervención, e repetireino, se me acordo 3 veces, de que a banda de Vilatuxe é a banda que a día de hoxe merece maiores esforzos de apoio polo seu traballo incondicional e moitas veces altruísta que a día de hoxe siguen facendo, e con profesionais de primeiro nivel. Xa sería aburrir decir todas as actividades que fan e todos os profesionais que veñen aí no campamento de verán de primeiro nivel, con estudios superiores e diferentes traxectorias que son non discutibles. Polo tanto, enfatizar que isto é unha moción polas bandas do rural, unha moción na que eu sempre quixen dar a ver que Vilatuxe era e será, mentras estean demostrando o traballo que están facendo, a banda que máis defenderei
polo precario das aportacións que tuveron históricamente. Fora desto, dicir que unha vez que se presenta a idea de que se vai comprar esa finca anesa por certos problemas que puderon xurdir técnicos para a colocación dunha caldeira pola perda dunha subvención, colaboradores meus viron o momento que era oportuno de facer a demanda para Moimenta, unha demanda que consideramos moi asumible e realmente creo que sería unha das obras pioneras deste mandato, unha obra pionera para o rural, porque este goberno prometeu que iba a ser un goberno de rural, e creemos que esas aulas que se fixeron en Moimenta, e non me malinterpretes, Paco Vilariño, non quero que me malinterpretes, creo que na nosa relación é fluida e boa. Recordo perfectamente cando nun pleno, estando no goberno, me dirixín a ti e dixeches, bueno, non hai fondos, non se poden facer esas aulas, acabastelas facendo, o traballo, pouquiñas cousas da miña presión se foron facendo, pero no debate político está, e se está dentro do debate político, tarde ou cedo, este concelleiro estea ou non estea en política, se irá intentando opinar, si pode, e lle deixa a prensa, e, desde logo, se non lle cerran as redes sociais, que creo que van a ter moi difícil para cerrar máis. Esta obra que se pide é unha obra que se pide porque, xa vos dixen e reitero, empezas a facer un traballo interesante en Moimenta, está un traballo que hai que apoiar. As aulas son precarias de todo, antiguamente os nenos estaban estudiando nos baños, xa non é só que non, para facer a broma, dicíame hoxe a mañá un asesor, dicíame, bueno, pois se non tes a suerte de que xa leven adiante, polo menos pide que realmente o que non queren en Moimenta son duchas. Sinto profundamente ter que atacar ao PP, porque obviamente o PP foi o grupo que me apoiou maioritariamente e que fixo ver que este persoeiro non era extravagante, que algunhas ideas das que tiña podían ser realistas, pero sí que no seu momento creo que cualitativamente a obra de Moimenta non foi acorde coa traxectoria naquel momento do que era a banda e cos pulos que levaba a banda. Eu creo que a banda de Moimenta tiña unha traxectoria cultural. Si hoxe Román Rodríguez reconoce que o baile, non recordo ahora ben como define o baile galego, pois eu creo que a banda de Moimenta e a traxectoria do arquivo que hai na banda de Moimenta, que eu tamén intentei loitar por a digitalización dese arquivo con xente cercana a vos e non foi posible. Bueno, a miña crítica no seu momento que agora fixo a Rafael Cuiña é que sí que hai unhas eivas nese auditorio que hai que susanar e, bueno, esas goteiras pois tamén haberá que susanalas. Pero, máis alá de todo isto, dóeme moito ter que facer crítica do PP porque, obviamente, imos da man en cuestións que van pola ben da veciñanza. Teño as miñas serias dúbidas de que o goberno se quería sentar conmigo para algunhas cousas que non teño claro cales eran. Non sei se o medo é libre ou non é libre. Rafael Cuiña, sigoche dicindo de que cando sacaches esa foto interesada conmigo eu non podía ceder ante unha foto de neno bonito, de neno que quere quedar ben. Eu houbérame sentado contigo para falar desto, non me tuveches ningunha chamada para comigo para falar desto. Vexo que votades en contra nas comisións informativas. De fotos estamos cheos, Rafael, e que vaya por diante que non teño nada en contra túa, pero o pasado e a hemeroteca e os ataques da túa familia sobre a miña persona e teus foron fuertes. Polo tanto, entendo que agora é a capricho, como eu tuve que facer unha limpieza nese momento da miña imaxe, porque obviamente podémonos entender como políticos, pero como persoas quédanos aínda un largo camiño para entendernos. O gallá que poida ser. E eu non escribo a historia está escrita. Ti, cando queiras construir
o teu futuro político construío día a día. E telo que construir apoiando iniciativas como esta, iniciativas que son polo ben dos veciños, iniciativas que van a apoiar múltiples parroquias. Línas aquí e volvo a saler, hai nenos estudiando nesta escola de música de galegos, de Palio, de Erbo, de Filgueira, de Cercio, de Moimenta, de Lalín, de Cadrón, da Xesta, de Carballeda, de Goiás e tamén nenos de Golada, de Esperante, de Berpellós. Mira, Rafael, si queres volvemos a sacar hoxe unha foto xuntos, vota a favor desta moción, séntate comigo se queres a falar de cousas construtivas para Lalín, non lle fales mal aos veciños, Rafael. Porque a min tamén me costa moitas veces manter a paciencia, pero a xente que te chama, fálalle ben. Eu teño reiteradas pantallazos e conversas túas con xente que obviamente non podo publicar porque están terceiros, pero o meu humilde consello, debémonos tranquilizar, e ti debes te sentar con este humilde concelleiro a intentar negociar estas cousas. Non saques esa foto interesada para decir que estamos arreglando. Que estamos arreglando? Que fixeches do que eu che propuxen? Non che parece unha boa obra? Non che parece unha boa obra dotar de un multiusis e de unhas aulas decentes para que esta xente que está aí apoiando altruistamente e con grandes titulacións que poidan seguir facendo o seu traballo? Obviamente, dentro da moción... Déxame só un minuto, por favor, só un minuto. Obviamente, dentro da moción que non correxín, pois hai cousas como o do plan concellos, pois agora habería que cambiálo, probablemente enmendalo con fondos propios, ou con calquera estes fondos do plan concellos que non poidades dirixir directamente a calquera das cousas, como xa se ten vido demostrar que tu vestes que co plan museístico que cheiraba por moitos lados ese plan museístico. Moitas gracias, terá un segundo turno. Señor Crespo, adiante, ten 5 minutos. Perdón, Partido Popular, teñen 5 minutos, quen sexa. Bos días. Bos días, perdón que se quere. Ben, nos imos apoiar a calquera mellora para os veciños, sempre facemos con propostas que presenta o grupo de goberno ou con propostas que neste caso as fai o concelleiro non ha escrito, e esta non vai ser distinta ás demais. A nos parecenos ben a compra do terreo anexo ao Auditorio de Moimenta para construir nun futuro unha ampliación deste centro que tanto o Servizo Social, Cultural e Musical está prestando aos veciños de Moimenta e ao seu entorno. Temos dúdas con respecto á compra da vivenda situada nas proximidades, pero, polo contrario, tamén entendemos que é máis doada a negociación de todo o paquete completo cos seus donos. Entendemos que, ao mellor, son máis reacios a facer a venta por separado. Tamén vemos, como di a súa moción, Juan José, tamén vemos a finca colindante ao Auditorio de Vilatuxe. Esta finca que se falou moito dela e que en principio se vai a comprar, pero só temos palabras, non temos feitos. Entonces, se nos permites, Juan José, nos queríamos facerlle unha engádega á súa moción e incorporar un punto na que se recolla a compra da finca aledaña ao Auditorio de Vilatuxe para a ampliación do Auditorio Municipal. Non sei se sería acertada, se nos acerta. Eu creo que non lle vai facer falta porque xa está acordada a compra, pero se queres meter... Sí, pero de palabra... Non é de palabra. Sí, non é de palabra. Pois enséñeme algún documento onde se indique... Engade con este señor que dices da man. A mí pareceme ben. Vale, non ten ningún problema. Xa está. Non creo que teña ningún inconveniente engadir este punto á moción. Ningún. Algo máis? Non, nada máis. Tomás. Non xa, pero agora toca o turno a Tomás. Gracias. A ver, os teléfonos, por favor, cerca dos micros. Bo día. A moción vai sobre unha compra dun terreo e unha casa. A cuestión aquí é o punto que se pon é que as aulas son insuficientes e o que é para o desempeño da escola de música, da banda e dos servicios dos que poden disfrutar ali os veciños de Moimenta. Considérase que é insuficiente, pero, bueno, eu estiven ali no momento
e estaban ata 3 colectivos distintos simultaneamente facendo actividades. Estaban as mulleres facendo unha actividade, había unha exposición fotográfica no outro lado e estábase dando clase nun aula e quedaba unha aula baleira. Vale. Coido que ata o de agora estivos usando o que é o auditorio por moitos colectivos e algunha vez coinciden no tempo varios e poden haber algún enfrentamento que tampouco podo dicir que houvese porque non o sei, digo. É un punto que poñe aí. No seu momento, ese auditorio fíxose derrubando o anterior local social que había, Moimenta, porque se consideraba que se gañaba espacio no campo da festa e que se consideraba tamén que o auditorio cubría perfectamente o que eran as actividades da banda de música e dos veciños de Moimenta. Eu creo que o edificio cumpre e é máis. No caso das actividades que está a desenvolver a Escola de Música, é certo que nos reunímonos con eles, cos pais dos rapaces, e solicitáronos unhas aulas que nos fixemos, atendemos as súas peticións. Que cumplimos o 100% do que nos pedimos. E outras melloras que fixemos, e a toda agora, isto de que son insuficientes non nos chegou, pero sí é certo que vimos a posibilidade no mesmo edificio e por un custe moitísimo menor de ampliar e poder dotar de outras 2 aulas a maiores. Estamos falando dun custe 6 veces menor ao que custa a finca e a casa e que dotaría para ese crecemento da Escola de Música, que ata agora non tuveron que volver os baños, como se utilizou moito estábase dando clase nos baños. Creo que foi un pouco unha utilización que non sei se, bueno, por meter presión, pero o certo é que nos cumplimos co tema das aulas. Estamos falando, e aquí vai encuberto, de que hai unha compra dunha casa e unha finca e despois de que se fagan unhas obras a maiores. Vale, supoño que son obras sobre o terreo para facilitar os accesos e unhas obras que habrá que facer nesa casa para que as actividades que se van a desenvolver nelas se poidan levar a cabo. Entón, coido que o custe final que non sabemos é moi posible que pase por riba dos 100.000 euros, cando suplementando con outras 2 aulas que se poden facer no mesmo edificio, coido que están cubertas as actividades da Escola de Música, da banda e dos veciños. E tamén dicir que este local, sempre estou recalcando banda de música, escola e veciños, pero este local está sendo utilizado por outros colectivos. Coido que queda sobradamente demostrado que o local cumpre para as necesidades de Moimenta. E dende veciños, pois non chegaron os comentarios de que non consideran que a compra da casa sexa necesaria. Evidentemente sempre din, home, pois se a temos aí, podémosla utilizar, pero eu coido que o que temos que facer nós é unha mesura e responder ás necesidades que se nos pide. E como esta intervención... Gracias, señor Cruz. Ten 5 minutos. Mira, o principal obxectivo de poñer os edificios públicos na orde que pouco a pouco a Consellería de Cultura vai dictaminar para que as escolas de música poidan estar reguladas, que sabemos que esa xa é unha eiva difícil, vai exixir grandes esforzos. Aquí estamos empezando a facer unha primeira fase. Eu recordo aquí que se fixo unha primeira fase dun parque aquí que costou 300.000 euros e que votaches a favor. Mira, Tomás, o primeiro que tens que facer é recriminarlle ao alcalde, petar na mesa e dicirlle que a un veciño teu, sexa da cor que sexa, non lle podes permitir que este alcalde lle fale mal. Aquí todos os veciños de Lalín son iguales. Aquí todos os veciños de Lalín merecen un respeto. Aquí o primeiro que temos que facer é, se queremos ser concelleiros e non concelleiros floreros, é velar polos intereses dos veciños. Tivese aquí a dicir que Moimenta non precisa desas instalacións e que Vilatuxe non precisa desas instalacións. Vilatuxe hoxe
está a mover un número casi cercano ao centenar de persoas. Mirade, está reconocendo de que Moimenta, en Moimenta houbo sempre unha dualidade, é dicir, o auditorio foi empregado recurrentemente e parecía que se apoderaba del a citada banda. Pero xa non falamos de Moimenta, falamos dun multiusos onde ali se poden facer tremendas actividades e falamos de que queremos apoiar esta asociación para que poida regularizarse no futuro e para que poida acceder a todo o que veña desde calquer ámbito. Ti mesmo, Tomás, e sábeme moi mal ter que dicilo, tiraches aquí con 7.000 euros nun pleno extraordinario. E sábeme moi mal dicilo, Tomás. Somos amigos, mal que nos pese. Ti non o quererás ser, pero eu teño que decir o que faz mal, porque aquí, por encima de todo, non está a amistad. Está o noso traballo polos bens dos lalinenses. Ti fixeches aquí un pleno extraordinario que lle custou aos lalinenses 7.000 euros ou ponlle o que queiras, e a perda dunha subvención por unha caldeira. E xusto te pos e lle sirves a ese señor para defendelo. Defendes a ese señor cando ese señor é capaz de coller o teléfono e falarlle mal a veciños de Moimenta. Xa non digo facer limparlle instalacións públicas. Tomás, é mellor que deixes a política. Pero que a deixes xa, non é vergonza ningún, home. Non é vergonza ningún a marcharse, irse pola porta de atrás como se foi Katia e deixar de cometer erros. Nunca pensei que te tivera que atacar, pero xusto vas ti e ves a defender que non se compre o auditorio de Moimenta, que non se compre esa casa, que costa moito, que as aulas son suficientes, xusto ver defender ti e levantas en contra do alcantarillado de Cadrón. Que carallo fixeches ti pola zona da Balouta, Tomás? Que carallo fixeches ti? Se che gusta ser un técnico e coller e vir aquí e poñer un ordenador do que eu pouco sei, que aínda podíades poñer moito máis, transparencia. Que transparencia me falas, Tomás? Donde están os contratos menores? Donde están as leis cumplidas? Mira, pídelle primeiramente ao alcalde que arranxe as goteiras, pero non só as goteiras do auditorio de Moimenta. Pídelle que arranxe as goteiras que ten na cabeza este alcalde. Peta un pouquiño na mesa e faite home, porque se non nos facemos homes non valemos para políticos. Se permites que un alcalde lle fale mal a un veciño, podes permitir calquera cousa. Xa che digo, empeza por arranxar esas goteiras, vota o que queiras, xa ter demostrado que aquí por o que vales é para vir, sentarte aquí, falar amablemente, parecer un neno bueniño, pero aquí non che vimos a eso. Aquí vimos che a loitar polos veciños do noso povo. Eu estou en política por loitar polas bandas do rural, sempre quixen eso, nunca cho ocultei, e pídoche, Tomás, que me axudes nesta cruzada que empecéi xa fai moito tempo. Gracias, señor Cruz. Pide tamén, Tomás, neste, por favor, déxame solo 30 segundos, pide tamén, Tomás, que nesta votación che dean o mismo uso do teu voto que lle deron á neniña da PAC, a esa marioneta da PAC. Pide que che den esa independencia de votos. Se home, faite home. Señor Cruz, chamo a orden por primeira vez as súas faltas de respeto a unha concelleira que con toda a seguridade ten máis votos detrás que a vostede, polo menos ata o día de hoxe, que merece un respeto. Pido que retire esa expresión, se o tenga ben. Retiro no pleno. Disculpas. Gracias, suficiente. Señor Crespo, perdón, sempre digo señor Crespo, perdón, Grupo Popular. Non che dixo nada máis, despois do que acabas de decir. Grupo Popular, adiante. Ben. Aquí non se ven insultar a ninguén. Tomás, parece mentira que sendo de Moimenta e que sendo unha inversión de interese para todos os veciños daquela zona, pois se rexeite unha obra deste tipo. Non creo que unha ampliación do auditorio ou unha zona maior de aparcamento ou unha zona mellor para o campo da festa, pois sexa malo para os veciños.
Claro. E por outra parte, señor alcalde, se xa teñen algún documento da compra desa finca colindante ao Auditorio de Vilatuxe, pódenolo mostrar. Non quero que se escape como outras promesas que fixo e non puido cumplir. Agradecería yo. Rematou xa, moitas gracias pola súa gran intervención. Tócame a min rematar dicindo Unha cuestión de orden, podo? Sí, adiante, sí. Eu digo, porque despois estas cousas quedan aí. 7.000 euros de que? Pregunto. Non, espera. Poño, gracias por darme uso da palabra. Non, pero unha pregunta. 7.000 euros, poño eu eso porque pedín que se valorara nunha pregunta canto custa un pleno extraordinario e nadie me respondeu, pois poñolle eu esa cifra que me podo estar equivocando, pero poñolle 7.000, 5 o que queiras, pero un pleno extraordinario fallido. E quero enfatizar todas e cada unha das parroquias que se van a aproveitar desta obra. Podo repetilas outra vez? Gracias, señor Cruz. No, señor Vilariño, pero non podo falar, é por alusións. No, digo. Si estamos aquí diario con plenos extraordinarios tirando cos cartos para perder subvencións, e teño yo que decir, e como te sirves, é que non quero decir, como te prostituyes cando tes moito que rascar e defendes a este home. Deixalle que se defenda el solo, home, deixalle que se defenda el solo. Gracias. Tomás, algo remataches, Paco? Sí. Pon o micro, por favor. Si me podes aclarar canto costa un pleno extraordinario, millor. Acordaste que pedín que debo... Señor Vilariño, ou remata ou... Por favor. Sí, digo, aquí cobran os concelleiros exactamente por un pleno igual que vostede. Vale, entón, un pleno... E canto costa un pleno extraordinario para perder unha subvención? Bueno, permítame. En vez de 7.000, o que costa un pleno desta corporación, que é público, e así o temos, é publicado, faltaría máis, son 2.340. E como non lle van dar as contas, tamén lle digo, multiplico o que vostede cobra por 18, porque os que teñen a dedicación non teñen esa retribución. Por lo tanto, eu creo que se xamos serios cos cartos dos veciños a hora de transmitir o que costan as cousas, que son cartos moi importantes, Houbo comisións informativas para ese pleno? Bueno, Tomás, queres decir algo máis? Non. Tomás, veña, 3 minutos. Sin boas. Na primeira intervención non fixen ningún comentario. Obviamente falo de dous plenos Adiante. No, houbo dous plenos extraordinarios. Señor Cruz, cállese. Señor Tomás, adiante, estás no teu turno. No primer turno non comentei nada do de Vilatuxe, porque esta moción era sobre o tema da compra para Moimenta. Non fixen nada sobre o tema de Vilatuxe, pero, sin embargo, fun o que, sí, fixen un pleno extraordinario e comecei no dicindo as contas non salen xustas. Bueno, tamén se dixo en prensa que eu aseguraba que facendo pleno extraordinario salía caldeira. E ese pleno extraordinario, podes escoitar, e o primeiro que digo é, facendo moitas contas, hai a posibilidade de que cheguemos á subvención. Penso que iso non é asegurar nada. Eu teña culpa de facer ese pleno extraordinario, pero era por poder chegar e por poder dar servicio á xente de Vilatuxe. Penso que está claro. Eu fun, nese momento, en contra de criterios dos que dicían técnicos da casa. Dice, non vai dar tempo. E senteime con eles e empezamos a facer números. Dice, é que sale a cousa moi xusta. A subvención íbase perder. Houbo que facer o pleno. No. Pero que dixo, hombre, deixa inventar. Houve un pleno extraordinario para facer... Bueno, non houve outro pleno extraordinario relacionado co tema do tacar. Nin con nada. Non, por moitos plenos que sumes non chegas aos 7.000 que ti decías. Por outra parte, creo que... Isto é insufrible, de verdade. No, pero teño que falar para por favor, o que me pido. Señor Cruz, por que non se vai a dar un paseo, reláxase e ven a traballar aquí polo que ten que traballar? Deixe falar o concelleiro que está legitimado por esta presidencia para falar o que queira dentro do seu turno. E respete, xa que non respeta nunca a ninguén, ni ningún lado, nin outro, respete ao concelleiro polo menos que se deixe expresar. Adiante, concelleiro. Coido que non veño aquí a poñerme en contra da compra da casa ou dos servicios que poida facer. O que veña a poñer, claro, que hai que dar un servicio e fago unha proposta e púxena por moitísimos menos cartos.
Claro que, se se quere comprar solo a finca e mellorar os aparcamentos, estaría ben, pero seguramente non queiran e queiran negociar con todo. Eu, a compra desa casa para Moimenta non a vexo. Primeiro, porque as necesidades dos veciños, dito por eles, é que lles gustaría ter un local máis amplo para poder facer comidas, que non chega o local do auditorio, a primeira parte nesa, faise pequeno. E a casa ten 4 habitacións pequenas. Non cubrimos esa necesidade que é dos veciños de Moimenta. Despois, creo que é responsabilidade deste goberno tampouco meternos nuns cartos cando podemos dar o servicio por menos. É un tema que o PP lle chamaba austeridade e que a mí me gusta máis chamar eficiencia, porque pervertiuse un pouco a palabra. Despois, se falamos de falarlle mal a veciños, non vou entrar nesa parte, pero creo que sabemos moitas cousas. Sí, exacto. Que un alcalde teña que escoitar que se non o vas a facer polas boas, valo facer polas malas. Eso mismo. Chegalle ben. Autoridade, cando falamos de 300... Vamos, nada máis. Procedemos a aclarar o de Vilatús. Sí, vai aclarar o de Vilatús e o teniente alcalde. Gracias. Como contestación a Raquel e tal pola emenda. Os terreos de Vilatús están acordados. Este Concello abriu un expediente, o Miguel Medela levamos expediente, fíxose unha valoración polos técnicos municipais, porque é o primeiro que corresponde. Non é comprar a lo loco, teñen que valorar os técnicos fixeron unha valoración, sentámonos cos propietarios e acordamos cos propietarios un prezo. Dímonos a man, que para min eso sello acordo con eles, e estamos pendentes de que eles mesmos trayan os documentos da finca, porque vostede entenderá que nós non podemos comprar unha finca a que non acredite a súa titularidade. Entón, estamos pendentes de que trayan eses documentos. Hai un informe técnico e é un acordo bastante serio, con bastantes testigos e todos ali presentes. Por certo, teño que agradecerlle a esa familia a súa boa disposición, porque non creo tampouco que eles pediran demais nin estean facendo un gran negocio con esa venta. E por eso creo que pensaron moito no ben dos veciños de Vilatús con esa venta e o merece. Por alusións. Non lle fixo ninguna alusión. Eu deixolle, pero non lle fixo ninguna alusión. Vale, simplemente eu quero matizar os veciños, os propietarios da finca, pois sí que estaban, querían vender esa finca e para nada tiñan un precio desorbitado. De feito, nós conocemos ese precio que poñían, non sei se coincide co mesmo que firmaron con vostedes, pero entonces solo están pendentes de que eses propietarios lle traian os documentos. Vale, pois mañá xa falamos con eles para que os traian o antes posible. Vos non tedes que falar de nada. Os notarios van máis rápido se vas ti, non? No, pero... Se tes man con notarios... Pero como... No, dixo os propietarios. Pero que traigan os documentos e que tiñan que ir ao registro e ao notario. E resulta que eles viven en Pontevedra. O que hai que escoitar, vamos a ir nós para que veñan mañán e tal. Bueno, pois dígallo, que veñan mañán. A ver, bueno, mañán é sábado, o luns. Mañán queremos o luns iban a facer dúas compras anteriores a esta e iban e non foron. Entonces, permítame que dude desta compra tamén. O luns xa te encargas ti de traer os documentos, non, Raquel? Gracias. Temos ese compromiso no pleno, non? O luns contamos contigo, Raquel. A parte estás cerca, pois contamos con eso. Moitas gracias. Remate, por favor. Por favor, remate. Si que acepto a transaccional... E a ver se che din que é unha sola mentira do que acaba de decir o teniente alcalde, por certo. Si que acepto a transaccional do PP. Moi ben. Pois votos a favor da moción do señor Cruz. Votos en contra, ningún. Nós non votamos. Seguinte punto, por favor. Técnica. E dalle, que de verdade, fai no PP, facémolo nós e aínda temos que decir, bueno, tal. Veña, non ten importancia. Seguinte punto, señor secretario. Pois deben ser. Antes dos rogos de preguntas ten que vir a mociones por urgencia. Entón hai aquí polo menos dúas. Gracias.
Pois diga vostede. A primeira das que eu teño conhecimento é do grupo de goberno sobre a declaración de interés social ou utilidade municipal e aplicar as bonificaciones na ordenanza do IBI, non? Pero eso non é unha moción. É que ten que ser moción, o sea, vamos a ver, non pleno ordinario, únicamente pódense meter temas por mociones por urgencia, nunca en otras cuestiones. O sea, non se puede meter cosas que non están en orden del día, sino por urgencia, tiene que ser moción. Es lo que dice el ordenador. Ya lo vi yo. Bueno, se toca... Facémolo estar, non? In voce, claro, o sea, tendrá que ser in voce, digo yo, ¿no? A ver, o sea, ti collo arroz e dime donde cabe o que ti di. O sea, o goberno non pode presentar por urgencia nada. Ten que ser unha moción ou unha proposta do goberno. Pero vamos a ver, pero tendrá a forma de moción, o sea, habrá que decir que es una moción proposta o que es esa. Porque a lei o que fala son de mociones por urgencia. É que non pode ser unha moción, basicamente, cando estamos aquí aplicando un acordo plenario que é a bonificación dunhas granxas e que simple e llanamente traer ao pleno a aprobación dun informe técnico. O sea, o que queirades, eu poño nota que é unha moción por urgencia. Mire, o que queirades non, vostede é o secretario e ten que dicirnos como ten que ser. Perdón, 10 minutos de receso. Moitas gracias. Aclaren isto.
Perdón, prego silencio na sala e reiniciamos o pleno 15 minutos despois, non 10. Se queres que espere alguén, espero, pero quero dicir que sin problemas, continuamos, sí. Pero estou dicindo se espero un minuto ou non, hombre, disto. Pero sí. Non dame igual que sexa do goberno da oposición. É que eu son para os horarios son cuadriculado. Para os horarios son cuadriculado, totalmente. Eso me quedo de fraga, eso. Falta Celia que estaba falando do depurador. Ben, procedemos. Entón, señora concelleira, a ver, prego silencio, por favor. Señor interventor. Entón, como queda este tema finalmente? Nada, vamos leválo como moción. Eu, en todo caso, que eran as dúbidas que había, eu sigo con moitas dúbidas ao respecto. Eu que pido, eu falei co secretario, que conste en acta que se tramita este punto como moción a petición do propio secretario, non? Correcto? Vale. Entón, damoslle esa forma. En todo caso, o noso que nos preocupa como goberno é que saia isto adiante, non? Entón, o da forma é o de menos. Ben, o que temos aquí é unha proposta que, bueno, trae esta urxencia, porque, bueno, non la requiren para que se dé mecanizado para que entre na próxima cobranza, bueno, que no caso de la LIN vai ir en agosto, non? Ben, isto é o resultado de, bueno, dun acordo plenario, dunha ordenanza que aprobamos no respecto da bonificación do 95%. Dista seguramente podemos ter, se queredes, un debate, se non o deixamos para outra ocasión, moito do que, polo menos, o que fala, e seguramente moitos dos que aquí estamos, nos gustaría, en todo caso, adaptados ao que a lei permite. Facemos un estrito cumprimento da lei respecto a estas bonificacións. Outra cousa que estemos de acordo non con outros posibles casos que seguramente, bueno, está claro que merecerían. Vímonos tamén que ten un carácter rogado pola propia lei, non do oficio. A nosa intención inicial era evidentemente que fora de oficio, cousa que non o permite a lei. Por lo tanto, sabedes que no primeiro trimestre foi o plazo para que a xente o solicitara. Aquí traemos as propostas. Son un total de 50 favorables, vale? E 24 desestimadas, o total que fan 74 solicitudes formais, e despois, un número baixo seguramente, e pois sobre consultado cos técnicos, co técnico que levou isto, fixe un excelente traballo, a maiores sobre 100 persoas ou así que viñeron a informarse, pero, bueno, cando se dixeron tamén as condicións da propia bonificación que exixe a lei, sobre todo en Chan, non? Cando se refire a núcleo, pois aí xa non chegaron a presentalo por escrito porque xa se lles informou que era unha desestimación, non? Aquí sabemos, bueno, desas desestimacións das que se fan hai tres casos, non? Ben por uso, vale? Onde o uso principal ten que ser agrario, e tamén, e seguramente, desas 100 consultas a que leva case a totalidade que non se chegan a presentar por non estar en chan de núcleo rural e, polo tanto, non poderselle aplicar. Ou hai algunha incluso concreta porque non coincide ou porque non está feito o cambio de titularidade, polo tanto, bueno, sabedes que ten que ser a persoa física ou xurídica quen solicite dita bonificación, non? Polo tanto, nesos casos que, bueno, por distintos motivos dos propietarios actuais, pois non tramitaron esos cambios, pois tamén é imposible de
aceptarlle, de estimarlle favorablemente a solicitude, non? Ben, se vemos, e digo a modo de reflexión, non? Que eu por iso digo que seguramente isto dá, e a min gustaríame que nos sentáramos nunha especie de comisión, ou chamarlle como queirades, para reflexionar ao respecto, non? E seguramente que isto pudera traer unha proposta deste pleno para modificar a lei que nos permita ser moito máis xustos no que é a bonificación, porque vemos que nestas bonificacións, bueno, pois hai de todo tipo, non? Hai, bueno, de porcino, de polos e maiormente de vacún, non? Está claro. Incluso neste número pequeno tamén hai algunha que é, bueno, pois almacéns, non? A típica construción que ten ese uso, non? E que, polo tanto, tamén se beneficia de dita bonificación. Pero, como sabedes, bueno, a partir do ano 2002, bueno, pola lei, obviamente, fixéronse fora de núcleo, non? Porque marcaba a lei este tipo de explotacións. Estamos falando de explotacións, a maior parte das que se bonifican, cunhas características de máis de 1000 metros cuadrados, bueno, con uns ingresos importantes. Entón, tamén, a realidade desto que está arroxando que estamos, bueno, bonificando con 95 a uns e co 60 a outros, non? Quero dicir que quede claro que todo o mundo se ve bonificado, pero claro, hai esa diferencia. Por lo tanto, bueno, eu nesta primeira intervención non quero profundizar máis, creo que todo o mundo entende, e eu por iso digo que seguramente crear unha comisión para debatir este tema e facer unha proposta que entendo que fora moito máis favorable para o conxunto do sector, que é o que moveu a aprobación desta ordenanza, non? Que beneficiar e, ademais, a xustificación que ten, non? Ante o interés que pode ter un sector e xerar emprego e tamén social, como en este caso o tema agrario, pois, polo tanto, é o que xustifica este tipo de aplicación de bonificación. Gracias. Alguna intervención? Adiante. Ben, nos bonificar, obviamente, pois bonificar este tipo de construcións parece-nos acertado e axeitado. Home, facerlle un reproche ao goberno que algo máis nos pudo decir a oposición no sentido de que fixeste a última hora, eu supoño que porque andaban os técnicos a última hora por facendo os informes, ao mellor non os teñades nin vos, pero simplemente eu collei desde que nos destes antes, estuve ollando aquí, hai algunhas cousas que simplemente quería preguntarvos por se isto é como o fixo Silleda, máis ou menos? Non. A ver, eu non quero... Non é crítica, quero dicir... Non, digo, eu a miña intervención dixen que eu só falo de la lei, vale? Nós facemos pola lei o tema para que non se poda tumbar. Para que non se poda? Tumbar, nin recurrir, nin nada. Vale. Bueno, entonces non é como fixo Silleda, entón a bonificación está ao 95%. Vamos a ver, estas son as construcións, naves ou granxas que están en rústico común, non? En solo rústico común, e que pediron a excepción os veciños, non? Entón, o que non pideu, obviamente, pois non a ten, non? Porque hai algunha xente que se despistou, o sea, non porque non houbera o mellor información, pero algún sempre despista, eso ocurre sempre, o sea, de feito, eu sei dun que se despistou, porque mo comentou así a min, pero non como reproche, sino que chegou fora de plazo ou algo así para pedilo. Entón, estos son para as construcións, e as que están en núcleo rural, que son explotacións de vacuno, eso non hai forma de bonificalas, é dicir, unha granxa de vacas industrial, bueno, máis grande, non, que está fora, pode ter a bonificación esta, non? Pero se está no núcleo rural, non pode ter máis bonificación co que ten a casa, o 60%. Contesto, sí. Mira, dúas cuestións, non, xa que van aí. O tema do despiste, claro, aquí que non solicito, obliga a lei, nós queríamos facer do oficio, pero non nos lo permite, vale? Por lo tanto, é obrigatorio. Eu que quería preguntar eso, do oficio non se pode coller toda a construcción que está fora do núcleo rural e exoneralas a todas? Eso é o que queríamos facer, é obrigatorio neste caso que se arrogado, por lo tanto, é como fixemos, non? Eso por un lado. Entón, home, hai un plazo importante, que é un trimestre, non? Outra cousa é que a xente efectivamente se despiste, porque cando hai prazos moi grandes tamén é o que acontece, non?
non? Con respecto ao que están no núcleo, os que están no núcleo non hai A iso forma de bonificar. a iso vou. Os que van no núcleo van ter, por iso digo, 60%. Que é os que hai, exacto. Por qué? Porque o que prima, o que marca a lei é que o que prima é o uso principal. O uso principal vai ser sempre vivenda, non? Por lo tanto, ten os 60%. Bueno, ese é un problema do catastro. E ese tipo, no, é lógico, e ese tipo de explotación... Porque o que prima é a vivienda, en Galicia eso é difícil, podías entender de outra maneira, o que prima é a vivienda en calquer parte de España. Pero como Galicia somos como somos, ao mellor aquí o que prima é o ganado. Date conta que aquí o que primaba nunha casa era o gando. Tiña mellores instalacións. O gando estaba nas cortes, en baixo, e tiña unhas instalacións, casi primaba máis o gando que as persoas. Pero a ver se non se me entende. É que é unha lei, é que o que di así, isto é unha lei de Madrid e para Madrid, con cariño. Quero dicir, que non, outra vez máis, non ten as características da realidade. Pero que digo, prima o uso, e tamén prima que en núcleo non se pode bonificar, non se pode facer este tipo de bonificación. Por lo tanto, eu xa o fixen a modo de reflexión, digo, alguén que ten unha explotación ao lado da súa casa, verdade, que seguramente sexa a enorme maioría, unha maioría importante, unha explotación normal, pois se vai ver co 60% de bonificación, e alguén que ten unha explotación de 2.000 metros cuadrados que se lle subvencionou o 60% e que é unha macroindustria e en termos de rentabilidade é moi dubidoso que haxa que bonificar, pois se está bonificado. Quero dicir, eu tamén fago esta reflexión e xa o transmití nun seu momento. Eu por iso insisto que me parece moi importante que desta corporación saia unha comisión que traballe neste sentido para facer unha proposta, non? A ver, a mí o da comisión pareceme razonable porque son temas complicados porque algún concello que estaba facendo non lle van a permitir facer, ti sábelo. Por lo tanto, é un tema que hai que reflexionar sobre todo as explotacións que hai nos núcleos rurales. Simplemente que nós non nos dou moito tempo de ver isto, vimos aquí por encima, a relación ten que vir aquí, a relación pormenorizada, así ten que vir, así a pleno co nombre, eso despois no pleno non consta. Na acta non fai o... É un tema de protección de datos. O único problema que hai nos desestimados, a efectos do recurso, teñen que ter máis datos dos que figuran aquí. Porque aquí se figura solamente unha referencia catastral e un motivo. Non sei, cando faga acta saber como... Isto é correcto de acordo con a normativa, intervención non che puxo pega ningún interventor? 100%. Interventor, isto non ten ningún problema? É legal? Perdón, vamos a ver. No tiene ningún problema en el sentido de que no está sujeto a fiscalización previa, de acuerdo con las bases de ejecución del presupuesto municipal y de acuerdo con la normativa de la Ley de Haciendas Locales. Están en el centro de fiscalización previa, lo que se refiere a los ingresos municipales. Votamos, parecenos. Ben, nós, parecéndonos razonable, o da comisión, eu creo que o de sentarnos e o acepto, encantado ademais, porque é un problema que hai que afrontalo a nivel de Galicia, pero o noso problema é a nosa provincia, é en concreto o noso concello, e nós, estando de acordo, pois vamos a externos para cando que irades sentarnos, que poidamos falar, porque eu creo que hai que buscar unha solución, que sei que é difícil, pero hai que buscar unha solución ás explotacións de vacuno, as de vacuno, porque é unha explotación de porcino. Unha cuestión de orden. Estaba dicindo o secretario que ao ser por urxencia ten que ser 11 votos. A declaración de urxencia. A declaración de urxencia. Si, no, pero nós estamos de acordo con a urxencia. Pero despois, no fondo, na moción, vamos a externos. Procedemos, vale. Eu creo que quedaron as posturas claras. Votamos a favor da urxencia, entendo que é unanimidade. Ahora votamos a favor da moción, Grupo de Goberno. Perdón, votos a favor, Grupo de Goberno. Señor Cruz. Votos en contra ningún, abstención, Partido Popular. Seguinte. No, abstémonos precisamente por eso, polo que dixen, de que vamos a ver, nós estamos de acordo que se bonifique, pero... Sí, pero non estamos de acordo con esas bonificacións, pero con a nosa abstención as bonificacións siguen igual para arriba. Pero eu que quero ver é que, precisamente como hai varios concellos que están facendo de diversas formas, vos dixestes de fazer unha comisión para estudiar isto, eu quero buscarlle unha solución, que creo que a pode haber, o que pasa é que ao mellor ten que contar polos temas do núcleo rural. A mí o que me preocupa é a bonificación do núcleo rural. Estou de acordo, pero é un pouco injusto, ti mesmo recoñeces. Son as máis rentables que hai en la lei son estas. Gracias aos dous. Entendo que o tema da comisión
non vai quedar refletido na acta, sino que... Pero que o reflexe, ou non pode No, pero que di, bueno, entón, que o pleno, entendo que sería así. Perdón. O que non pideu non lle mete. Entendo sería que o pleno propón unha comisión de seguimento entre goberno e O que oposición. tiña unha granxa que cumpría e non pideu a bonificación non lle meten. Creamos unha comisión. Non, porque non se poden facer. Exacto. Veña. Seguinte punto, señor secretario. Sí, pero había que pedila. Vouche apagar o micro porque escoitase todo. Eu quería dicir, non. Vamos a ver. Perdón, pechei o debate. Seguinte punto, por favor. Veña. Bueno, falamos cando queirades, pero... Manolo, ímonos sentar, falar, acordar, non vai haber problema, de acordo? Non, eso ten que ser petición individual. Manolo, é rogado, é individual, quedou claro na... Non pode ser goberno na situación grave. Houve un trimestre para que a xente solicitar. Señor, perdón, señor secretario, seguinte punto. No, señor secretario, claro, entre outras cousas. Señor secretario, seguinte punto. Bueno, a segunda moción por urxencia que temos presentado é unha moción do concelleiro non adscrito, don Juan José Cruz García. Deféndelo a ti. Ten a palabra para justificar a urxencia. Justificar a urxencia que realmente non tiña que ser urxente, porque isto xa o pedín fai 4 meses, pero non se me dá. Entonces vexome, teño que repetir a volver a pedilo, porque teño que axuntar ao xuizo diferentes documentación e a ver si seguimos omitindo o deber de facer o que eu pida dos informes, pois iso tamén se terá que analizar. E a ver que vos parece aquí algún argumento a maiores que vou propoñer. A urxencia é que necesito urxentemente un informe que levo pedindo 4 meses e que non se fai. O secretario xa lle preguntei varias veces por el, supoño que non dá, non sei se o alcalde dou un orden de facer. Ainda non dou orden, que quede son acta. Vamos a ver. Ainda non dou orden de facer o informe de acción. A mí non me mete nada que eu non interrumpín nada de ningún informe. O alcalde non dou orden de facer o informe sobre a sanciona. Pode responder eso en pleno e que quede en acta. Vamos a ver. Aquí o que se pide, efectivamente, veo xa unha sesión anterior e falouse en varias ocasiones, e creo que está aprobado no pleno que se haga un informe sobre posibles incumprimentos dun dos expedientes. Eu entendo que do actual contrato, non do anterior, non? Bueno, e eu pregunto... O sea, é do actual contrato ou do anterior? É do contrato anterior. Do anterior. Non, acciona do contrato que se firmou no 2016. É deste contrato. Pero escoite unha cousa, pódeme responder e que quede en acta esta pregunta. Dou orde de facer ese informe o señor alcalde ou non dou orde de facer ese informe? O alcalde non ten nada que ver en este tema. Pideu ese informe. Punto primeiro. Que non teño nada que ver en ese tema, estalo escoitando, hombre. Pero logo, cando me di na solicitude de información que teño que dirixirme ao alcalde... Votamos a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia. Señor Cruz Espoña, adiante, ten 8 minutos. Agradecerche moito que me quites a palabra, porque doume conta de que necesitas relaxarte. Venche ben relaxarte, home. O que me vou xogar xa é o segundo apercibimento. Ahora xa non che vou chamar nin amigo de Pablo Crespo, nin che vou chamar palanganas, vou che chamar
Juan Carlos I, porque ti ahora só o que sabes facer comigo é por que non te callas, por que non te callas? Veña, segundo apercibimiento xa, hombre. Era Chaves, Eres tan lamentable que de verdade, que vergonza por o Pero déixame falar, home, déixame falar. Está allí correndo o tempo, gracias. Moi ben. A omisión de todos os informes que pedín é reiterada. Eu levo 4 meses esperando por certos informes nos que eu pedín que os incumplimientos de Acciona se me foran redactados. Obviamente, nesta moción, o que veño a pedir, e veño a pedir un punto moi importante e que quero que quede en acta que non está reflectido nos acordos. Eu vou ler os acordos. Ao Pleno, pídolle que aprobe esta moción e instar ao señor alcalde a que dé a ordes oportunas para que realice un informe pormenorizado do grado de cumprimento do contrato de mantemento de xardíns, adxudicado a Acciona, desde a data de formalización ata o momento actual, no que se determinen os incumplimientos do contrato e o momento en que se solventaron eses incumplimientos ou se persisten no tempo, así como a cuantificación económica dos posibles incumplimientos. O que quero, reitero, é un informe sobre todos e cada un dos incumplimientos e se a día de hoxe se cumple a 100%, e que se valoren económicamente os incumplimientos detectados hasta o de agora. Pero vou máis alá, E esta é a frase importante para este informe. E xa digo que a omisión do deber do señor alcalde e de non tramitar este informe acarrea consecuencias. Pido a maiores que non o tiña pedido, pido que se defina, se pode ser aplicade, a ver se nos entendemos ben, pido que se defina, se pode ser aplicable en estes incumplimentos o réxime de penalidades. Se pode ou non pode? Apunte ben esa pregunta, por favor. Mire, estou que... Bueno, Podo falar un momentinho. Vamos a ver, deste expediente, como vostedes saben, como todos os concelleiros, vostedes ten acceso a este expediente, pode ver, examinar e obter copia. Neste expediente do actual contrato hai un expediente sancionador no cal. Outra vez non nos queremos mollar. Unha sanción, interpuso a empresa un recurso que leva asesoría xurídica, está paralizada a suspensión. Entón, o sea, que me poña a ver o que están facendo os outros compañeros que están tramitando... Pero que non informe que diga isto, que non informe dun técnico municipal... No, se non o queredes facer, non o fagades, atenedevos ás consecuencias. E ademais, desde a omisión de facer este informe, que teño aquí diante dúas acotacións que son de xaneiro, de acordos plenarios que incumplides, quero, desde xa, que se defina se pode ser aplicable o réxime de penalidades. E, ademais, quero saber, cuantificar, quero que un técnico cuantifique canto nos costou aos lalinenses os incumplimentos da empresa Acciona. Porque, señores, hai unha lei, a 40/2015, donde xa mandaría carajo que a unha empresa lle salira moito máis barato incumplir que cumplir. E se non vaya a ser que aquí, aínda agora queren marchar sin pagar nada. E ao mellor teñen que pagar o 10% do incumprimento, que sea a lei, ese é o que dictamina a lei, non? E o 10% de 100 e pico mil euros, sabemos todo o mundo o que é. Mire, vou ler claramente. El establecimiento de sanciones pecuniarias deberá prever que la comisión de las infracciones tipificadas no resulte más beneficioso para el infractor que el cumplimiento de las normas infringidas. Apunte ben eso, e díganme no informe canto perderon os lalinenses nos incumplimientos do contrato de Acciona. Apunte ben eso, por favor. Ben, vamos a ver, eu volvo a retirar o anteriormente dito. Hai un expediente sancionador que están tramitando os técnicos municipais, onde se prevé unha sanción que se lle impuso á empresa. A empresa ha presentado un recurso de reposición e actualmente está suspendido á espera de que se resolva ese recurso. Entón, o sea,
que eu teña que entrar aí a volver a mirar todo o expediente cando eu estou na propia sesión onde se ha acordado a imposición da sanción. Non faga vostede, pídalle a un técnico que levou todo o expediente. Usted, o sea, vostede ten acceso ao expediente, pode sacar copia, pode verlo, pode mirar, pode levar... Pero xo leín, xa tuve acceso a ese expediente, xa estuve diante del. Eu o que quero agora é que un técnico cuantifique cada un dos incumplimientos que houbo e que mos dé e que me diga e que lle diga a todos os lalinenses canto nos constou os incumplimientos e que sea exhaustivo. E quero saber cando se solventaron os incumplimientos. A min de que me vale ir e sacar eu ali a documentación e non ter un informe técnico para levarlo ao xuez. Vaime dar un informe e teñenme que dar un informe con cada un dos incumplimientos e a ver se lle saleu máis barato e ainda queren pagar a sanción e que lle salga máis barato. Pois haberá que encargar a un técnico que faga ese informe e despois tendré eu que facer outro informe sobre ese informe, non? Algo así. Bueno, eso non o sei, pero usted pode encargar... Eu creo que este procedimento... Gracias, señor Cruz, na súa primeira... Na primeira... No, pero que me interrompe moito o secretario, además de cortarme o fío... Partido Popular... Vostede, señor secretario, pida yo... Ten outra intervención máis. Partido Popular, se queren decir algo, adiante. Ben, nós que se faga un informe, eu creo que o técnico que leva isto dos Sardís e que é o da Agricultura pode facer un informe dicindo se cumplen ou non. Por lo tanto, nós que faga un informe o técnico parecelo ben, pero non o secretario, senón o técnico que é o que leva o seguimento da... Cheque, claro. Estamos de acordo. Algo máis, señor Cruz? Os pliegos e o documento contractual poden prever penalidades para o caso de cumprimento defectuoso da presentación do objeto do mesmo, para o suposto incumprimento. Pero reitero, aquí o que se quere saber é se isto que estamos falando, estes cumprimentos, poderían, que é un verbo que lle gusta moito poñer os técnicos do Concello, se poderían ser aplicable o réxime de penalidades. De acordo? Moitas gracias. Votos a favor da proposta do concelleiro, voulle chamar non adscrito, non hai. Votos en contra, estou dicindo votos a favor, non levantades, claro, pero dixe votos a favor e non levantades, vale, está claro, 11. Votos en contra, ningún, e nós non votamos, gracias. Seguinte punto. Eu dixen votos a favor, non levantaba despois. Adiante. Bueno, primeira urxencia, se está mal. Ben, a urxencia da moción pois ben motivada porque consideramos que os decretos de alcaldía poden ser anulables, entonces, si isto é así, pois pode causar prexuicios tanto para o interés xeral como para os veciños. É dicir, se se anulan, pode haber veciños que teñan feito algún encargo de cambio de unha tarxeta ou do que fora, e iso pode ser un prexuicio. Entonces, o motivo da urxencia é, os decretos veñen hoxe, pois, basicamente, querémolo facer en este pleno. Votamos a urxencia, votos a favor, os que estamos aquí, vou decir. Proceda, por favor, ten 8 minutos. Bueno, ben. Vou empezar pola parte final, polos acordos da moción. Despois, na parte expositiva, como poden comprobar, son 4 ou 5 folios, e aí do que se trataría era de presentar 2 ou 3 argumentacións para xustificar o acordo que queremos levar a pleno. Mediante esta moción queremos pedir o apoio do pleno para deixar sen efecto os decretos da alcaldía polos que se van a modificar o nombre de 4 rúas do casco urbano: a Avenida de Buenos Aires, a Rúa C, a Rúa F e a Rúa D. Manolo, por favor.
por entender que ditos decretos poderían ser nulos de pleno dereito por terse adotados por un órgano que non tería competencia para poder facelo. E o segundo acordo que traemos en esta moción de urxencia e que pedimos tamén o apoio do Pleno é solicitar un informe, xa que na primeira intervención que fixen no punto 2 da orden do día quedou claro de que o decreto ven sin ningún informe máis, a Secretaría Xeral así o ratificou. Entonces, entendemos que para poder sair desta dúda é necesario solicitar un informe da asesoría xurídica do Concello ou do órgano independente que vostedes consideren. Vale outro, que non se xa do Concello. Eu pídolle, señor alcalde, que mire, eu pido, a ver... Claro, que digo se o secretario non vale. Eu pídolles que me deixen falar e despois, no pleno, eu contesto o que vostedes queiran. E nas redes sociais podenlle dar a volta ao que digo, que aí sí. Claro. Claro, anda, entonces... eleva o nivel, que tío tes. No, eleva o nivel, que tío tes, pero eres tío que empezas, alcalde. Eres o que me... Por qué? Por decir que se non lle vale o secretario. Eso non é un debate político. Que teñen que ver aquí as redes sociais? Claro, é que o que metes... No, é que nas redes sociais podeslle dar a volta, se consideras. Eu o que che pido... Eu aquí non lle vou a permitir. Eu que che pido que leves o nivel, que ti eres capaz. Eu aquí non lle vou a permitir. A outro mellor non lle pido. Non lle vou a permitir. Que me cambio o que estou dicindo. Veña. Ben. Entonces, nós o que pedimos é un acordo, un informe da asesoría xurídica ou de calquer órgano independiente que vostedes consideren, porque para nós é de moita importancia ter claro se os decretos poden ser anulables ou non. Por iso vamos a pedir, mediante esta moción, se se aproba, pois que deixen de ter efecto hasta que se aclare esa situación. E tamén lle anticipo que se a moción non aprobamos, pois iremos por un recurso de reposición, que tamén temos dereito a Canto empeño. A facelo. Decíalles que na parte de acordos é o que pedimos e na parte expositiva da moción queremos deixar claro tamén o total respeto ao traballo da Comisión do Rueiro, o total respeto ao traballo da Comisión do Rueiro e ao dictamen, e tamén que quede claro, porque xa vexo que non aguanta, tamén que lle quede claro que nós non participamos porque o decidimos nós e porque non estábamos de acordo coa composición de esa comisión, pero que lle quede claro que estamos respetando o traballo da comisión e respetando o ditamen da comisión. Donde temos as dúbidas é no procedimento que vostede levou a cabo. En este procedimento que vostede leva a cabo a través de dous decretos, nos vámoslle á parte legal. Despois, a parte política, poderíamola discutir se iso non é anulable, porque recorde que vostede, en este pleno, dixo que o propósito do goberno municipal é bautizar as rúas sen demasiada demora, pero facéndose sempre con consenso. E despois faino a través de dous decretos. E iso non o digo eu, iso dio a acta do pleno, que a teño aquí de diante. Pero esa parte política vámola deixar para despois se se aproba a moción. Nos pedimos esos informes, ben da Secretaría, ben do asesor xurídico, da asesoría xurídica ou un externo. Na primeira intervención preguntei se os decretos levaban un informe a maiores, díxose que non. Tamén preguntei se a Secretaría Xeral deste Concello se ratificaba na legalidade e dixo que sí. Por iso non procede nin vamos a aceptar ningunha enmenda a esta moción que lle presentamos en esa liña. Enmenda? Claro, se queren engadir algo. Referente ao informe que solicitamos, nós consideramos que a interpretación que se fai dos preceptos legales pois pode ser cuestionable, pode ser unha interpretación pois sesgada, parcial ou polo menos discutible. E despois tamén de unha lectura dos decretos tamén se poden ver contradicións claras nas consideracións en que se apoian os decretos. Hai dous decretos
que se apoian un en 4 consideracións e o outro decreto apróllase en 7 consideracións. Nos na parte expositiva da moción referímonos a esas 7 porque as 4 primeiras repítense nos 2 para non ser repetitivos. Entonces, nós temos dúbidas de que eses considerandos cos que se argumenta o decreto de alcaldía, pois se contradicen uns con outros. Por exemplo, o primeiro, considerando que aparece nos reales decretos, di que este expediente non afecta o ámbito de aplicación do regulamento. Ben, se non afecta o ámbito de aplicación do regulamento, en outros considerandos faise referencia ao regulamento. Nós, eso necesitamos que alguén nos informe dese tipo de situacións. Tamén hai un considerando que pon que, por acordo de 1 de outubro de 2015, o acordo de crear esta comisión para os nomes das rúas ao marxen e de xeito diferente da previa ao devandito regulamento. Estou lendo textualmente o que pon o decreto. O decreto tamén recolle un copia e pega dos acordos de ese pleno. E nos acordos dese pleno aparece poñer en marcha unha comisión, ten carácter consultivo, tamén serán membros desta comisión, etc., pero non aparece en ningún acordo textual que vostedes nos presentan en este Real Decreto o que di o considerando. É dicir, onde se acorda que os nomes das rúas van ao marxen e de unha forma diferente á prevista no regulamento. E aínda que o aparecese, que nos acordos non hai, como se pode dicir isto? Vaya rematando, gracias. Deixe que ainda me queda tempo, que eu tamén teño cronómetro. No, perdón. Digo que vaya rematando, non que remate. 7:55, veña, continúe. Entonces, como se pode decir que vai ao marxen de un regulamento? Ahora ten razón. Isto como se apaga. Colla, se quere. Espere, non, que é o cronómetro, tiña usted razón. Perdón, só dous... Como se pode dicir que vai ao marxen do regulamento se o regulamento en ningún momento se modificou nin se derogou? Primeiro habría que derogalo ou modificalo para despois poder dicir isto. Moitas gracias, concelleiro. En esta primeira intervención, nada máis. Gracias. Señor Cruz, quere dicir algo? Voto a favor. A urxencia está votada a favor que se alín fora, non? Vale. Voto a favor da moción. Moi ben. Decirles unhas cuantas cousas a este respecto. Cando se crea a Comisión do Rueiro, en esta casa se traslada ao Partido Popular que formen parte desta comisión. Non quixeron, isto é evidente. Decían últimamente, porque non, como quero dicirlo literalmente, porque non se corresponde coa súa representación no pleno. Eu que lles quero dicir que esta comisión, conformada por teóricos expertos, para min expertos, pero bueno, teóricos expertos, non vota as súas conclusións unha por unha, nin rúa por rúa. É dicir, non hai unha votación ali para decidir isto, por lo tanto non hai nin maiorías nin minorías. Sacan todo un traballo, fálano e por consenso fan un decreto e unha proposta despois ao goberno. Punto 1. Por lo tanto, non é un tema de maiorías ou minorías. Punto 1. Punto 2. Lara, se digo algo que non se corresponda coa realidade, corríxesme, vale? Posteriormente, despois de que hai un ditamen da Comisión do Rueiro, trasladámoslle ao Partido Popular que nos queremos sentar con eles para consensuar estes nomes de rúas. Nos escoitamos na radio de que non se van a sentar con nós, non nos contestan, sino que nos din mediante pola radio que non se van a sentar con nós e que ademais este tipo de cousas que non lles preocupan porque é unha cuestión do pleno. Vale. Preguntamos en secretaría, digamos, o funcionario máis importante que hai neste Concello, e o que nos traslada, e se non corríxeme, señor secretario, é que se non hai ninguna alteración de nomes que afecten a Lei de Memoria Histórica, é unha competencia que non é do pleno, que da alcaldía. É así ou non, César? Exactamente así. Vale. E, polo tanto, en vista de que vostedes non queren nin sentarse a falar, e en vista de que hai un traballo serio feito, e que todos consideramos serio,
procedemos a decir o que, conforme á legalidade vixente, nos di o secretario que podemos facer. Punto 1. Punto 2. Eu teño as miñas dúbidas sobre o seu, non o seu en concreto, o seu grupo, o seu respecto á Comisión do Rueiro, cando en repetidas ocasións falaron de comisión política e sectaria. Eso non é ter respeto a ninguén, chamar comisión política e sectaria. Poden decir que non lle gusta, que non queren participar ou que son feos, se quere, de cara. Non hai ningún problema. Pero chamarlles sectarios non creo que se corresponda con ningún tipo de respeto ao traballo desa comisión. En isto, polo menos, supoño que estará de acordo comigo. Polo tanto, se se aproba esta moción, e non temos ningún tipo de problema, que se inste, logo saberemos o que faremos, que se inste a que se faga isto. Sorpréndeme a preocupación que teñen con esta cuestión. Sorpréndeme. Porque nós estábamos dispostos 100% a pactala, sen ningún tipo de problemas, a pactala. E máis, estamos dispostos a volver a sentarnos, se fai falta, e a falar por... Sí, non instar, sí, xa oímos. Pero podes decirlo directamente, hombre. Non, hombre, veña, pode falar co que queira, sin problema ningún. E entón, que non temos ningún tipo de problemas. Volvemos a convidar a sentarse para este tema por terceira vez, sin ningún tipo de problemas, e que quede ben claro como rectifica o señor secretario que fíxose todo conforme á legalidade, según di o máis alto funcionario desta casa. Pola miña banda nada máis. Ben, cada un é dono das súas palabras. Volvolle dicir o mismo, porque parece que non o entendeu e ve como, ao final... Non entendí, non se entendí. Ora ten que escoitar. Máximo respeto ao traballo da comisión e a resolución desa comisión, pero o procedimento entendemos que tense que aclarar, e hasta que se aclare nos vamos pedir a nulidade deses decretos. E o que me decía o noso voceiro, nos solicitamos un informe á asesoría xurídica ou a un órgano consultivo. Creo que Pepe Camoción xa pon así, pon solicitar e non instar. Non estamos de acordo en eso, non teña problema. É o que pedimos. Estamos de acordo en eso. Deixámoslle que vostede escolla a quen lle queira facer. O que queremos é que se aclare esa situación, se vostede é o órgano competente para facer por decreto eses nomeamentos. Mire, deixeme rematar. Se vostede, se a lei o ampara, adiante. Non hai ningún tipo de problema. Lóxicamente, non coincide co que vostede tamén quixo aclarar na última parte dese pleno cando falamos do Rueiro, que vostede decía, leinlle antes a que quería por consenso, sí. E eu dixen nos medios de comunicación 500 veces. E os que non se quixeron sentarse, nin siquiera sentarse a falar foron vostedes, ou é mentira? Ten que aguantar aí un pouco que é o alcalde, ten que aguantar. Bueno, hombre, veña, dalle pa diante, veña. Pero teño 5 minutos. Veña, dalle, hombre, veña. Veña. El podíalo cortar tamén, ou? Pero a min parece unha persona moi correcta, José Antonio. Vostede ao rematar dicía que quería facelo por consenso, pono aquí escrito. Se o fai por decreto e ten dereito, adiante, pero non nos venda que o queira facer por consenso. E mire, a democracia é tomar esas decisións, estar ou non estar, participar ou non participar, pero sí respetar o traballo da xente, que é o que lle estou dicindo agora. Vale? E se non nos sentamos pois con vostedes, o mellor debemos haber feito máis cousas. Pero iso é unha decisión nosa, e vostede ten que acatala. Ora, eu podo facer unha pregunta, se ten a contestarme. Pode, claro, e contesto. O nombre do grupo ou o personal. Se ven polo tema personal, tamén ya contesto. Sabe que eu teño por unha persona educada, o sea que non hai ningún problema, a diferencia de outros. Non, quero dicir que non lle corto por eso. Vostedes foron convidados formalmente a consensuar estes nomes en unha reunión, sí ou non? Se ten ben a contestarme, sí ou non? Pero usted non acaba de oír. Non me quere contestar, vale. É dicir, é moi difícil chegar a un consenso para determinar... Ahora tócame a min, José Antonio. Que non nos queríamos sentar con vostede, nada máis. Que non quixeron. Nada máis. Vale, pois Ahora, iso... E outra pregunta máis. Dende o Grupo Popular acusouse de sectaria a esta comisión, sí ou non?
Si ou non, eu pregunto. Nós estivemos invitados a unha comisión que vostedes tiñan xa montada. Vale? Pero a comisión... Non, estou preguntando outra cousa. Estou preguntando outra cousa. Eu vexo que hai cousas... Eu vexo... Como lle quere dar a volta ás cousas, claro. Quero lle dar a volta ás Hombre, cousas. xa lle dixen nada máis empezar eu a intervención. Bueno, mira, por favor, Perdón. Voulle decir para rematar isto, que vostedes a esta comisión non a respetaron, poden dicir o que queiran, chamaronlles sectarios. Podes dicir que foron convidados a participar en unha comisión que non vota, sino que decide todo por consenso. Polo tanto, non había ni maiorías ni minorías. Podolle decir que foron convidados a sentarse despois do pleno do último mes, se non me equivoco na data, para falar e consensuar estes nomes e nin siquiera tiveron a ben contestarnos, sino que fixeron polos medios de comunicación. A partir de aí, digo que queiran. Correcto. Gracias. A comisión estaba montada cando vostedes nos convidan, certo ou non? Non. Como que non? Non, porque estaba aberta. Incorporouse máis xente despois. Estaba aberta. Estaba aberta. E podíades meter a xente que quixerades, sin problema ningún. Incluso estaba algunha persona... Bueno, da igual. Claro, é que dá igual, porque respetamos o traballo deles. O que pasa é que o procedimento que vostede fixo demostre que o pode facer, nada máis. Votos a favor... Sí. Sí, muller. A verdad que o morro é infinito. Bueno, está ben, veña. Votos a favor da moción do Partido Popular? Non, sí. A favor da moción? Sí, que máis dá? Para pedir un informe externo tal, non nos dá exactamente igual, non? Astémonos, veña. Non, eu quería facer unha cuestión. Por que non é... bueno. Hai unha cuestión que eu quero antes de proceder a votar, que para min é moi importante. É dicir, por que o informe do secretario non é válido? Aquí pides o asesor xurídico ou externo. E por que o informe do secretario municipal, que é quen ten, porque o peso, porque podemos pedir o asesor xurídico, pero logo se pedimos o secretario, o peso de informe do secretario é maior que o do asesor xurídico. Entón, eu quero saber por que o informe do secretario municipal non ten validez. Eu propoño na transacción, usted di, non aceptamos transaccionais, pero eu creo que vai dar máis seguridade xurídica, porque se logo nós, ou calquera, facendo gala da maioría, ou o alcalde facendo gala das súas competencias, pide un informe ao secretario, e o informe ao secretario contravén o asesor xurídico, o que pesa máis é o do secretario municipal. Eso sabémolo todos. Espera, Pincho, por favor, Pincho, por favor. Claro, entón, díganme vostedes por que non queren que o secretario, porque está explícito, é dicir, non é implícito, pero está explícito na súa moción, por que non queren que informe o secretario municipal? Díganos agora, e claramente. Non teñen confianza na persoa que representa o secretario. Deixas contestar. Estou preguntando. Ou queres contestar? Perdón, é que ainda deixe rematar a súa exposición. Non, é que se está dicindo que non temos confianza, que tendes esa manía. Pregunta e contestamos. Estouche preguntando. Pero estás contestando ti. Non, eu non preguntei, non contestei. Pregúntoche por que non se lle pide ao secretario municipal. Cando se lle pide de todo ao secretario municipal, pídeselle todo. Pois escoite, deixe falar para que lle conteste a oposición. Deixe falar. Non, deixeme falar ti a min. Pero non contestes ti, por favor. Por que se dirixe a un funcionario en concreto este informe? Por que se dirixe a un funcionario en concreto? Pero deixanos falar. Perdón, terá o mesmo dereito que ti a falar. Pero non vaime vostede quitar o dereito a falar aquí. Pero vas tú dicir que non temos confianza no secretario. Pero perdón, dixen eso. Preguntei. Retira eso. Retiro, ya a palabra aos dous. Señor concelleiro, voulle dicir unha cousa. O señor tenente alcalde ten tanto dereito a falar en este pleno como a vostede, Non, pero que está interrumpindo dicíndolle que cale, que non sei que. Si, díxome que calara. Entón, dixo que calara. Ten tanto dereito a falar... Perdón. Ten tanto dereito... Foi unha cuestión de orde, Perdón, Nicolás, pídocho tamén, por favor. Ten tanto dereito a falar como a vostede. Vostede non é ninguén para decirlle que cale, etcétera. Serei eu en tal caso. Vale. Non, pois non parece, Pois non parece. Ahora... Vou dicir ao tenente alcalde, remataches coa túa intervención ou non? Señor José Antonio, por alusión, se quere decir algo, adiante. O primeiro que quero dicir é que retiro o que acaba de dicir vostede. Nós temos confianza no secretario.
E vostede dixo en pleno. Entonces, retire o que dixo. Vostede mire o vídeo, porque eu fixen unha pregunta, non unha afirmación. Vale, preguntou, vale. No, perdón. É certo. Faltou a entonación, non pillei a entonación. Supoño que estará refletido aí, que preguntou por que non tiñan confianza no secretario. Ben, respondemos entonces. Podo responder? É como cando di... Como cando se di que intereses ten o alcalde en Rexo. Sí. E cando nos, na moción, vai claro que pode ser un informe externo. Veña, vai falar o señor... Nico, non tes a palabra. Señor secretario, por favor, que quere falar. Vamos a ver, eu como, en certo modo... Pero eu non podo falar. Non me deu a min a palabra. Sí. Pensei que remataras, disculpe. Hombre, é que me dá a palabra, pero falan todos. Pero pensei que acabaras. Adiante, por favor. Pero teñen que calar vostedes. Adiante. Ben, xa que era unha resposta, unha pregunta, a resposta é nós temos confianza nos técnicos municipales. Segundo, por que non queremos e non solicitamos na moción un informe do secretario deste Concello? Usted estuvo atento ao segundo punto da orden do día cando falamos dos decretos e lle preguntamos se había un informe a maiores do decreto e el mismo nos acaba de dicir que non. En segundo lugar, lle preguntei se ratificaba que a súa firma a legalidade do que aí estaba escrito e o secretario municipal contestou que sí. Pois por eso solicitamos o que lle aparece aí, un informe da Secretaría da asesoría xurídica ou do órgano externo que vostede queira. Quedou claro. O órgano externo, busque usted o que queira. Señor secretario, quere dicir algo? Sí, vamos a ver. Aquí o que se discute, bueno, eu non tiven tempo de ver a moción, o sea, mirei solamente a parte dispositiva. Entón, aquí o que se piden son varias cousas. En primer lugar, deixar sin efecto os decretos da alcaldía, que son dous. Un en concreto sería no que se poñían os nomes a 3 rúas e outro un caso en concreto. Entón, eso é a primeira parte, deixar sin efecto o decreto da alcaldía. Eu entendo que os decretos non se poden deixar sin efecto por un acordo pleno, porque a competencia para poñer os nomes das rúas é do alcalde. O que pasa é que aquí temos un regulamento de honras e distincións que é certo que está aí, pero a competencia é do alcalde, e o alcalde non pode delegar competencias no pleno. Cando se creou a Comisión do Rueiro no ano 2015, é certo que hai aquí un acordo plenario, pero ese acordo plenario está tomado con la anuencia e con o consentimento do señor alcalde, que é o titular da competencia para poñer os nomes das rúas. Se o alcalde non está de acordo con eso e quere exercer as competencias para poñer os nomes das rúas, habrá que recoñecer unha parte, por lo menos, da competencia que é do alcalde, que é o dereito a poñer o nome das rúas, e outra parte o que se trate do regulamento de honores e distinciones. En principio, cando se creou esa comisión, o acordo que se adopta non ten nada que ver co que se dispón no regulamento de honras e distincións, que establece un procedimento determinado, un decreto, unha comisión que nomea o alcalde, unha comisión de cultura, etc. Por lo tanto, señor secretario, se interpreto ben as súas palabras, non há lugar á parte dispositiva da moción. Eu entendo, que o primeiro punto, deixar sin efecto, é un decreto da alcaldía, e o segundo punto que piden informe, a mí non teño nada. En todo caso, procedemos á votación, sabendo isto, votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra, ningún abstención, Grupo de Goberno. Tendo claro o que acaba de decir o señor secretario. Hai unha máis? Non, non? Robos e preguntas, por favor. Non, vou facer unha moción en boche. Xa está. Sí, con carácter urxente. Veña. Con carácter urxente porque, se se di así, dadas as interrupcións que tuven durante a miña moción... Unha cuestión, polo número de mociones que levamos... Vaimo impedir logo. logo. Por urxencia, ten dereito a esta votación en boche, sí ou non? Eu só levo unha. Vaimo impedir. Adiante. Sí que di. Son 3, pero bueno, adiante. Bueno, pois a miña moción en boche non deixa de ser acotar a propia moción que presentei de Acciona. Sí, acotar para que se actúe rapidamente, porque isto vexo con carácter de urxencia, para outros informes actuouse con carácter de urxencia. Entonces, o que pido, ademais, na orde dispositiva, se queredes facémola dentro desta moción ou aparte con outra moción,
Se o informe acredita que lle sai máis barato a acción a incumplir que cumplir, se poñan novas sancións á alza. Iso é o que pido que poña a moción ademais, ou que se vote. E eu considero que é urxente. Incumplimoslo sempre, todos. É que máis verdade, home, é que sempre me tratas a min igual. No ROF sí que di eso, pero sempre o saltamos, pero Claro. sí que di. Por urxencia. Por urxencia. En total. Eu non son grupo. Eu como non son grupo, que pasa aí? Hai un vacío legal. Pero nunca aplicamos, pero... Eu non son grupo. Pero que estou che dando razón, eu non son grupo. A ver, orden... Nico, calla. Eu non son grupo. Por favor, orden no pleno. Por favor, señora concelleira. Hai un vacío legal xa. Perdón, votamos a favor da moción in voce. Isto é un auténtico cachondeo e pido seriedade no pleno. Pido seriedade no pleno. Xa está ben, Este grupo de goberno non vai votar a urxencia de semellante tontería, xa. Que vote o PP a favor, se quere. Votos a favor da urxencia. Vou aceptar a recomendación do PP. Bueno, de verdad. Por que non se vai de verdad do pleno dunha vez? Pero estate tranquilo. E deixe de dar a lata. Mira, aquí hai medios de comunicación que teñen moito que traballar. Nós temos moito que traballar. Estes señores na súa vida privada teñen moito que traballar tamén. Eu teño que ir segar a erva ao coto. Está moi grande. Logo se preguntas, adiante. Veña. Partido Popular, adiante, por favor. Sí, eu teño unha pregunta para Lara. En que situación se atopa o funcionamento do Museo da Marioneta 3 anos despois de que vostedes colleron o goberno? O Museo da Marioneta tiñamos un convenio a punto de caducar con Viravolta. Que eu saiba, eu preguntei se había algún acordo novo, non hai ningún acordo plenario, eso debe estar como o Rosario da Aurora. Ou, se non fora grosero, diría outra cousa. Vámoslo deixar como o Rosario da Aurora, que xa sei que a concelleira da PAC non lle gusta moito os temas religiosos. Eu pregunto como está o funcionamento do Museo da Marioneta a día de hoxe e como pretenden solucionalo. Esa é unha pregunta que lle fago a Lara. Seguinte pregunta, o rogo. A seguinte pregunta é un rogo, xa teño só os rogos, un é para Nicolás, perdón, porque cando eu estaba facendo a defensa da moción do cura Xesús Mato, dixo que mo pedira un veciño de Dozón. Digolle se ten algunha información que eu non teña. Reférese a don José. Don José é de Lalín, e vive en Lalín na Rúa D. Por favor, seguinte. Creo que está empadronado ali, Que máis dá? Aló pouco dicía. Hai moitos veciños de Dozón que viven en rúas de Lalín, todos o sabemos. E vostede coñece a moitos, e foi excompañeiro de moitos deles. Eu non miro empadronamento deles, pero vostede sabe... Que mo propuxo un veciño de Dozón. Vostede, eu digolle que antes de fazer esas afirmacións, pois que as estudie. Ademais, pode comprobalo, non é legal, pero pode comprobalo. Pode ir ao padrón, e comprobo, xa sabes onde está. Non é legal, pero pode comprobalo. Claro, porque el pode comprobalo por a protección de datos, non pode, pero vai ali, colle o padrón e miro. Será casi mellor preguntarlle a ele. Colle ali e pedir. Por eso, ou preguntarlle a el que lle parece. Veña máis, por favor. Ben, un rogo. Agradeceríalle ao señor alcalde que non lle chame Comisión do Roeiro, a Comisión do Roeiro que lle chame unha comisión de expertos, porque non nos gusta que insulta a nosa inteligencia. Non somos moi listos, pero o suficiente. Mire, vostede fai as cousas... Cale o rogo, por favor. Non me vai facer unha exposición... Que non lle chame comisión de expertos. Vale, pois non lle chamo comisión de expertos. Aceptada, seguinte rogo. Eu acepto yo. É que non lle vou deixar unha exposición por cada rogo. Porque aquí conocémonos todos. Vale, pois non lle chamo máis comisión de expertos. E pode haber xente independente, pero hai xente que pode ser experta, non digo que non, pero que é máis política que experta. Ten a miña promesa de que nunca máis lle chamo comisión de expertos. Vale. Neste mandato, tal e como o alcalde levou o tema do Rueiro, non se dan as circunstancias
para poder nomear Cal é o rogo, por favor? rúas. Cal é o rogo, por favor? Estou facendo o preámbulo do rogo. Vamos a ver, unha cousiña. Eu digo que neste... Unha cuestión de formas, voulle rogar. É dicir, todos sabemos os defectos que temos. Un rogo é un rogo, unha pregunta é unha pregunta. Un rogo non é unha moción, nin unha exposición, tal. Levamos aquí 5 horas, como se temos que levar 10, é a nosa obriga. Pero vamos a facer as cousas como se deben facer. Prégollo, por favor. Faga os rogos que queira, como se queren 1000. Pero se non me deixa... Si non voulle deixar. Como na época de Antonio Presas, que facía 1000 e quedaba solo o alcalde no pleno, este tipo de cosas, non hai ningún tipo de problema. Proceda. Bueno, pois se non hai ningún tipo de problema, deixeme falar, pero non que non interrumpa faga constantemente. exposicións. Vale, deixeme falar, porque sabe que vou facer os rogos da miña maneira, non á súa maneira. Pero non... Bueno. Entón, rógolle que neste mandato que non mova, rógolle que neste mandato non mova o rueiro mentre non se den as circunstancias adecuadas, que se darán probablemente na próxima ou non o sei. E logo, tamén lle rogo que non deixe quedar mal esta corporación, porque para min é unha vergoña que o Concello nome rúas por decreto. Mire, eu creo, é a miña opinión, ao mellor estou equivocado, que os legítimos representantes do povo somos os que estamos aquí, pa mal e pa ben. Os legítimos, a corporación. Xa fixo o rogo, gracias. A corporación, por lo tanto, é algo que lle furta a corporación. E iso non é propio dunha corporación democrática. Veña. Non lle furta ao pleno, traiga a comisión de expertos o que queira, pero traiga ao pleno como mínimo. É o que lle pide, é o que lle rogo, que traiga a pleno esas cousas como mínimo. Bueno, vale. podo dicir unha cousa? Vou co seguinte, que non lle furte ao pleno o que é noso. Os legítimos representantes do povo da Lalín somos o pleno. Eu pídolle que non lle furte ao povo da Lalín a posibilidade de sentarse a falar as cousas. Sí. Porque vostedes representan, cando menos, a 5.000... Pero están facendo a min rogos ou preguntas? No, pero deixeme... Vale, vostede fagas, pero por voulle responder, vale? Sí. Dígolle que vostedes, de un punto de vista cuantitativo, digo, representan a 5.000 lalinenses que lles votaran, bueno, números redondos, e que non lles furten a posibilidade de sentarse cos representantes legítimos do goberno a negociar cousas. Porque se nos sentásemos e non chegásemos a un acordo, este alcalde fixese por decreto, bueno, fago por decreto, pero que está todo o goberno de acordo, que é o que sabe, non? Evidentemente. Eu non dixo o contrario. Non, xa, pero digo eu, para que quede claro. É dicir, que se este alcalde, despois de que vostedes se sentasen, negociasen, non chegásemos a un acordo, fixese por decreto, eu daría a razón. Pero o tema é que non se sentaron. Esa diferencia. Se se sentasen e se levantan e din non estamos de acordo, tería toda a razón o que di. Toda a razón. Pero non se quixeron sentar. Xa se estamos chamando para outra comisión máis, que é a comisión da cuestión da auga. Consideramos que é un tema fundamental para o futuro de Lalín. Queremos que se senten con nós. Vostedes verán. É dicir, queremos que hai cousas que están por riba da disputa política. Son os intereses dos veciños. Vostedes verán. Mire, perdón pola interrupción, continúe. Mire, non se dan as circunstancias neste mandato, e vostede sabe, e é obvio, porque teñen un goberno en minoría. O Partido Popular en España, para aprobar os orzamentos, tuvo que xemer o que tuvo que xemer, e agora parece ser que vai ir. Por eso queremos nos sentar con vos. Pero é que vostedes o que non poden é querer sentarse connosco e meternos un dedo nun ollo e insultar a nosa inteligencia. Entende? Porque vostedes se realmente queren sentarse connosco digan vamos facer unha comisión e partimos de cero e non me trae unha comisión xa masticada e logo dime, como eres tonto, pon dous tipos aí e non bros expertos que queiras. Non, Rafael, porque as cousas se queren facer nunca se votou e nunca houve maioría. As cousas se queren facer ben de base, fanse ben de base. Entón sí que non teño argumentos nin defensa. Pero claro, amigo que non me pode meter é vostede algún experto que pode selo, pero é que é máis político que experto, e me dice que eu son tonto e que non. Entón, ese é o que nos fastide, xa lle dixen que o que nos fastide realmente a nós é que nos traten que somos menos listos cos máis. Nos queremos ser iguales. Perdón, unha cousa. Vale, de acordo. De acordo, pero dígame unha cousa sola. Digo, suscribo as súas palabras, eso de que se partísemos de cero, na Comisión de Agua partimos de cero, polo tanto considero que se van a sentar. Continúe. Pero é que non sei de que me fala da Comisión de Auga. Veña. Que os vamos a chamar precisamente para o tema do novo contrato de agua. A ver, eu responderei se ou non. Non, tedes 10 mails por lo menos con ese tema, sin contestar. Teño? 10 emails, chamadas, etcétera, con este tema, pero claro. E partindo de cero. Podo ter, se teño algún mail, podo telo, non sei, da hora, destes días. Teñen mails e teñen chamadas. Eu o único que teña que acabar o pleno pasado, Nico falou comigo en persoa, e punto.
Foi enviado. É o único que É teño. o mesmo, continue, por favor, veña, vamos a rematar. Falaches comigo a acabar o pleno pasado, punto. E falamos de sentarnos, non falamos de outra cousa. Bueno, ben, un rogo máis, quedanme dous. Quen comparece e quen responde sempre é o goberno. Inda que vostede lle poida facer preguntas á oposición, tócanos a nós neste caso facelas. E a vostede gustalle facelas a nós. Quen comparece, e quero que lle quede claro que é o goberno sempre quen comparece. E o último é que, home, facendo un pouquiño alusión ao que din vostedes, mire, non estamos dispostos a sentarnos con quen faga falta. Pero, unha vez máis, polo ben do povo, pero unha vez máis, díceme que nos sentemos para auga. Pero mire, eu hai 2 plenos, dixenlle aquí, van solicitar, claro, é que ustedes preparan un caldo de cultivo que despois é infumable. Hai 2 plenos, dixenlle aquí, vai haber o plan concellos, van sentar connosco. E saltou ali de esquina Paco Vilariña e dixo, si, por suposto que nos imos sentar convosco. Vimos que xa se cerrou o plan concellos, xa mandaron toda a diputación, xa connosco non sentou ninguén. Ahora, cando veñan os remanentes, non sei se sentaron con Juan José, desde logo connosco non, ni nos chamaron. Ahora, cando veñan os remanentes, queren que nos sentemos. Claro, o que lle convén vostedes, queren que nos sentemos. Non somos páragos. E o que non lle convén, non. Por mire, pois, houberan-nos sentado, aínda que dixeron, oye, mira, o plan concellos tócanos a nós, hai algunha cousa que meter aquí e que tal. Nós íbamos pedir 3 apicalladas. Señor Crespo, en ese sentido estamos contentos. ¿Estamos? En ese prego, disculpas, por favor. En ese sentido estamos absolutamente tranquilos porque, como dixo a súa concelleira Raquel, sabemos que calquera proposta que traemos para ben dos veciños que van a votar a favor. Entón, en ese sentido estamos tranquilos. Bueno, eu que lle digo é que, mire, si queren millo, hai que sementar os graus. Se non sementan os graus, non nace o millo, yo carallo, non nace. Vai o carallo. Iso seguro yo eu. Estamos, calquera proposta que traemos é polo ben dos Home, que me digan que se queren... Perdón, e polo tanto, como dixo a súa concelleira... Ustedes chamannos cando necesitan o noso voto, se non nos chaman. Sabemos que van a estar de acordo, polo tanto, en ese sentido, estamos tranquilos. Mire, eu só lle digo unha cousa para rematar. Si queren ter, moitas veces, se hai algunha situación incómoda aquí, sempre máis culpa do goberno, tamén pode ser da oposición, pero sempre máis culpa do que goberna que a que é a oposición. Inda que a oposición se chamar belixerante, por razóns obvias. Mire, eu vexo en Madrid como se negocian moitas cousas e o que negocia e non ten posición de forza, é dicir, é que o goberno de Madrid é unha copia calco desto, non teñen maioría no pleno, entón teñen que negociar cos vascos, teñen que negociar cos outros. Eu que lle digo unha cousa, vostedes non nos poden chamar a nós para negociar auga nin nada, cando vostedes fixeron un plan máis importante, o plan concellos, que son 2 anos non, e nin nos dixeron esta boca é miña. Entón, claro, cando lle convén, chámanos. Gracias, e cando non nos convén, non. Voulle dicir unha cousa tamén. Xa ten respondido o da Comisión da Auga, xa ten respondido. Perdón, si, non sei, claro. Voulle dicir unha cousa. Creo que xa contei algunha vez. Eu, que teño insomnio, ás veces pola noite dáseme, digo, por aprender tamén, por ver plenos de partes de plenos de outros concellos. En Ortigueira, en algún máis e tal. Afortunadamente, a pesar das tirapuxas que temos, especialmente entre vostede e máis eu, pero bueno, tamén con outros concelleiros, eu as de Juan José Cruz non as considero porque o considero... Perdón. A ver, deixeme, por favor. Eu a Juan José Cruz o considero irrelevante, quero dicir, dá exactamente igual. Vostede non, a vostede teñolle respeto. Asegúrolle, e vostede ten máis experiencia política que a min, que o que pasa en Lalín é unha balsa de aceite comparado co que pasa en outros concellos. Isto é evidente. Polo tanto, creo que as cousas están unha certa normalidade a pesar de que hai evidentes tirapuxas. Teñen algún rogo, algunha pregunta máis? Adiante, por favor. Eu teño unha pregunta para vostede, señor alcalde, en relación a investimentos na parroquia de Cercio relativas a que hai uns meses se había comentado a compra dunhos terreos e tamén a construción das beirarrúas. Está igual que o de Vilatuxe, andamos aí. E a habilitación que la da Plaza da Igrexa. Entón, queríamos preguntar como está esta compra e se se vai levar a cabo, cando pretenden facelo. E logo, por un rumor que nos chegou de algún veciño que queríamos... Se lle digo os rumores que me chegan a min... Bueno, a ver, escoíteme, despois contéstame, o rumor é concretamente desto. Escoitamos decir que non se podían levar a cabo estas melloras porque vostedes non tiñan maioría no pleno. Absolutamente falso. Ben, porque... Perdón, absolutamente falso. Bueno, pois ben, porque nós estas iniciativas sempre... Señora concelleira, quedamos de que non vamos a contestar unha pregunta, pero dígolle absolutamente falso.
Home, que é absolutamente falso. Non existe ningún impedimento, entonces, para levar... Está todo en marcha. É como o de Vilatux, está todo Pero en marcha. a compra dos terreos si xa se fixo. Hai 15 días, non, ninguna semana que estiveron os da axencia e o propietario no meu despacho, é máis, vale? Bueno, gracias. Non hai ninguna semana, me parece que é desto, vale? Entonces vai para adiante. Estou lle dicindo. Vale, gracias. Nada, a usted. Antonio, adiante. Sí, bos días. Bueno, como exemplo de borrollo entre nós, son as contestacións que lle deron a unhas preguntas formuladas no anterior pleno por María Xosé Senande. Paso a repetir a pregunta e máis a contestación que nos deron. No, perdón. A ver, vostede faga as preguntas que queira, pero non me faga preguntas, respostas. Faga preguntas e faga rogos se quere, vale, de acordo? A pregunta foi feita. E agora digo a contestación tamén. A ver, tedes que estar máis coordinados antes dos plenos, que estades aí todo o tempo. Bueno, fale de coordinación, que vostede levantou a mão nunha e o resto deu a mão. Sí, pero foi por facervos un favor. Veña, adiante. Falar de coordinación, cando houve que facer un receso de 10 minutos... Bueno, pero eu creo que foi máis ben por esta banda. Bueno, foi máis ben por esta creo banda. que non é o máis indicado para falalo, eh? Oiga, señor concelleiro, creo que foi máis ben por desacordo do secretario, non do goberno. Veña. Mire, a pregunta que fixo a nosa compañera María Xosé preguntaba: ten constancia de existencia de charcos de agua que se forman na aula da UNED? Contestación do señor Cuíña, ademais. Constancia a raíz de atopar no tellado da UNED de reparacións feitas na época do PP con cinta americana. Eso parece unha resposta axeitada. Hai unha cousa en... Perdón, no, pero só vou dicir unha cousa. Deixe-me acabar. Deixe-me a mí que me preguntou. Vou dicir unha cousa. En física hai unha cousa que se chama causa-efecto. Entón, daquelas cintas americanas chegan estes lodos. Enténdeme o que quero decir? Topou o cuño do PP ali, vostede? O cuño do PP. Entendín o puño, digo. Sí, o puño andaba por ali moi cerca, sí. O puño do PP andaba por ali moi cerca. O cuño, Puño non vi ningún, pero puño vin algún do PP de ali. Era azul azul. Era azul azul. Non. Era dun color que polo que ves nos medios de comunicación últimamente descolorido, era así, sabes? Veña. Constanos que no ano 2000... Perdón, estábase anaranxando a cinta. Digo, non era azul, estábase anaranxando. Adiante. Veña. Eu verde, de ecoloxista como a vos. Veña, adiante. Constanos que no ano 2016 tuveron obreros contratados polo Concello reparando algúns arranxos en ese edificio. Como pode afirmar eso? De que foi culpa do PP? Sintocho, pero non ten razón. Pregúntelle os capataces de obra do Concello. Pois teremos que preguntarlle aos capataces, sí. Pídalle un informe. Teremos que preguntarle, ¿vale? Outra pregunta. Si é así, como envían a un cento de persoas a esa sala con charcos de agua e co teito tal e como está a piques de caer? Resposta de don Rafael Cuíña. Non entro a valorar apreciacións totalmente subxectivas. Iso era unha realidade, non eran apreciacións subxectivas. Que máis? Isto que é cortesía a maneira de contestar estas preguntas ou... Porque eu creo que teñen que ser responder ao que lle preguntan. E se non nos aman, pois... Mire, vou dicir unha cousa, respondo, e perdón polo termo, como tes tanta jeta, é dicir, se me dá gana. E despois, que vostedes precisamente exixan isto, cando nunca fixeron, é o que me faltaba xa, Antonio? Podes ter morro político que queiras, pero hasta aquí. Veña a mellorar isto, Veña, estou me dir isto. Veña. A ser unha copia mala do que había antes. Pincho, estás che poñendo o tema naranxa, a cara naranxa con isto. Veña, sigue, adiante, veña. Adiante. No, eu pediría... Eu, despois de algunha cousa que vin últimamente, se son o señor Crespo, permítaseme a broma, estaría preocupado porque vexo alaranxado máis de un. Veña, adiante. Rogaríalle que nos contesten o que realmente se pregunta, se é posible. Gracias, veña. Hombre, todo o que reste é bo. Todo o que reste é bo. Algunha máis? Sí, non. Eu María teño José, adiante. unha pregunta para a Concelleira de Cultura. Según unha nota de prensa do Faro de Vigo de onte,
que di Lalín suspende por segundo día el taller de la Semana do Libro. Bueno, refírese a dous dos obradoiros que se tiñan que ter celebrado o martes e o mércores pasado un era sobre un obradoiro de rap e outro de banda deseñada. Eu quería saber cal foi o motivo da suspensión desas dúas actividades que se tiñan que ter celebrado na biblioteca. Gracias. Alguna máis? Nada máis. Quería saber, se non me contesten agora, cando o sepan, cantas granxas de Lalín quedaron sin solicitar o tema este da bonificación. Preguntaremos, como diría Paco, a Montoro. Señor Cruz, adiante. Para min este pleno ten un carácter moi importante porque obviamente estou preocupado polo proceso xudicial no que me vexo inmerso por Rafael Cuíña, por lo tanto prégolle que faga que non omita o que eu lle pido na moción, que para min é importantísima, e que con carácter de urxencia, igual que noutros informes se fixo, que aparezca ese informe do que pido dos incumplimentos. Ademais deso, quero dicirlle ao señor alcalde que, por favor, se é a última vez que se dirixa a min, que fala vostede no meu nome falo eu. Xa sei que en xuicios teño que tamén ás veces responder por cousas que din sobre que digo, pero por favor que sexa a última vez que usted fala no meu nome falo eu. Sobre outras cuestións que hoy no pleno, os plenos extraordinarios teñen comisións informativas, segundo o artigo 82/2 Señor Cruz, cal é a pregunta ou cal é o rogo? A pregunta é, rogolle a pregunta é que digan canto nos custou o pleno, xa fixen no seu momento, canto custou o pleno extraordinario da caldeira de Vilatuxe e as súas comisións. E tamén pregunto se se convocan ou non se convocan comisións informativas para os plenos extraordinarios. Rógolle, repito, que se acredita de que os incumplimentos de Acciona son máis baratos que a cumplir, que tan pronto se informe o acredite, que lle poña a multa máxima e nada máis. Moitas gracias a todos, bo día.